Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Baiona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida. Comezamos coa pregunta de don José Ramón Gómez Esteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Moitas grazas, señor presidente. Señor Rueda, hoxe quería preguntarlle sobre o grave problema que teñen moitos galegos e galegas de acceso á vivenda. E, por certo, que é un problema crecente día a día. Lembre que lle preguntei desde diferentes ópticas en materia de acceso á vivenda xa no mes de xaneiro e no mes de febreiro. Naquelas datas me contestou unhas veces que si Pedro Sánchez, outras veces que si a lei da amnistía, incluso algún día falou da bandeira de España. Un verdadeiro, creo, desde o meu modesto punto de vista, un verdadeiro insulto á intelixencia colectiva, no sentido de que quen agarda respostas e explicacións a problemas e a cuestións importantes recibe meros eslogans. Vostede, como presidenta da Xunta, ten a obriga de contestar e dar explicacións sobre as cuestións da política galega, sobre as cuestións que se plantean para resolver os problemas de Galicia, pero opta últimamente por guardar silencio. E cando xorden cuestións que creo que socavan ou que conmoven a gran parte da población de Galicia, vostede sigue guardando silencio. Opta por esa cuestión, guardar silencio, pola pasividade, pola ausencia. Mire, non nos corresponden a nós analizar as cuestións persoais nin os asuntos judiciais. Para iso, evidentemente, está a Administración de Xusticia e non é o caso do que vamos ou nós pretendemos debatir. Pero que sí lle corresponde ao presidente da Xunta é contestar, dar explicacións das cuestións políticas, das conductas políticas, do que se fai en política. Eso sí lle toca e deso non pode evadirse, señor Rueda. Tivo vostede no seu goberno durante 6 meses a un conselleiro denunciado por agresión sexual e ocultouno. Ocultouno, señor Rueda. Leva días fuxindo de dar explicacións. A semana pasada saiu de Galicia e se mantuvo nun silencio sepulcral sobre estas cuestións. De outras cousas si falaba, pero de dar explicacións sobre unha cuestión importante non o quixo facer o presidente da Xunta. Mesmo onte, por 2 veces, tuvo a oportunidade de que se votara aquí a favor da súa comparecencia para dar as súas explicacións sobre este asunto. Por iso me vexo obligado nese silencio, que lle digo honestamente que é un silencio que doi e que a vergoña, me vexo obligado a facerlle preguntas e cuestións para as que unha gran maioría dos galegos e galegas necesiten que se lle den unha explicación e unhas respostas a determinadas preguntas. Primeiro, porque ocultou durante 4 meses unha denuncia por agresión sexual contra un conselleiro. Por que promoveu vostede unha homenaxe institucional a este conselleiro dimitido por un caso grave? Que pensa o presidente da Xunta a ver a todo o PP enfervorizado e aplaudindo ante tales feitos? Que pensa de que se falase de dimisión en conciencia ou de renuncia ao aforamento cando o que había era simplemente unha táctica para gañar tempo? Que si sabe vostede que filtrar o nome da denunciante pode ser constitutivo de delito? Que pensa de que ese nome da denunciante se soubese minutos despois de confirmarse a dimisión? Que pensa vostede de que o foco se poña na muller que denuncia unha agresión sexual? Porque vostede non dixo nin unha sola palabra en contra da violencia machista. Vostede pode defender o seu amigo e a súa inocencia e pode creer nela, pero vostede non é un particular, é o presidente da Xunta. E, por tanto, o que non pode facer é facer un seguimento cego de un amigo, vaya donde vaya.
O silencio para vostede non é unha opción, non é a opción dun presidente digno. O silencio, no seu caso, é unha verdadeira renuncia. E cada día que pasa sen dar explicacións, cada día que pasa sin dar explicacións sobre estas cuestións, creo que demostra que non está á altura do cargo que ostenta. Vostede comeza a ser un problema para Galicia, señor presidente. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, señor Besteiro, tive tres rodas de prensa na última semana, sometíme a todas as preguntas en canutazos que estimaron os medios de comunicación. Os estou aquí, a todas as preguntas que quixeron facer respostei. Pero de que silencio está falando? Non será que me está confundido co seu xefe de fila, señor Besteiro? Non lle sona eso que estará facendo precisamente quen lle dá vostede instruccións? Mire, sinceramente, do que escoitei dicir, saco dúas conclusións. Ten vostede moita cara e moi mala memoria. O de ter cara supoño que o necesita para o seu día a día, que non debe ser nada sinxelo. Pero o de ter memoria podemos remedialo, Podemos remediar. Eu comprendo que hai cousas que pasados 10 anos é mellor non falar, mellor que non saiba moito, pero hai xente que tiña 8 anos, ahora ten 18, pode votar, o mellor non sabe cousas. Hai xente que lle foi esquecendo, porque salvo os que vivimos a política diariamente, pois a xente está a moitas cousas a vez, e hai cousas que lle vai pasando, pero claro, escoitándolle falar agora, eu vou recordar alguna cousa, eu vou recordar unha persoa que chamaba Xosé Ramón Gómez Besteiro no ano 15, que votou 5 meses imputado por 4 ou 5 delitos, o mellor non pode aclarar vostede, e seguiu tranquilamente, e despois caeronlle 6 ou 7 máis: cohecho, prevaricación, tráfico de influencias, fraude ás administracións públicas, fraude de subvencións, delito continuado de malversación de caudais públicos, delitos contra o territorio. Se quere sigo, porque hai máis, señor Besteiro. O mellor xa se lle esqueceron. O mellor xa se lle esqueceu o que decía vostede naquele momento. Apelaba a presunción de inocencia, estaba indignado. Incluso decía que podía seguir no seu cargo, porque total o cargo que tiña naquele momento, que o mesmo que ten agora, responsable máximo do Partido Socialista en Galicia, decía que non era un cargo público, co cal se podía continuar así alegremente. Todo eso decía vostede. E non só vostede, o seu xefe de filas, antes e agora, o señor Pedro Sánchez, falaba do seu amigo, frenou a súa dimisión tras a súa imputación e decía naquel momento que a asunción de responsabilidades viña co suizoral, polo tanto vostede podía andar pola vida alegremente polo imputado con 10 delitos, non pasaba absolutamente nada. Antes era co suizoral, agora xa é máis adiante, acabámoslo de ver no caso do fiscal xeral do Estado. Vostedes van cambiando o criterio, o que non cambian é o plantexamento. Entón, é certo que despois o señor Sánchez o deixou caer, cambiou de opinión como en tantas cosas, pero naquele momento decía eso. Entón, a miña pregunta é: a que Besteiro temos que creernos? O que apelaba a presunción de inocencia, o que decía que non pasaba nada, o que se indignaba, ou o de agora? A que señor Sánchez hai que creerse? O de agora ou o de antes? Porque igual de cínico era ahora que igual de cínico é antes. Mire, señor Besteiro, vou a dicir unha cousa, xa que ten tan mala memoria, remato, señor presidente, tamén isto vai polos señores do BNG. Respeten a xustiza, respeten a separación de poderes, respeten a presunción de inocencia e, no fondo, tamén respétense a si mesmos. E despois, agora, na réplica, se lle interesa, falamos de vivenda, que xa creo, sabe eso que non lle interesa absolutamente nada. Mais nada, gracias. Réplica, señor Besteiro.
Moitas gracias, señor presidente. A verdad que non me decepciona. Pensei que iba a ser no segundo turno, pero foi no primeiro. Por tanto, vamos directamente xa ao saco. Non lle foron 6 meses, foron 8 meses. Pero o 3 de xullo de 2015, cando me imputaron, eu xa non ostentaba un cargo público. Esa é a notable diferencia, señor presidente da Xunta. Si quere mezclar os temas, pode facelo, pero demostrará que non entendeu nada. Pero lembreo ben, o 3 de xullo de 2015 eu non era cargo público. E pasaron 8 meses hasta o 18 de marzo do 2016. Teño absolutamente claro. E vostedes tamén, porque deso e dos anónimos saben moito que se fóramos capaces de facer pruebas caligráficas, ao mellor aparecían con nomes ben cercanos aquí e con documento nacional de identidade. Pero en todo caso, este non é o tema. Este non é o tema, señor presidente, é o seu silencio confirmado unha vez máis. Non foi capaz de respostar a ningunha das cuestións que se lle planteou aquí. E o presidente da Xunta é vostede. Por iso ten que dar explicacións. Porque apelando a un tuit o día glorioso do alzamento nacional, do pinchazo nacional o pasado domingo, donde decía, hoy estoy en Madrid para pedir junto a miles de personas algo que ya reclamé en la conferencia de presidentes y que muchos consideran urgente. Un gobierno que no aprueba leyes ni da explicaciones no puede continuar. Por responsabilidad es momento de convocar elecciones. Aplique esa receta, señor Rueda. Usted non dá explicacións en sede parlamentaria, que é onde a ten que facer. Aquí nadie está cuestionando a presunción de inocencia. Non estamos falando do señor Villares, estamos falando da súa actitude e da súa falla de respostas ante cuestións claras. Sabe por qué? Porque efectivamente co seu silencio está dicindo moito do que representa, moito do que pensa e moito da actitude que ten vostede en política. Por iso llevo a contestar eu as preguntas que vostede non quere contestar. Voulle contestar eu o que significa que teña ocultación durante 4 meses da denuncia dun conselleiro por agresión sexual. O silencio seu fai pensar que ten vostede información problemática e que non a conta. Iso é o que creo eu ante o seu silencio. Por que promoveu vostede unha homenaxe a un conselleiro? O seu silencio é un verdadeiro insulto pola gravidade do caso. Que pensa vostede de que todo o PP aplaudise enfervorizadamente ese día dese homenaxe? O seu silencio produce vergoña a todo o país. Remato, señor presidente. Que pensa de que falara desa dimisión en conciencia ou de renunciar ao aforamento cando soubemos logo que eses meses eran para gañar tempo? Pois esa discusión empobrece e ese silencio empobrece a política. Sabe vostede que filtrar o nome da denunciante nun caso así pode ser constitutivo de delito? Que pensa de que soubese poucos minutos despois de coñecerse o caso a identidade da denunciante? Que pensa de que se poña o foco na persoa da denunciante? O seu silencio contribuye á revictimización da denunciante, da muller, da agredida. Iso é o seu silencio. Gracias, señor Besteiro. Pídolle por responsabilidade que dé explicacións. Gracias, señor Besteiro. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, presidente. Señor Besteiro, para entendelo ben, entón, secretario xeral do Partido Socialista non é un cargo público. É presidente dun club pequeñito. Bueno, eso sí que podo entender. E cada vez máis pequeniño, señor Besteiro, con estas cousas. O sea, que me quede claro para entendelo. Se tes 10 imputacións por delitos como os que acabo de ler, non hai ningún problema. Eso tipo de ser o máximo responsable do terceiro partido en Galicia baixando. Non hai ningún problema. Iso non importa nada. Xa o dixo vostede. O tema non son as miñas 10 imputacións. O tema é a denuncia dun conselleiro que en horas, dende que entrou en fase judicial, renunciou. Ese é o tema que lle interesa a vostede, evidentemente. Pero claro, para iso hai que ter moi mala memoria. E decir cousas como esa. Non pasa nada. 10 imputacións, secretario xeral do Partido Socialista, non é un cargo público. É unha cousa privada entre 4 que ninguén coñece. Está moi ben, señor Besteiro. Está moi ben sabelo. Perfecto. De acordo. Quédome con iso. Está moi ben. Presunción de inocencia para vostede. Para os demais, nada. Recaditos, porque vostede non é capaz de non cumplir
o que ten cada 15 días de mandar os recadiños, mandoume un recadiño non sei que, de que si estuve, estuve dicindo que España non pode seguir así. Efectivamente, o sigo dicindo. Sabe por qué? Porque estamos paralizados. Tamén en vivenda, que insisto polo que vostede me preguntaba. Mire, no minuto e medio que teño, vou deixar claro unha cousa, porque vostedes decían esta semana que como eu fun capaz de rexeitar a proposta que nos facía o Goberno Central en vivenda, e que non tuve a ocasión de rexeitala. Vou dicir unha cousa, probablemente hubiera aceptado, porque necesitamos canto máis financiamento mellor para facer vivendas, ser un 60-40. Parecía, con algunhas condicións que íbamos a poñer, e aparte moitas das cousas que pedían, xa se estamos facendo aquí, parecía algo a considerar, pero resulta que non se nos pediu opinión, porque o señor Sánchez enfadouse, foise enfadando durante a conferencia de presidentes e ao final decidiu levantar a sesión e dixo que ali non se votaba nada, que non lle interesaban os nosos acordos. Eu fui falar despois coa ministra de Vivenda, para dicirlle a Galicia isto lle pode interesar, e díxome que me iba a chamar. Sabe que pasou? Que por suposto non me chamou. 3 días despois o que vimos é como dicen públicamente que esa proposta van a tratar como sempre, sectariamente, coas comunidades que non son do PP, porque as do PP o muro, para que non fagan nada, para que non se diga que non hai ningún acordo. Por eso non podemos seguir así, señor Besteiro. Por eso isto é insostible, e por eso quixen decirlle a cara, e non lle gustou moito, supoño, por eso leva escondido moitos meses, moitos sí, xa máis dun mes, o que moitísima xente en España pensa, que isto non dá máis de sí, e que problemas tan graves como da vivenda era aquel foro, esa conferencia, unha ocasión para solucionarlo. Galicia estaba por a labor e vostedes, como sempre, están co muro, co non, e, se mo permite, coa súa hipocresía, señor Besteiro, coa súa hipocresía. E quédome con esa mensaxe a todos os socialistas de ben, que hai moitos. Se pode ser máximo responsable do Partido Socialista imputado por 10 delitos graves. Non hai ningún problema. É casi un orgullo, según lle escoito. Moitas gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señorías, a verdade, vendo a pregunta, eu non deixo de preguntarme a que aplauden as señorías do Partido Popular. Aplauden a un presidente que encubriu durante meses a un presunto agresor sexual. Eso é o que aplauden, señorías do Partido Popular. Porque isto é o que fixo o señor Rueda. Nunca pensei ter que decir isto no Parlamento galego. Encubriu vostede durante meses a un presunto agresor sexual valéndose do seu cargo. Encubriu a un presunto agresor sexual ao que mantivo como conselleiro, ao que mantivo cada lun sentado ao seu lado no Consello da Xunta, viaxando en coche oficial, cobrando un salario oficial e utilizando un despacho oficial. Así, durante meses e meses, porque vostede, señor Rueda, encubriuno e amparouno. Tras semellante indignidade moral e política, considera que está vostede capacitado para seguir como presidente da Xunta? De verdade, señor Rueda, considera que está vostede capacitado para seguir como presidente da Xunta? Porque o que é evidente é que calquer persoa decente, no seu lugar, unha vez que coñecera este caso, tería cesado de inmediato o conselleiro. Pero vostede fixo todo o contrario. Encubriuno durante meses. Permitiulle utilizar a sede oficial da Xunta de Galiza para proclamar a súa inocencia e permitiulle saír pola porta grande, entre aplausos e eloxios do seu goberno e por riba filtrando o nome da víctima. E desde aquí quero enviarlle unha vez máis toda a nosa solidaridade e apoio a unha muller que deu un paso valente, como é denunciar por unha agresión sexual a un poderoso, a un conselleiro amigo do presidente da Xunta.
unha muller, señor Rueda, para a que vostede non tivo ni unha soa palabra de apoio e de respeto. O contrario, o que fixo foi pechar filas co seu conselleiro proclamando a súa inocencia e, de facto, cuestionando a veracidade da víctima, porque iso é o que está facendo o seu goberno, o máis puro estilo negacionista da extrema dereita. E sabe como se chama iso, señor Rueda? E aínda se rí. Violencia institucional. Revictimización dunha muller por parte do goberno do Partido Popular. Pero é que o pasado venres, señor Rueda, vostede escribiu a páxina máis indigna de 16 anos de goberno do Partido Popular. Organizou un acto para despedir entre abrazos e eloxios a un presunto agresor sexual, enviando unha mensaxe demoledora a esta nosa sociedade e ás mulleres. E é que cando hai unha denuncia de agresión sexual, o presidente da Xunta ampara o presunto agresor e desprotexe a víctima. Este acto, señor Rueda, é unha mostra máis da degradación política e moral do seu goberno e de vostede como presidente. Por iso volvo a preguntarlle se de verdade, señor Rueda, considera que despois desta indignidade vostede pode seguir como presidente da Xunta. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Pontón, yo digo sempre, digo yo outra vez, porque sempre así, todas as sesións de control o que eu digo é a páxina máis indigna e o peor todos os anos de historia. Por tanto, eso xa perde valor. E moito máis cando ves a súa pose. Non me estaba rindo, estaba sonreindo porque se lle ve na cara perfectamente vostede está pensando nese corte en redes sociais donde di o primeiro disparate que se lle ocurre, lle dá igual o que diga, pensando simplemente que despois lle digan que ben te quedou isto que imos poñer. E cada vez se lle nota máis, señora Pontón. Cada vez se lle nota máis. Esas leccións que nos quere dar. Mire, se me quere dar leccións, que sempre máis quere dar, o primeiro que ten que facer é ser coherente e exixente cos seus socios en Madrid. E tamén, por certo, co seu partido. Vostede era que baixaba, aí non lle aplaudiu o seu grupo, hai un par de meses. A cabeza non era capaz de condenar comentarios machistas. En absoluto, non sei se se acorda. Sí, o medo, o seu partido, os que mandan de verdade. E agora ven aquí dando leccións. Non dixo ningunha palabra, nin chío, en todo o que estamos vendo. Os coldos, as yesicas, os aldamas, os cerdanes, os pisos, as contratacións, non dixo absolutamente nada. E ora ven aquí a montar todo isto en relación a unha persoa que, en canto hubo un procedimento judicial, deixou os seus cargos e someteu a xustiza ordinaria. Señora Pontón. Por lo tanto, mire, o que lle digo sempre, tan brava aquí, tan mansa alá, e cada vez é máis certo, son máis certas as dúas cousas. Mire, vostede, recién celebradas as eleccións, que perdeu por terceira vez, recorde, nombrou un goberno paralelo, non los presentou a todos, e por certo eran os mismos que os diputados, fixo unha gran performance, e despois aí esqueceu, nunca máis soubemos deso. E agora retoma a idea, pero xa non cun goberno, cun tribunal, donde vostede tamén é a presidenta do tribunal, nas súas ensoñacións, vostede sempre presidenta, e supoño que ora toca nomear fiscais e xuíces. Pero mire, a mellor maneira de protexer a xustiza, de protexer as víctimas, tamén as persoas que denuncian, é creer na xustiza e facer que funcione de verdade. Se vostede non entende isto, non respeta isto, nin entende, nin respeta absolutamente nada. Esta utilización partidista descarada que está facendo, eso sí que é unha falta de respeto ás víctimas de violencia machista, por as que eu si teño un enorme respeto. Por as que eu si teño un enorme respeto.
Este sectarismo, este desprecio a presunción de inocencia de aqueles que non son da súa corda, eso sí que nos coloca a todos en situación de desprotección, empezando, por suposto, polas vítimas e polas persoas que denuncian. Mire, señora Pontón, en esa república nacionalista, independentista, eu que sei o que ten vostede na cabeza, probablemente unha das súas primeiras intencións sexa nomear unha xustiza ao seu xeito, donde haxe unha serie de persoas, pero a que di quen é culpable, quen non, a que trata as persoas como se houbera unha sentencia, esa vai ser vostede, por suposto. Pero, afortunadamente, para iso existe a democracia. É a separación de poderes. E, afortunadamente, por iso os galegos votan. E a ven vostede nestas cousas e xa saben o que teñen que evitar. Por iso me alegro moitísimo de ser, porque os galegos me deron a confianza ao presidente desta comunidade autónoma, me alegro moitísimo que vostede este na oposición e me alegro moitísimo que de aquí a xustiza en serio, na que hai que creer, a que hai que defender, a que protexa as víctimas, a que protexa a todas as persoas, a fagan xuíces e fiscais, non vostede como lle gustaría. Mas nada, moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, canto máis o escoito, máis indigna me parece a súa posición. Veu vostede aquí a intentar frivolizar e a intentar rebaixar a gravidade de unha denuncia por agresión sexual a un membro do seu goberno e ademais o seu amigo persoal. E falou de xuíces e de sentencias, pero si quen dictou sentencia foi vostede e o seu goberno o mesmo día en que na sede oficial da Xunta de Galiza proclamaron a inocencia do señor Villares, dicindo que se solucione isto que o queren recuperar xa para a vida política. Señor Rueda, di que está coas víctimas. Por que non lle amosou a súa solidaridade, apoio e respecto á muller que deu ese paso valente de denunciar a un poderoso? Ni unha soa palabra para a víctima, e iso sí, abrazos e eloxios para un denunciado por unha agresión sexual utilizando as institucións públicas deste país. É unha vergoña intolerable, señor Rueda. Intolerable, grotesco e, desde logo, intolerable. Segue vostede sen desculparse coas víctimas e coas mulleres, coas víctimas de violencia machista e coas mulleres deste país, as que nos ten que explicar por que cando hai unha denuncia por agresión sexual se pon do lado do agresor e non do lado da víctima. Explíquello, se é capaz, as mulleres deste país e dícenos que o fixo todo ben. Que fixo ben, señor Rueda? Encubrir durante meses a un presunto agresor sexual. Que fixo ben? Permitir que o entorno do conselleiro filtrara o nome da víctima. Que fixo ben? Organizar un acto de despedida para despedir entre abrazos a un presunto agresor sexual. Que fixo ben, señor Rueda? Decirnos que isto era un problema privado. A violencia de xénero, unha agresión sexual, é un problema privado. No, señorías, as mulleres levamos décadas reclamando que a violencia de xénero é un problema político de primeira magnitude. De primeira magnitude. Señor Rueda, a súa decisión de encubrir a un agresor a un presunto agresor dun delito sexual, desde logo, degrada as institucións. E o que está provocando é que teñamos que decir que vostede non é digno de ser presidente de Galiza. Estou segura que a maioría deste país non lle votou para encubrir un agresor sexual.
Estou segura que a maioría dos galegos e das galegas sinten vergoña cando saben que un conselleiro denunciado desde o mes de xaneiro por agresión sexual estivo no seu cargo porque vostede o amparou e o tapou. E eu creo que Galiza merécese moito máis, as mulleres deste país e o conxunto da cidadanía, porque a súa actitude, señor Rueda, é gravísima e fai que sexa indigno do cargo que ocupa. Peche da pregunta, señor presidente. Gracias, señor presidente. Señora Pontón, volvo a decir eso de que son indigno para o cargo, fixen o peor en 16 anos. Eso mo di vostede sempre. A súa teoría é que o feito de ter gañado as eleccións para maioría absoluta a mí non me dá ningún dereito a tomar decisións pensando que vou para interese xeral. A que ten que tomarlas é vostede. E xa vimos dúas veces, sacou de presunto o que é o subconsciente, iso fala moi ben de como manexa vostede estas cousas, e despois xa vimos imputando directamente o entorno do conselleiro unha acción. Vostede imputa, esta é a señora Pontón, a ministra fiscal suiza e o que faga falta. E a xente ten que velo. Señora Pontón, volvo a decir, nin unha sola crítica a todo o que estamos vendo. E deberíamos saber o que pensan vostedes, porque todo o que está pasando, mentras siga pasando, é responsabilidade tamén de vostedes, que o sustentan, o apoian. Supoño que lle gustará, supoño que non lle provocará ningún tipo de reflexión e supoño que o bendicirá todo, como fan eles porque non teñan máis remedio. Pero vostedes sí que tiñan máis remedio, e o bendice igual. Xa digo, xa bravura aquí, e esa mansedumbre en Madrid a delata moi ben. Eu creo na xustiza, protexe os denunciantes, protexe as víctimas, a Xunta traballa por elas e creemos na presunción de inocencia, señora Pontón, creemos na presunción de inocencia. Por moito que vostede a retorza, por moito que sexa cómplice desas acusacións directas aos xuíces que están facendo o seu traballo e como lles perxudica, que barbaridades están dicindo no Partido Socialista. Supoño que o señor Besteiro estará de acordo. Ademais, vendo a importancia que lle dá a ter imputados de delitos, supoño que moitísimo máis. Pero vostede debería ser de outra maneira se quere ser creíble, simplemente. E non o é. E, en todo caso, me vou a dicir unha cousa. Como esta pregunta vai do galego, xa vimos tamén o que lle importa o galego a señora Pontón, o que lle importa galego, vou a dicir unha cousa. Vostede creo que na pregunta di por que estamos deixando que esmoreza. Mire, para que lle quede claro, a xente cada vez está máis farta de que se utilice a nosa lingua como un ariete político, como fan vostedes. A lingua como unha ideoloxía, por suposto a súa ideoloxía, menos mal que non, porque se fora a súa probablemente xa tería desaparecido. Por lo tanto, eu volvo a tenderlle a man, xa sei que vostedes están facendo todo o posible para que eso non sexa posible por un pacto pola lingua. E que lle quede claro tamén unha cousa, a miña postura, a postura de todo o meu grupo e a postura da maioría dos galegos. Eu defendo o galego, quero o galego, estou orgulloso do galego, o dixen outro día en Barcelona. Pero miren, a mí para falar con outro español, un pinganillo nunca me vai facer falta. Sabe por qué, señora Pontón? Porque temos unha lingua común, porque temos lógica e porque temos educación. Así somos os galegos, vostedes non o entenden e por eso perden sempre. Mais nada, moitas gracias. Gracias.
Procedemos a sustanciar ahora unha alteración do orde do día, que é unha pregunta ao Goberno que formula o señor Pazos Couñago do Grupo Parlamentario Popular. No, por favor. Gracias, presidente. Señora conselleira, o pasado 21 de marzo, a Xunta de Galicia tivo coñecemento da sentencia dictada polo Tribunal Supremo na que o Alto Tribunal avala a correcta tramitación por parte do Goberno galego da autorización do Parque Eólico de Campelo, ubicado entre os concellos de Coristanco e Santa Comba, o que podería abrir a porta a que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia levante a paralización que afecta ata 64 parques eólicos da nosa comunidade que se atopan nunha situación similar. O fallo do Alto Tribunal, segundo manifestou a propia Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, entra no fondo da cuestión xurídica que motiva esta paralización, rexeitando que a Xunta incurrise en fraccionamento durante a tramitación dese parque eólico e aclarando que do feito de que comparta conexións con outro parque non se pode colexir que a tramitación de ambos se teña que facer de xeito conxunto. Esta sentencia engádese a outras emitidas anteriormente polo Supremo a finais de 2023 e principios de 2024 sobre o Parque Eólico Corme no Concello de Ponteceso, nas que xa avalaba o proceso de información pública realizado pola Xunta ao beiro da tramitación ambiental dos proxectos eólicos. É por todo isto que este grupo parlamentario, que sí confía plenamente na actuación da xusticia deste país, agarda que se produzan avances no proceso de desbloqueo de instalacións eólicas que sofre a nosa comunidade autónoma. Pero a nosa confianza na xusticia non é incompatible con denunciar certas coincidencias que poden levar a cidadanía a desconfiar das súas institucións e que deberían despexarse, ao noso entender, para evitar este pernicioso e indesexado efecto. Porque a coincidencia en fracasados proxectos políticos dos denunciantes deses parques eólicos con quen ten a obriga de pronunciarse sobre a súa legalidade desperta desconfianza. A constatación de que ecoloxistas galegos vinculados ao BNG promovesen durante o bipartito as mesmas instalacións eólicas que agora tentan paralizar desperta desconfianza. Que persoas que ocupan un escano neste Parlamento voten recurrentemente contra os mesmos parques eólicos cuxa implantación defendía cando exercía como letrado desperta desconfianza. Ou como persoas que hoxe afirman defender a xustiza, fai moi poucas semanas falaban nesta Cámara de lawfare e de fachas con toga. Iso tamén desperta desconfianza. Pero como este grupo parlamentario aspira a reforzar a confianza dos cidadáns galegos nas súas institucións e a despexar esas dúbidas razoables que poden xurdir, é polo que lle formulamos hoxe a pregunta que está rexistrada. Como valora o Goberno galego esta sentencia do Tribunal Supremo que pode poñer fin ao bloqueo eólico que está a sufrir Galicia? Máis nada, moitas gracias. Gracias. Resposta da conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, doña Ángeles Vázquez Mejuto. Moitas gracias, presidente. Señor Pazos, a situación que está vivindo Galicia, sin dúbida, neste asunto é máis que preocupante. Eu teño que dicir que é insólita e inédita e non ocorre en ningunha parte do Estado español. Esta situación non só está a frear a importantísima actividade económica na nosa comunidade, sino algo fundamental que eu teño que denunciar como conselleira de Medio Ambiente, que nos está impedindo loitar contra o cambio climático tal e como nos tiñamos previsto. É dicir, está impedindo en realidade a descarbonización total de Galicia. Este parón xudicial, e creemos na xustiza, pero efectivamente temos tamén a posibilidade de recurrir. Este parálise motivou que Galicia pasara de ser líder a estar na quinta posición.
Por que está a ocorrer esta situación? Bueno, pois por unha decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que nun primeiro momento paralizou a implantación de distintos proxectos eólicos argumentando defectos de tramitación mesmo por parte da Administración autonómica. Así, cuestionouse, por exemplo, que os trámites de información pública e os de consulta pública puideran efectuarse en paralelo. E tivo que ser o Supremo, non só unha vez, nin dúas, nin tres, sino ata 4 veces quen lle dera a razón á Xunta de Galicia, quen lle dera a razón aos funcionarios da Xunta de Galicia. Pero, sin embargo, continuamos con esa paralización, con este proceso, e eu aquí teño que apelar a responsabilidade dos grupos políticos, pero tamén responsabilidade da ministra de Transición Ecolóxica. Xa que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, como non puido por ese lado, agora baséase na zonificación. Unha zonificación que está feita de maneira que dúas ferramentas cartográficas que son meramente orientativas, ao final están decretando a Galicia libre de eólicos, e iso estáse amparando tamén por parte dos grupos da oposición e daqueles que aplauden certas eidos ecoloxistas. Por lo tanto, hai algo que eu teño que dicir. Temos paralizado o 76% dos parques. E isto non o podemos consentir. Eu mesma dirixinme á vicepresidenta terceira e ministra de Transición Ecolóxica para que rectifique, para que clarifique. Salvamos unha situación, hai que salvar a seguinte situación, pero tamén lle dixemos que Galicia segue traballando e que ten as verdadeiras ferramentas cartográficas, aquelas polas cales se lle abriu expediente por parte da Unión Europea ao Goberno Central por non ter feitas as zonas da aceleración de renovables. Galicia teno feito, e eu teñolle que dicir aos galegos, só nun 3,5% do territorio se podrían instalar os eólicos a través desa ferramenta, ademais, que non se inventa Galicia, sino que é unha orde da Comisión Europea. Réplica, señor Pazos. Gracias, conselleira. Escoitelle estes días pedir coherencia, responsabilidade e rigor. Pois non pide vostede case nada, conselleira. Non son estas virtudes que abunden na bancada esquerda deste Parlamento. Non é coherente pedir a reducción de emisións contaminantes ao tempo que se boicotea a implantación de enerxías verdes. Non é coherente defender a descarbonización na mentras se ataca a instalación de parques eólicos ou a súa repotenciación. Non é coherente criticar figuras como o canon eólico na mentras concellos gobernados polo BNG, gracias aos ingresos dese canon, pagan as facturas de despachos xurídicos amigos que atacan a implantación eólica. Pero esta é a catadura moral da oposición galega, esa catadura moral que lles permite dar leccións de institucionalidade na mentras colonizan todas e cada unha das institucións de todos. Esa catadura moral que exixe responsabilidades políticas en Galicia na mentras, alén do Padornelo, aplauden un aforamento exprés calificado de fraude de lei pola xuíza instructora da causa relacionada co enchufe do irmán do presidente, que pide respeto para a xustiza na mentras insultan aos xuíces que van a sentar ao fiscal general do Estado no banquillo dos acusados procesado por vulnerar dereitos fundamentais dun cidadán, que critican o abrazo de despedida a quen presenta unha dimisión ante a primeira actuación xudicial e calan cando unha ministra lle di a un procesado lo que necesites, non estás solo, unha cenita. Señora conselleira, este grupo confía plenamente no bo facer do goberno galego para solventar o bloqueo eólico, para reconducir a repotenciación dos parques, pero non nos pida que confiemos na coherencia, no respeto e no rigor da esquerda galega. É máis sinxelo que atope vostede nesa bancada un unicornio azul que un mínimo de lealdade a Galicia. Non conte con ela. Máis nada, moitas gracias.
Peche da pregunta, conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Gracias, señor presidente. Gracias, señor Pazos. Lembro unha vez máis que a nos a xustiza estános dando a razón. E a pesar de darnos a razón, continuamos nesta situación. Sí, o Supremo unha, dúas, tres e ata 4 veces. E eu, ademais, agardo que tamén o faga o TJUE. Non podría ser de outro xeito. Primeiro, porque respetamos íntegramente a lei. Segundo, porque aqueles funcionarios que agora están informando son os mesmos que informan, son os mesmos que tamén están informando outras declaracións de impacto ambiental e o problema está no eólico. Eu non quero que se esquezan da propia Unión Europea e do que di que a única medida real para loitar contra a biodiversidade é avanzar cara á descarbonización a través de enerxías renovables. Por lo tanto, eu digolle aos señores da esquerda un anseo que está facendo o Goberno, porque é o único xeito de poder leválo a cabo. Non digan que son ecoloxistas, porque ao final, con esta paralización e aplaudindo a mesma, están permitindo vostedes que se estén emitindo 2,5 millóns de toneladas de CO2 o ano. Esa é a realidade. Pero independentemente desa realidade e do non continuado, hai que dicir que gracias que fomos unha gran potencia e que volveremos a selo dende o punto de vista económico, pero tamén dende o punto de vista medioambiental. Agora estamos coa repotenciación e xa levamos autorizadas 9 repotenciacións, todas aquelas que foron solicitadas. E saben vostedes o que supón? Pois supón que reducimos un 80% os aeroxeneradores. Saben vostedes o que supón? Que temos un 35% máis de enerxía renovable. E saben, sobre todo, que supón que deixamos de emitir 100.000 toneladas de CO2 o ano. E eu diríalle a todos e a cada un dos que aplaude certas decisións, achéguense ata o pobo, vayan ata certos lugares. Eu fago, é a miña obrigación, é a miña responsabilidade, pero tamén se convida aos distintos grupos nos distintos concellos. Fai escasos días eu estive en Vimianzo e ali estaba os propietarios do monte. E o que comentaban non era outra cousa máis que dicir cos que gobernaban que gracias á implantación deste eólico en Vimianzo fai 20 anos houbo unha conexión do pobo co monte, porque o monte estaba totalmente illado. Gracias á implantación de ese eólico deixou de haber incendios nese monte. Gracias á implantación de ese eólico hai gando nese monte. E esa é a realidade, unha realidade que vostedes non queren ver, porque ao final é quero, pero non o quero así. Bueno, tal e como dicía tamén unha concelleira do BNG. Polo tanto, imos continuar na mesma liña. Cumprindo a lei e, sobre todo, amparando a quen fai os informes sectoriales. Moitas gracias. Retomamos as proposicións non de lei. O punto quinto, neste caso unha proposición de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa da doña Mercedes Queixas, sobre a proposta de resolución que se presenta a verbo do comportamento do Partido Popular no referido á defensa da oficialidade do galego no Parlamento Europeo e a demanda á Xunta de Galicia do cumprimento dos acordos adoptados na Cámara relativos á normalización lingüística. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Queixas. Moitas grazas, presidente, e moi bo día. Señorías do Partido Popular, imaxinan o presidente dun país boicoteando a súa lingua? Imaxinan os deputados e deputadas dun país boicoteando a lingua do seu país? Imaxinan unha Galiza sen galego? Eu non imaxino unha Galiza sen galego. E estou profundamente orgullosa da lingua propia do meu país, do galego. Por iso non renuncio nunca a querer, a pensar, a aprender, a soñar, a falar e a vivir sempre en galego, en Galiza. Pero Rueda non. O presidente Rueda non está orgulloso do galego e imaxina unha Galiza sen galego. Mesmo podemos asegurar que traballa para conseguilo. Por iso,
acaba de renunciar en Madrid, na conferencia de presidentes, a falar en galego. Renunciou á lingua propia e oficial do país que goberna. Renunciou á lingua que identifica a sociedade galega independentemente da lingua na que fale. Defende o galego como defende as vítimas de violencia machista e como acaba de demostrar agora neste hemiciclo. Entre servir os galegos e servir o PP madrileño, Rueda escolleu a sumisión aos intereses do Partido Popular máis reaccionario ás ordes de Ayuso, quen abandonou de forma absolutamente irrespetuosa e maleducada a conferencia de presidentes cando algúns presidentes escolleron libremente falar na súa lingua, na lingua do seu país. Unha señora Ayuso que só volveu á conferencia de presidentes cando se asegurou de que Rueda obedecía o seu mandato e renunciaba a falar en público en galego. Rueda non representa o pobo galego porque renega do galego. Señorías do Partido Popular, voulles trasladar unha pregunta que a mí me levan feito en diferentes ocasións nas últimas semanas. Atacando vai seguir o Partido Popular atacando o galego, a lingua do país que os escolleu como representantes. E eu ainda lles engado máis preguntas porque eu si teño a oportunidade de facelo aquí. Vostedes tamén negan, señorías do PP, como a señora Ayuso, que a Constitución española recoñece o Estado plurilingüe e plurinacional. Tamén o negan. Por que son vostedes cómplices dun goberno que non garante o uso normal e oficial do galego, nin asegura o seu coñecemento como manda o Estatuto de Autonomía? Até cando van ser aliados dun goberno que deliberadamente incumpre a Lei de Normalización Lingüística e a Carta Europea das Linguas Rexionais e Minorizadas? Por que votan reiteradamente en contra de activar as medidas do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega? Ese plan que foi o último grande acordo de país e que saben, como sabemos no BNG, que están aí medidas moi importantes que se poden activar de forma inmediata para comezar a reverter a emerxencia lingüística na que está a nosa lingua. Señorías do Partido Popular, a onde nos queren levar co seu servilismo o Partido Popular máis antigalego, máis antidemócrata e desleal da historia? Este primeiro ano de legislatura, Rueda deixou ben claro cal é o seu plan para o galego. Crear unha consellería de atrezo que leve no titular a palabra lingua para acelerar a política contra o galego na que leva comprometido 16 anos. Que agardar dun presidente Rueda que accedeu á Xunta de Galiza abrazando a pancarta contra o galego e apoiando a organización Hablamos Español. Unha foto indigna que o acompañou cada día até agora. Como vai acompañar para sempre outra foto indigna, a foto da vergoña, a foto do abrazo entusiasta de despedida ao conselleiro do Mar, un conselleiro denunciado por agresión sexual, declarando inocente e presionando a xustiza para que resolva o caso rapidamente porque é un tema privado do conselleiro e podelo recuperar axiña outra vez para a responsabilidade pública. Que agardar dun presidente Rueda que mantivo o conselleiro do Mar sentado no goberno da Xunta e sentado neste escano no pleno até hai moi poucos días, encubrindo durante 4 longos meses, consciente e coñecedor de que fora denunciado como presunto agresor sexual. Que agardar do presidente da Xunta, o señor Rueda, que ignorou a vítima, a muller denunciante, a que sempre temos que protexer e apoiar. 6 días ignorándoa, ningunha palabra para ela, nin siquiera hoxe que tivo oportunidade de rectificar e facelo neste pleno. Cando lle van pedir perdón a ela e ás mulleres que se atopan nunha situación de extrema vulnerabilidade como é esta? Tamén vostedes, señorías, señores e señoras deputadas do Partido Popular, están actuando como cómplices, caladas e neutrais no peor silencio cómplice.
Rueda e o Partido Popular retratados ocultando a violencia machista deliberadamente e desautorizados para falar a partir de agora de igualdade e de dereitos das mulleres, porque xa non se esforzan nin o máis mínimo en disimular a cara máis reaccionaria do Partido Popular, negar os dereitos lingüísticos como Vox, negar a violencia machista como Vox, negar a educación no pensamento crítico como Vox e negar a oficialidade do galego en Europa como Vox e buscando a alianza e os votos de Vox. Pensamento único na lingua única desde o control ideolóxico da escola e coa censura da TVG por medio. As 4 regras do manual das 3 M's do Partido Popular. Mentira, manipulación e machismo. Señorías do Partido Popular, para quen traballan vostedes? Converteron este primeiro ano de legislatura nun interminável retroceso para o galego. Co galego en emerxencia lingüística, vostedes aceptaron aprobar leis en contra do galego, negar os datos oficiais que certifican a emerxencia lingüística, desprestixar as institucións que chaman ao goberno para un cambio de rumbo na política lingüística, descualificar as 2 grandes movilizacións sociais convocadas por Queremos Galego, acusar os inmigrantes de seren os responsáveis da baixada de uso do galego e incluso anular o discurso do presidente desta Cámara, do señor Santalices, que sempre se gababa de presidir o único Parlamento monolingüe do Estado. Grazas ás señorías do Partido Popular xa non o é. Todo con tal de demostrar que non recoñecen o galego como lingua oficial, senón como unha lingua de segunda e parodía das letras galegas. Pero ao Partido Popular non lle chegaba con vetar o avance do galego en Galiza e aínda foron máis alá. Votaron neste Parlamento en contra do uso do galego no Congreso e no Senado. Votaron no Congreso en contra do uso do galego como lingua oficial nas institucións europeas. O boicot do Partido Popular ao galego aínda foi máis aló. Que indecente ver o tándem Feijóo-Rueda, expresidente e presidente da Xunta, traballando en contra do galego e maniobrando con outros estados para que votasen en contra de que o galego sexa unha lingua oficial nas institucións europeas de pleno dereito. E que inmoral velos a vostedes, señores deputados e deputadas do Partido Popular, gardaren silencio ao ver ao seu partido malversando o seu voto. O voto que deron a favor do galego como lingua oficial nesta Cámara no pleno do 7 de maio. Son unha fraude para Galiza e Galiza non nos merece. Esta é a verdadeira cara antidemócrata, antigalega e intolerante do Partido Popular que se di galego. Nin respeto institucional por esta Cámara, nin respeto polos acordos unánimes que tomamos nesta Cámara, nin respeto siquiera polos propios deputados e deputadas do Partido Popular. Si non se respetan a vostedes mesmos, como van respetar a todo un país? Remate, por favor. Remato xa. Se aínda lles queda, señorías do Partido Popular, algo de dignidade, rectifiquen hoxe. Dean a cara polo galego e voten a favor desta proposta do BNG que pide reprobar a actuación do Partido Popular en contra do acordo unánime desta Cámara no pleno do 7 de maio a favor do galego como lingua oficial nas institucións europeas e instar a Xunta de Galiza a velar polo cumprimento dos acordos adoptados na Cámara Galega en defensa da normalización da lingua galega. Gracias. A miña afirmación sigue sendo viva, señora Queixa. Somos o único Parlamento onde todos os deputados e deputadas, e aquí en sede parlamentaria, díganme un que non o fale. Aquí. Dígame un, aquí en sede parlamentaria. Estamos falando de parlamentos. Non, porque meteuse a señora Queixas falando dunha afirmación que dixen eu, nada máis. Eu sigo manteñendo o que dixen no seu día e creo que é certo. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira.
Gracias, presidente. Bo día. Bueno, e tendo ademais o respecto ao presidente, eu me pregunto precisamente que respecto lle ten o presidente da Xunta a este Parlamento. O digo porque fai algo máis dun mes, precisamente o 7 de maio, aprobábamos aquí neste Parlamento, co meu estupor, evidentemente, por unanimidade, ese traballo que defendía máis o señor Ferro, para levar a cabo traballar para que o galego fora a lengua cooficial en Europa. A verdad que foi un día, non como de hoxe, a verdad que foi un día alegre, foi un día memorable, e bueno, eu sei que as cousas a veces costa un pouco máis do que se pensan ou do que parecen, pero creo que neste caso costa moitísimo máis do que parecer, non? Sobre todo porque cando aquí se toma un acordo, é verdade que a veces fanse cousas por encima e o papel enchese de letras e non ten esa validez que se supón desde aquí, pero en calquera caso foi un acordo neste Parlamento por unanimidade. Con algo que ademais nos beneficia a todos, é dicir, non estamos falando de que a un lle vai a peor que a outro ou a un lle vai a restar pensando en eleccións máis votos ou menos votos, era un acordo pola cultura en xeral, por algo que nunca fai daño, sino en calquer caso sempre beneficia e xenera Produto Interior Bruto. Claro que tamén, vista a consideración que lle merece a gravidade, o presidente da Xunta, a gravidade das denuncias por un delito de agresión sexual levado a cabo por unha muller valente, vista a consideración que lle merece isto, eu creo que tampouco hai máis preguntas que facer ao respecto, non? Porque ante a gravidade dos feitos que vimos falando durante estes 2 días, organizar un homenaxe a unha persoa, o conselleiro do Mar, diante incluso de mulleres do Partido Popular, é dicir, diante das mulleres que forman parte do propio Executivo, que me van a permitir, pero tampouco sei que papel xogaron nese momento e como se terían que ter sentido. Eu sei como me sentiría eu. Pero me parece que foi non só xogar ca banalidade do mal, que diría Hannah Arendt, senón tamén foi xogar, coa dignidade das mulleres que estamos na política e das mulleres que estamos neste Parlamento, en calquera caso, e que temos que vir aquí a falar, pois día sí, día non, desgraciadamente, dun tema tan doloroso como é a violencia sexual. Pero, bueno, supoño que este tipo de ignominias ou este tipo de banalidades teñen un porqué. O que pasa é que o señor Rueda nunca é capaz de decirnos por qué, como se atreveu a cruzar esa liña vermella que eu creo que moitos dos seus conselleiros e conselleiras aínda se están preguntando. Como foi capaz de cruzar a liña vermella? Non digo, por suposto, de non xulgar antes de tempo, sino de falar ou de deixar que se fale abertamente, sin ningún tipo de pudor, da persoa que foi, ademais, a denunciante, insisto, valerosa, e de facer esa banalidade, de facer unha despedida a unha situación en que, insistimos, tiña que haber pasado simplemente por unha toma de posesión e pouco máis, evidentemente non por un encubrimento, como xa se dixo aquí en máis de unha ocasión. Así que, se ese é o comportamento ante situacións que provocan dor e que provocan a veces mortes, creo que o comportamento de obviar o acordo que se fixo aquí coa lingua galega pois non deixa de ser incluso un mal menor dentro do universo do señor Rueda. E eu me pregunto como pode ser que pense que o máis sensato para un feito cultural como é falar unha lingua, con todo o que iso conleva, porque claro, eu creo que poñerse detrás dunha pancarta no ano 2009 sí que foi unha actitud política, pero, hombre, facer agora deso unha cuestión de Estado e que todos rememos a favor deso, eso engrandece a cualquier parlamento e a cualquier grupo político. Entón, o que me pregunto é como pode pensar que o feito de ter que usar un pinganillo, falarnos destas, con perdón, tonterías, usar un pinganillo para falar nunha conferencia de presidentes de autonomía, pois é unha cuestión que molesta. Pois todo o contrario. España é múltiple. Ten múltiples nacionalidades, ten múltiples sensibilidades, incluso máis linguas das que oficialmente están recoñecidas. Como pode ser que un presidente dunha autonomía pense que iso é un demérito?
e teña o galego como algo romántico, volvo a insistir, para romerías e tómbolas de feria. Non, o galego é unha cultura, é unha cuestión seria, produce produto interior bruto, produce benestar e produce ademais o que tantas veces decimos aquí e tantas veces di o Partido Socialista, o tecido cultural dunha comunidade. Sin lingua non seríamos o que somos, sin lingua non estaríamos aquí. Bueno, eu xa sei que moito respeto por o presidente deste Parlamento non lle ten, pero máis dunha vez aquí o señor Santalices, como xa dixeron, ten esa honra de ter un Parlamento onde se fala solo galego, ainda que solo fora por ter respeto a un compañeiro que ten aquí presidindo este Parlamento. Entonces, todo este tipo de vulneracións de acordos e mesmo de saltar por riba o respeto das persoas di moi pouco de en quen temos ao frente desta cuestión. Máxime cando sabemos extraoficialmente, é verdade que non hai unha nota que se diga, pero sabemos que o señor Rueda, previo á reunión dos comisarios da Unión Europea, fixo propaganda para que isto non fora levado a cabo. É dicir, aquí dixo que sí, alá dixo que non. O sea, aquí vota que sí, e cando vai a Europa, pois fala co señor Pons e fala con os outros diputados de posicións conservadoras para que este tipo de cuestións non saia adiante. Bueno, tamén é verdad que estamos acostumbrados a que isto pase pois, co señor Núñez Feijóo, que claro, decir, cada vez que sale de España, pois ben de nós non fala. Entón, supoño que será un patrón de comportamento do Partido Popular, é dicir, non vamos a ter en consideración o que defendemos aquí, no que creemos aquí, e vamos a darlle bolilla a esta cuestión que, como desgraciadamente vai quedar xa a cuestión, hai que poner un pinganillo. Entonces, toda a súa cuestión co galego é que hai que poner un pinganillo. Bueno, pois se esa é a opinión dun xefe de filas dun Parlamento autonómico, eu creo que voltamos a estar no que decía ao principio da banalidade do mal, non? Neste caso, dun mal que lle pode facer a cultura, onde nos fai a todos, como xa o dixemos aquí máis dunha vez, máis grandes e máis libres. Eu, sinceramente, non sei, se o dixen tamén naquela intervención do 7 de maio, que eu, con estupor, agradecín moitísimo o apoio do Partido Popular, a nosa iniciativa de facer o galego lingua cooficial en Europa. Eu tamén dixen naquela ocasión, sin saber que iban a aprobar esta nosa proposición, que nos voltaríamos aquí a pedir unha e outra vez que isto ocurrise, porque ao final vai a ter que ocurrir. O que lamentamos moitísimo é que isto teña que suceder escoitando cuestións tan ignominiosas como as que tivemos a escoitar hoxe aquí. Entonces, voltaremos sobre este tema. Vai ser cansado, evidentemente, porque eu creo que hai moitas outras cousas que resolver no eido da cultura. Esta, sin duda, é primordial. É unha das máis importantes. Nós voltaremos a traelo aquí, voltaremos a seguir falando deste tema, pero, sinceramente, espero que nas vindeiras veces que teñamos que vir aquí a defender ou a apoiar unha iniciativa deste tipo, non teñamos en riba da mesa casos tan sangrantes como os que tivemos que vivir esta semana e non teñamos que escoitar do presidente dun goberno galego que hai un problema por usar un pinganillo nunha conferencia de presidentes autonómicos. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Ferro. Moitas gracias, presidente. Bo día, señorías. Hoxe debatemos unha iniciativa que, pese a envolver a defensa da lingua galega, ven cargada dunha intencionalidade política clara: atacar o Partido Popular, aproveitar un titular de prensa e lanzar unha campaña de descrédito. Traen aquí unha proposición non de lei para reprobar o Partido Popular e pretenden que a apoiemos, polo que consideran un incumprimento dun acordo parlamentario unánime sobre o uso do galego neste Parlamento, no Parlamento Europeo, perdón. Pero hai moito que dicir e moito que aclarar. Desde o Grupo Parlamentario Popular queremos deixar claro que rexeitamos, por suposto, esta proposición de reprobación e rexeitámola pola forma, polo fondo e polo obxectivo. Non responde á verdade dos feitos.
parte dunha visión absolutamente partidista e distorsionada da realidade e pretende converter unha cuestión como é a defensa da nosa lingua nun campo de batalla. O que o Bloque Nacionalista Galego pretende presentar como un incumprimento é unha postura responsable, coherente e transparente. A proposta de oficializar o galego, o catalán, o éuscaro na Unión Europea require seriedade, diálogo institucional e garantías de viabilidade. Non pode ser que unha cuestión tan relevante sexa utilizada como moeda de cambio político para pagar pactos de investidura con partidos independentistas. O presidente da Xunta foi claro ao respecto. Dixo que Galicia está a favor de que o galego teña máis presenza internacional, pero tamén advertiu que non se pode asumir unha proposta que implica un custo millonario e unha tramitación que require a unanimidade dos 27 Estados membros da Unión Europea. 40 millóns de euros anuais e condicións xurídicas complexas que non están aínda resoltas. Esa prudencia non é obstrucionismo, non é ningunha traizón á lingua, é exercer o deber institucional de velar polos intereses xerais, tamén dos falantes do galego. Moitos gobernos europeos, gobernados por distintas cores ideolóxicas, manifestaron as mesmas dúbidas. Expresaron que necesitan máis tempo, máis informes, máis garantías. Pero vostedes prefiren construir un relato simplista, no que o único culpable de que non avance a proposta é o Partido Popular. Un relato interesado que tenta converter unha cuestión complexa nunha campaña de acusacións que nada ten que ver co respecto á lingua. Falaban de contactos con outros estados, falaban de vetos, incluso de boicós, sen probas, sen documentos, sen recoñecementos oficiais. Poden vostedes aportar algunha proba de que o Partido Popular atascou a negociación na Unión Europea? Dígamo aquí. A única verdade contrastada é que o Goberno de España non contou coa Xunta para esta proposta, que a impuxo nun contexto de débeda política cos seus socios parlamentarios e que agora pretende culpabilizar os demais da súa propia falta de planificación. O noso compromiso coa lingua galega é indiscutible. O Partido Popular leva anos gobernando en Galicia, desenvolvendo políticas lingüísticas baseadas no equilibrio, na promoción real da lingua e na liberdade das persoas. O Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Iniciativas como a potenciación do galego no ensino, nas novas tecnoloxías, na administración, nos medios de comunicación, a aposta firme pola cultura en galego, apoio ao audiovisual, a edición, a música, as artes escénicas. Iso son feitos. Despois das últimas eleccións autonómicas nas que os galegos falaron moi claro, o Goberno galego puxo enriba da mesa a vontade de acadar un gran pacto pola lingua. Un escenario de debate político e social que permita acadar un consenso en prol da nosa fala. Señorías, recoñecer unha lingua nunha institución como o Parlamento Europeo non se resolve con boas intencións. É un proceso complexo. Require apoio diplomático, informes técnicos, traductores, orzamento asignado e, sobre todo, consenso e seriedade. O Goberno de Pedro Sánchez levou esta proposta a Europa sen negociar cos demais Estados membros e sen asegurar os votos necesarios. Foi unha maniobra improvisada, electoralista e puramente simbólica. Mentres aquí se nos acusa a nós, o Partido Popular, de atacar o galego, os seus socios, señorías do Bloque Nacionalista Galego en Madrid, os seus socios, o Partido Socialista e Sumar, manteñen un goberno que ningunea a lingua galega de forma sistemática. Nos organismos do Estado, a atención en galego é anecdótica ou directamente inexistente. Nos medios públicos estatais, a presenza do galego é residual. Xa me dirán dos fondos do PERTE da lingua, dos fondos do audiovisual, na Administración da Xustiza, as persoas que queren expresarse en galego tamén seguen atopando obstáculos. E iso sí que son competencias estatais. Pero, curiosamente, aí calan, porque criticar o goberno do señor Sánchez non entra nos seus plans.
Prefiren poñer o foco no Partido Popular, que é quen mellor defendeu o galego desde o autogoberno e quen traballa pola súa normalización sen sectarismo, sen imposición e sen dogmatismos. O que fixo o Goberno central en Europa ca lingua galega foi improvisar, crear expectativas e logo buscar culpables. Desde o Partido Popular queremos dicir con claridade que o galego deféndese sumando vontades, con políticas útiles, co consenso institucional. Non se defende dividindo, nin atacando, nin manipulando. O noso modelo, por suposto, que xa o coñecen de sobra. Pero os modelos que apostan polo monolingüismo e o illamento doutras falas baten de fronte co ordenamento xurídico, e sábeno perfectamente, teñen a proba en Cataluña. Reprobar o Partido Popular por actuar con sentido común é un erro. Apelamos, polo tanto, nós tamén, polo rigor, polo respeto, polo compromiso de todos os grupos para coidarmos o galego sen convertelo nesa arma de enfrontamento. O galego non pode ser usado para castigar, sinalar ou dividir. O galego é un espazo de encontro, un valor común e unha lingua viva que nos debe unir. O galego é unha parte fundamental da nosa identidade e así o entendemos e o defendemos dende o Partido Popular. O galego non é de ninguén e, polo tanto, non pode ser secuestrado por ningún partido. Hoxe, máis que nunca, compre afastar a lingua do combate político, traballar xuntos con ese sentido institucional, con responsabilidade e con humildade. Iso é o que propoñemos desde o noso grupo. Defender o galego non é berrar máis alto, é traballar mellor, é avanzar con todos. Iso é o que o Partido Popular de Galicia leva anos facendo e iso é o que seguiremos facendo. Comprometémonos a seguir traballando pola nosa lingua, sen ruído, sen manipulacións e con feitos. Máis nada e moitas gracias, señorías. Grupo autor da proposición non de lei, señora Queixas. Grazas, presidente. Non entendo como se pode pretender gobernar un país de costas á súa lingua, sendo como é un dos sinais de identidade máis grandes dun pobo. Estas son palabras de María Canosa, que escribiu no seu último artigo semanal nun xornal galego. Efectivamente, Rueda acaba de deixar pasar dúas novas oportunidades para demostrar que de verdade impulsa e lidera un pacto polo galego, pero nas dúas ocasións escolleu o contrario, escolleu reforzar o seu pacto contra o galego, ese pacto para o que leva traballando durante 16 anos. Puxo todas as institucións aos pés do negacionismo lingüístico. A Xunta, o Parlamento Galego, o Congreso, o Senado e tamén agora o Parlamento Europeo. E vostede, señor Ferro, menudo papelón que acaba de facer, acaba de clarificar que vostedes, deputados e deputadas do Parlamento Galego, acatan e aplauden esta estrategia de Rueda. A sociedade galega, asegúrolle que na súa inmensa maioría non é así, non está en contra do galego, por iso cada vez máis representan menos a sociedade galega. Están sós, absolutamente sós, en contra do galego. Acaba de avalar vostede aquí nesta Cámara que o Partido Popular madrileño desacredite este pleno, desacredite o Parlamento galego, anulando os acordos a favor do galego. Acata vostede e o seu grupo parlamentario a desautorización a que o Partido Popular os someteu como deputados e deputadas, invalidando o seu voto, o voto que deron aquí nesta Cámara a favor do galego, a favor de que sexa oficial nas institucións europeas, porque son reiteradamente o partido do non ao galego. A
única verdade indiscutível, usando as súas palabras, é que o Partido Popular de Madrid anulou o seu voto a favor do galego. Esa é a única verdade indiscutível. Admite vostede, señor Ferro, que non están aquí nos seus escanos para defender o galego. Están aquí para defenderse a sí mesmos e defender o seu partido, porque tamén aquí en Galiza efectivamente gostan máis da fruta que da froita. Por que boicotean o galego nas institucións europeas? Acaba de volver a dicilo vostede. A excusa é o prezo. Para vostedes o galego custa moito. Para o BNG o galego vale moito e o seu futuro non ten prezo. A verdadeira razón é que o Partido Popular está en contra do prestixio do galego. Unha lingua sen prestixio saben que non ten uso e unha lingua sen uso social non ten futuro. E a señora Ayuso o que acaba de facer públicamente é o que vostedes pensan no Partido Popular pero non se atreven a facer. De non ter sido así, tería o desmentido vostede agora mesmo aquí nesta Cámara. O galego sóbralles, está claro. Traballan para que vaya a menos, para que o galego sexa cada vez máis secundario e irrelevante. Non permiten ningún só titular a favor do galego. Pero non se enganen, hai unha sociedade galega que non se pon límites en galego e que ademais mostra o seu orgullo. Fíxense o que acaba de acontecer. Mentres que o señor Rueda negaba o uso do galego e se negaba a falar en galego en Madrid, Candela, alumna de cuarto de primaria do Colexio de Chapela, gañaba por primeira vez o primeiro premio no concurso de lectura que se celebra na Feira do Libro de Madrid. A primeira vez que gañaba este concurso unha lectura en galego, nun certame no que participaban 200 centros escolares de 9 comunidades autónomas. No BNG somos como Candela, somos como a inmensa maioría da sociedade galega, orgullosas da nosa lingua. E como canta Guadi Galego, somos como o mar. Temos principios, mas non temos finais. Por iso nos comprometemos a seguir traballando firmemente sen descanso até que o galego sexa efectivamente unha lingua viva e libre. En galego todo e o galego para todo. Gracias. Rematado o debate das proposicións, procedemos á votación e comezamos votando a do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, iniciativa de doña Patricia Iglesias, sobre a demanda á Xunta de Galicia da creación do clúster da industria de defensa. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes 75, afirmativamente 9, en contra 65, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Raquel Arias, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co obxecto de que dote economicamente a Lei de Esclerose Lateral Amiotrófica para facela realmente efectiva e poder cumprir os seus obxectivos. Votamos. Presentes 74, votan afirmativamente. Presentes 75, votan afirmativamente os 75, polo tanto queda aprobada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María Elena Espinosa, sobre medidas que a Xunta de Galicia debe tomar no sistema sanitario para afrontar a COVID persistente. Hai unha emenda, unha autoemenda que foi aceptada e unha do Bloque Nacionalista Galego que non se acepta. Votamos.
Presente 75, afirmativamente 35, en contra 40, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don José Manuel Golpe, sobre as medidas e as actuacións que debe levar adiante o Goberno galego para desenvolver e modernizar o sector mineiro. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 75, afirmativamente 25, 40 en contra, non hai 10 abstencións, polo tanto queda tamén rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Raquel Arias, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co obxecto de que este manteña o financiamento íntegro e estable do plan corresponsables. Non se aceptan as emendas do Grupo Parlamentario Socialista nin do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presente 75, afirmativamente 66, non hai votos en contra, hai 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. E por último votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Mercedes Queixas, sobre a proposta de resolución que se presenta a verbo do comportamento do Partido Popular no referido á defensa da oficialidade do galego no Parlamento Europeo e á demanda á Xunta de Galicia do cumprimento dos acordos adoptados. Perdón, da demanda á Xunta de Galicia do cumprimento dos acordos adoptados na Cámara relativos á normalización lingüística. Votamos. Presente 75, votan afirmativamente 35, en contra 40, polo tanto queda rexeitada. Remataron aquí as votacións e continuamos co punto 6 da orden do día, interpelacións, neste caso de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, do Grupo Socialista, sobre as políticas de xestión forestal e de prevención de loita contra incendios. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Bos días a todos e todas. Conselleira, vostede estivo ali, presenciou e aplaudiu o abrazo da vergoña, o abrazo entre o presidente Rueda e o señor Villares. Un xesto que pasará a historia como un insulto a dignidade das víctimas. E o máis grave, señora conselleira, é que mentres vostede aplaudía ese abrazo, unha muller que debería ser protexida e respectada, pois foi exposta, sinalada polo mesmo goberno que di estar comprometido ca igualdade. E pregúntolle directamente onde estaba a súa voz, señora conselleira, onde estaba a súa defensa da integridade das mulleres galegas, porque ese día, conselleira, vostede deu as costas ás que sofren violencia, ás que denuncian, as que esperaban esa voz firme do goberno galego, e vostede respondía con aplausos. E como manifestaba José Ramón Gómez Besteiro, desde este grupo parlamentario exiximos explicacións, exiximos tamén, como mínimo, unha desculpa pública ás mulleres deste país. Señora conselleira, hoxe a interpelamos para expresar a profunda preocupación do Grupo Parlamentario Socialista a situación actual do noso medio rural e a súa relación cos incendios forestais de quinta e de sexta xeración. E que estamos a falar dunha das máis maiores amenazas que padece o noso país, un problema estrutural agravado ano tras ano pola inacción e pola falta de planificación do goberno galego. Un problema que xa non responde só a factores naturais ou occidentais, sino que se enmarca
nunha realidade moito máis complexa, o abandono progresivo e deliberado do noso medio rural. E non podo deixar de reprocharlle como o Goberno galego actúa con absoluta opacidade e desprezo institucional en cuestións tan graves como os incendios forestais, a que este ano, por vez primeira, sin ningún tipo de justificación, a Consellería do Medio Rural, vostede, renuncia a comparecer para presentar ante esta Cámara o Pladiga 2025, o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. O fará en comisión o director xeral para que este tema crucial igual pase de puntillas e esperamos unha explicación. O que está en xogo non é menor. Estamos a falar de miles de hectáreas queimadas cada ano, de aldeas ameazadas, de medios de vida destruídos, de vidas humanas en risco, de ecosistemas arrasados, de biodiversidade perdida, dun empobrecemento territorial que se vai consolidando como unha realidade estructural. E cada verán Galicia repite titulares dramáticos e cada inverno o Goberno da Xunta de Galicia repite os mesmos erros. A historia repítese porque non hai vontade de cambiar nada, porque se mantén unha política de parcheo, de improvisación e de propaganda moi lonxe da que este país precisa. E que Galicia precisa é unha política forestal integral, centrada na prevención real, cunha visión de país, con planificación territorial, con equilibrio productivo, con investimento sostido e con implicación social. E desde este grupo parlamentario levamos anos denunciando que o principal factor que alimenta os incendios forestais en Galicia é o abandono progresivo do medio rural, o despoboamento, o envellecemento, a falta de servicios, a perda da actividade agraria e gandeira, a desaparición da multifuncionalidade do territorio e a conversión do monte nun espacio sen uso, sen ordenación e sen xestión. E ese abandono é o que transforma o territorio nunha bomba de biomasa cando se perde a actividade agraria, cando se deixan de coidar os montes, cando desaparecen os usos tradicionais e os cortalumes naturais, e o que queda é un territorio cada vez máis vulnerable, máis inflamable e máis exposto a incendios de gran virulencia. E agora estamos, conselleira, nun punto de inflexión. Xa non estamos a falar dos incendios tradicionais, senón de incendios convectivos de quinta e sexta xeración que combinan condicións meteorolóxicas extremas, certo, con altas cargas de combustible no territorio. Estes incendios serán focos secundarios a grande velocidade, atravesan cortalumes mal diseñados, saltan ríos, cruzan estradas e afectan directamente as zonas habitadas. E ante esta nova realidade, o que se require é unha mudanza profunda na forma de entender a política forestal. Non abonda con máis helicópteros ou máis bomberos forestais, aínda que vaya por diante, son necesarios e merecen todo o noso recoñecemento, conselleira. Certo é que temos que felicitar neste aspecto, e temos que recoñecelo, o Goberno galego, que despois de múltiples peticións deste grupo parlamentario e das organizacións sindicais, os fixos discontinuos do Servicio de Prevención de Incendios Forestais pasaron de 3 a 6 meses e de 6 pasarán a 9. Neste momento están traballando 8 meses e os felicitamos. Esperamos, conselleira, que tamén sexan quen de mudar o sistema de convenios de brigadas conveniadas cos concellos, un sistema totalmente fracasado do que falaremos tamén. O que se precisa é unha transformación estrutural na prevención, na planificación e na ocupación do territorio. En este punto queremos lembrar que tras os graves incendios do 2017 este Parlamento aprobou cos votos a favor do PSDG un dictamen con 123 medidas. Este dictamen non era papel mollado, era un compromiso institucional, un roteiro que debía guiar a acción da Xunta de Galicia e marcar un punto de inflexión. E hoxe, en 2025, podemos decir con claridade que a inmensa maioría das medidas dese dictamen non foron cumpridas, moitas delas nin siquiera foron iniciadas. E a Consellería do Medio Rural decidiu ignorar o mandato parlamentario e seguir a actuar como se nada pasase. E iso é absolutamente inaceptable. E un dos exemplos máis graves dese incumprimento é a non elaboración dos plans de ordenación dos recursos forestais, que son a ferramenta básica para coñecer, ordenar e planificar
o uso dos montes en cada distrito forestal. Vostedes aplazaron a elaboración desos plans. Sen PORF non hai xestión racional de recursos, non hai prioridade nos usos, non hai planificación de investimentos, nin compatibilización de funcións productivas, sociais e ambientais. Ademais, non se avanzou, e isto é moi importante, conselleira, na creación dese paisaxe mosaico con usos diversificados que poida actuar como barreira real fronte á propagación do lume. Esa paisaxe multifuncional que combine zonas agrícolas, gandeiras, forestais e de conservación é a única forma de introducir cortalumes naturais e reducir a continuidade do combustible. O traballo que debería estar feito antes do verán faise tarde, sen coordinación cos concellos e moitas veces sin ningún efecto real sobre o risco de incendios. Señorías, non se pode facer prevención forestal sin contar coas persoas que viven no territorio. E aquí tamén hai que denunciar outra carencia do Goberno galego, a falta suficiente de accións sociolóxicas e de educación ambiental. Non se inviste na concienciación da poboación como se debería. As campañas son anecdóticas, non hai un programa sostido de formación para o alumnado, para os propietarios forestais, para a cidadanía, son a petición dos propios colexios, non ofrecemento ao protocolo da Consellería. Sin cultura forestal, sin planificación, sin corresponsabilidade, a loita contra os incendios está condeada ao fracaso. Pero se falamos de participación, tamén, como decía, os concellos, moitos deles están abandonados pola Xunta de Galicia. E isto é especialmente grave nas comarcas máis vulnerables como son o sur de Lugo ou a provincia de Ourense, que cada verán concentran unha gran parte da superficie queimada en Galicia. A pregunta é: cal é o plan da Xunta para poñer en actividade a superficie agraria e forestal abandonada nestas zonas, no sur de Lugo e en Ourense? Porque sin recuperación productiva, sin pastoreo, sin agricultura, sin silvicultura sostible, pois non hai prevención posible. Apostamos desde este grupo socialista por a figura do sector forestal profesional, pola planificación participativa, polos instrumentos de ordenación con enfoque territorial e polos incentivos que promoven a xestión activa da terra. E outro aspecto que requiere claridade é o orzamento. Pedimos transparencia sobre investimento en materia de extinción e tamén en materia de prevención. Cal é un balance real para este ano? Que proporción dos fondos se dedican a anticiparse o lume e non só a apagalo? Porque sen cambio de prioridades orzamentarias todo queda en palabras baleiras. Entonces, resumindo, señorías, os incendios forestais son ese drama para Galicia que non se pode asumir como unha fatalidade. Son o resultado dunha política forestal con falta de visión, sin planificación, sin ordenación e sin coidado do territorio. Non estamos a falar dun fenómeno natural inevitable, estamos a falar dun problema que é humano, político, económico e social. E, polo tanto, ten solución, polo menos, minorar os danos dos incendios que nos van asolar por o cambio climático se hai vontade política o que nos poden asolar, esa minoración dos danos. Entón, a interpelamos preguntándolle se entende a conselleira que hai que modificar os seus mecanismos de prevención fronte aos lumes de sexta xeración, que se pensa facer para activar a superficie agraria e forestal abandonada nas zonas de maior risco, por que non se desenvolve esa xestión forestal sostible, profesional e equilibrada no territorio, que explicación dá a falta de accións sociolóxicas e educación ambiental que entendemos que deben ser máis profundas, porque as aulas forestais non están en funcionamento pleno, cal é o grado de execución das accións preventivas deste ano, cales son os investimentos reais en prevención e extinción para este ano, que se prevé, cales foron os do ano 24. Queremos respostas porque Galicia merece algo máis que propaganda, merece respeto, planificación, prevención e unha política forestal do século XXI. Grazas. Nada máis, seguirei na segunda intervención. Para darlle resposta, ten a palabra a conselleira de Medio Rural, dona María José Gómez. Presidenta, deputados, deputadas, grazas e bo día.
Gustaríame empezar apuntando que nas liñas de actuación desta Consellería a loita contra o lume ocupa un lugar prioritario e non é propaganda, señora Dacosta. Tamén lograr un monte ordenado, productivo e coidado, capaz de xerar riqueza para todos os galegos e galegas, tendo en conta que o 98% do monte galego está en mans privadas. Neste sentido, traballamos cos resultados que xa coñecen ou deberían. A pasada campaña foi a mellor da última década, a que menos incendios rexistrou e con menos número de hectáreas ardidas. Isto non implica que baixemos a garda, mais ben todo o contrario. Intensificamos o traballo e os medios para acadar os mellores resultados posibles. E aquí quero agradecer o traballo de todos e cada un dos máis de 3.000 efectivos do servizo, que sempre están dispostos para calquera emerxencia que se produza na nosa comunidade ou fora dela. A Consellería do Medio Rural, a través da Dirección Xeral de Defensa do Monte, presenta anualmente un plan de prevención que se integra dentro do Pladiga. Neste plan, que está a disposición de calquera no portal da Consellería de Medio Rural, poden ver que existe unha planificación preventiva baseada en anos de experiencia na prevención, na extinción, na análise e na investigación dos lumes. Estes coñecementos son os que permiten comprender o comportamento dos grandes incendios forestais, a recorrencia dos mesmos, así como os lugares estratéxicos para deseñar a infraestructura preventiva e as rutas de acceso aos montes. Como ven, trátase dun enfoque dinámico que o que permite é adaptarse á evolución dos incendios dende os de primeira ata os de sexta xeración. En canto á organización dos traballos preventivos, que tamén teñen a súa disposición no Pladiga, contémplase un listado de actuacións a realizar durante todo o ano e non só ata o inicio da temporada de alto risco. Algunhas destas actuacións teñen unha duración anual ou bianual e outras forman parte de estratexias a máis longo plazo. Por iso, tal e como se establece no apartado 6.9 do Plan de Prevención, será a final do ano o momento de analizar o grau de execución das medidas preventivas que sempre se plasman nunha memoria. E en canto ao mapa de riscos, vou facerlle referencia ao PEIFOG e ao Pladiga. O primeiro inclúe un mapa de risco potencial de incendios forestais. A maiores, para que esta información non quede obsoleta, no apartado 7.33 do Pladiga actualízase anualmente a listaxe ou mapa de parroquias de alta actividade incendiaria. Estoume a referir a aquelas zonas incluídas en zonas declaradas como de alto risco, que polo número de incendios forestais reiterados ou pola súa gran virulencia precisan medidas extraordinarias de prevención e protección fronte aos lumes. Así que, como ven, o mapeo das zonas conflictivas realízase anualmente para poder establecer os mecanismos máis adecuados na loita contra os incendios forestais. Como lles dicía antes, outra das prioridades desta Consellería do Medio Rural é conseguir un monte productivo e sostible. Precisamente este obxectivo é o eixo central do Plan Forestal de Galicia, que recolle unha estratexia a longo plazo para o desenvolvemento equilibrado do monte. Neste contexto, máis de 500.000 hectáreas de superficie forestal xa están baixo instrumentos de ordenación e xestión forestal aprobados, superando incluso o obxectivo previsto no Plan Forestal de Galicia para o ano 2035. A Administración galega fixo un esforzo especial no fomento da ordenación forestal. Dende o ano 2018 pasouse de 117.000 hectáreas ata máis de 500.000 a finais do ano pasado. Galicia está moi preto dese obxectivo de 500.000 hectáreas baixo o sistema de certificación de xestión forestal sustentable. Gracias a este traballo na nosa comunidade, é, a día de hoxe, a segunda en superficie baixo selo PEF do sistema de certificación forestal implantado a nivel internacional.
Para acadar estes fitos, a Xunta desenvolveu diferentes instrumentos operativos de xestión forestal. Por exemplo, creouse unha figura simplificada e adaptada ás persoas propietarias ou titulares de pequenas superficies forestais mediante a adhesión a modelos silvícolas e compromisos de boas prácticas. Con respecto aos plans de ordenación dos recursos forestais, o Plan Forestal de Galicia prevé o seu desenvolvemento no quinquenio 26-30, unha vez se obteñen os resultados do Inventario Forestal Continuo de Galicia. E en canto á posta en actividade da superficie agraria, teño que dicirlles que o noso compromiso é tan firme que, como ben saben, no 2021 se aprobou a Lei de Recuperación da Terra Agraria e dende entón estamos a recoller os froitos da súa posta en marcha. Levamos mobilizadas máis de 10.000 hectáreas en Galicia. Ferramentas como os polígonos agroforestais, as aldeas modelo, concentracións parcelarias e permutas están a cumprir co obxectivo co que foron creadas, recuperar as terras con boa capacidade productiva. E tamén compre destacar o papel do Banco de Terras, que propiciou a utilización de máis de 6.300 parcelas entre as que están arrendadas ou en fase de arrendamento, sendo as provincias de Lugo con 1.560 ou a de Ourense con 3.270 as que máis rentabilizaron esta posibilidade. Dende esta Consellería traballamos por igual para todo o territorio galego, pero sempre buscando as diferencias entre os territorios e potenciando aquelas actividades que poden ser máis beneficiosas para cada un deles. No caso das provincias de Lugo e Ourense, nos anos 24 e 25, estánse a realizar investimentos significativos por valor de 19,2 millóns de euros no que ao monte se refire. Por exemplo, en Ourense investíronse máis de 9,1 millóns de euros en distintas liñas de axudas forestais, incluindo plantacións de castiñeiro, rexeneración de soutos, creación de superficies forestais, fomento das frondosas, apoio ás agrupacións de xestión conxunta, mantemento de forestacións, fomento da boa gobernanza en montes veciñais de man común e primas a servizos ecosistémicos. E en Lugo, algo máis de 4 millóns de euros en conceptos similares. Ademais, realizáronse investimentos directos nos montes de xestión pública por importe de 3,5 millóns de euros en Ourense e 2,6 millóns de euros en Lugo. No referente ás accións educativas, estánse a promover o uso público dos viveiros forestais para promover a educación e a sensibilización forestal con visitas escolares. E, por outra banda, o Pladiga contempla anualmente a realización de charlas dirixidas especialmente aos escolares nas contornas rurais para concienciar do risco que supoñen os incendios forestais e as perdas económicas, ecolóxicas ou culturais que acarrexan. Tamén contempla o programa de formación para a poboación rural que busca a concienciación da veciñanza. Como novidade no 2025 contase cun novo material divulgativo, a publicación dos bolechas os incendios forestais. Ademais, dende a Consellería do Medio Rural, como en anos anteriores, temos licitado un contrato administrativo para o desenvolvemento dunha campaña de publicidade para a promoción da prevención, concienciación, sensibilización social contra os incendios forestais. E, por último, sorpréndeme que me pregunte polo orzamento. Eu xa o expliquei aquí, xa é tanto na miña comparecencia de orzamentos como na que se deu conta dos resultados da pasada campaña na prevención e loita contra os incendios forestais. Esas cifras xa se fixeron públicas, como recolleron os medios de comunicación. Non obstante, non teño ningún problema en volver a repetilas. 50,5 millóns de euros en prevención, 39,1 millóns de euros en extinción, en total preto de 90 millóns de euros. Isto é todo polo momento. Moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten novamente a palabra a señora Rodríguez da Costa. Ben, espero que me dé a palabra. Na transición. Non pasa nada. Grazas, presidente. Conselleira, os datos non enganan. En prevención, 57 millóns de euros, 57,4
414.000 euros concretamente, o 28,78% do orzamento total. E en extinción, 142 millóns, o 71,22% do orzamento total. É dicir, que dedican o doble para extinción que para prevención. A aposta pola prevención é insuficiente, teñen que aumentala, porque o que Galicia precisa urgentemente non é triunfalismo. Os incendios, o ano pasado non acontecían incendios por as condicións meteorolóxicas, senón unha política seria, forestal, moderna e comprometida co territorio. Estamos a falar de incendios forestais cada vez máis extremos e ten que ser consciente delo, conselleira, porque está nas súas mans esta política forestal. Van a ser máis intensos e máis difíciles de controlar, e isto é moi grave. Incendios, como decía, de quinta e sexta xeración que superan as capacidades operativas convencionais, que superan a capacidade dos servicios de extinción e poñen en risco vidas humanas, infraestructuras, aldeas enteiras e o noso patrimonio natural. Fronte a esta realidade que require unha planificación anticipada, conselleira, unha innovación técnica, xestión do territorio e prevención continuada, é moi importante, prevención continuada, vostedes seguen a actuar como se estivéramos nos anos 90 con aqueles incendios que decía que xa están tradicionais, que xa non se casi acontecen, cun enfoque reactivo pero sin visión de futuro. E é precisamente esa ausencia de estrategia preventiva, e sigo reiterando, estrategia preventiva é o que máis nos preocupa, porque os incendios do verán non se apagan en agosto, prevense no inverno, en primavera, cunha política forestal, sí, conselleira. Se non temos unha política forestal activa, cunha rede profesional de persoal permanente, cun mantemento de faixas de xestión de biomasa, con recuperación do pastoreo, votaron en contra neste Parlamento de realizar un plan de pastoreo, de ordenación forestal e de planificación rigurosa. Pero, en lugar diso, o que temos en Galicia é un abandono deliberado da prevención. Se abandonamos a prevención, os incendios cada vez, reitero, van a ser con uns daños máis grandes. E non é ser catastrofistas. É un modelo que non funcionará para eses incendios, que é insostible e que está a comprometer a seguridade do país. E un dato tamén clama por si só e queremos explicacións, conselleira. Pasamos de 263 brigadas municipais en 2016 a 151 en 2023. Agora esperamos que nos dé o dato das brigadas que se constituíron no 2024 e as que se van a construir no 2025. Un descenso nunha década dun 42%. Isto non é unha coincidencia, é un reflexo dunha estrategia de desmantelamento da rede local, porque realmente non modificaron esos convenios como podíamos dende a oposición para que foran realmente efectivos e actuaran na prevención, non na extinción. Señora conselleira, reitero, estaría ben que nos facilitara os datos actualizados do ano 2014 e do ano 2015. Cantas brigadas de concellos se constituíron no ano anterior e se van a constituir neste ano. Os concellos están sobrecargados, asumen competencias impropias, contratos precarios sin asesoramento técnico, mentras tanto a formación do persoal segue sendo totalmente insuficiente para esas brigadas. Pouco máis de 16 horas de formación nun contexto de incendios de alta peligrosidade é unha temeridade, entendemos. Como pode o seu goberno considerar que iso é aceptable? Ten que mudar ese sistema. Xa llo pedimos ao conselleiro anterior, non nos fixo caso, esperemos que vostede se faga eco desta petición. Ademais, se constitúen o 31 de xulio e vostede sabe que xa non é unha época para facer a prevención. A prevención hai que facela antes. E seguro que está de acordo comigo. Hai que darlle marxen para que mude esta situación, pero pode facelo ao longo desta legislatura. Tamén falta a actualización, conselleira, dos plans de prevención por distritos. Moitos deles están caducados, se fixeron na época do bipartito por Seaga e están sin actualizar. Onde están entonces os criterios técnicos actualizados, as cartografías de riscos, protocolos adaptados aos novos escenarios climáticos? Non se pode falar de prevención se non se actualizan os instrumentos básicos que sustentas, esos plans de actualización, como decía, de plans de prevención por distrito, que acontece igual que os portos, que foron quen do plan forestal de
aplazalos para que ainda non están empezados a realizarse. Tampouco se avanza na limpieza efectiva de franxas secundarias, hai que avanzar máis e recoller as medidas do dictamen, como decía, do Parlamento 2017. Que pasou cas medidas que non se cumple? Onde está esa execución? A súa política sigue sendo na prevención de improvisación, de opacidade e de abandono institucional. Isto tamén se manifestou na xestión dos recursos materiais. Xa o dicen noutra comparecencia, gastaron máis de 4 millóns de euros en tractores Batracio, pero moitos están infrautilizados ou directamente tiveron que estar sin utilizar. Outros presentaban problemas graves como rozadoras defectuosas, falta de formación para o seu manexo, que fixeron dende a Consellería ao respecto dende que este grupo parlamentario ya advertía desa situación. Sí, son tractores de uso agrícola máis que forestal. Quen decidiu esa compra, dende logo, fallou ao respecto. Son 4 millóns de euros de todos os galegos e galegas. Esa remato. Queremos, conselleira, que analice o que lle manifestamos, que analice en positivo e que pense que ante os incendios de sexta xeración que están por vir, pois que a prevención sexa unha prioridade na súa consellería. Nada máis, gracias, presidente. Gracias. Hoxe están con nos alumnos de primeiro de ESO do Colexio Plurilingüe María Auxiliadora de Ourense, os salesianos, e os saudamos, benvidos ao Parlamento, e tamén aos seus profesores e os acompañantes. E agora continuamos co debate. Para pechar esta interpelación ten a palabra a conselleira do Medio Rural. Presidente, deputadas, grazas de novo. Señorías do Partido Socialista, a súa linguaxe vólvese cada vez máis negativa. Abandono absoluto do rural, desmantelamento de servizos, bombas de biomasa, monte desordenado e moitas máis. É moi desalentador escoitalos, falar sempre en sentido negativo de Galicia. Mire, dixo que o ano pasado non acontecían incendios polas condicións meteorolóxicas. Válgame Dios, non vou contestar. E os incendios do verán non se apagan en agosto. Mire, canto antes se chega un incendio, menos risco hai, E vostede na primeira intervención salía aquí alabando o servicio. Mire, se non fora polo excelente servicio que temos, os incendios non se apagan sós nin no inverno, apáganse cando hai unha ignición, e cuanto antes se chega a eles, mellor. Como pode dicir que está abandonado o medio rural cando somos un referente para todo o país nos sectores gandeiro, vitivinícola, forestal e, sobre todo, na calidade dos nosos produtos? Como poden falar de desmantelamento de servicios cando se están creando novas casas niño, casas do maior, educación infantil e primaria no 90% do territorio fronte ao 55% do resto do país? Cando nos últimos 8 anos se destinaron máis de 100 millóns de euros a través do Plan LEADER para desenvolver iniciativas impulsadas por terceiros que repercutiron en máis de 5.000 postos de traballo creados e consolidados no noso medio rural, ou que a ganadería e a xestión forestal sostibles teñen cada vez menos peso cando imos poñer en marcha por primeira vez unha liña de axudas específica á recría de razas autóctonas gandeiras de rumiantes ameazadas que son excelentes desbrozadores na provincia de Ourense. Cando ano tras ano saen convocatorias
para a incorporación de mozos e plans de mellora, que temos a mellor ganadería do país e recoñéceno no país e fora del. No que se refire á xestión forestal, acabamos de destinar 5,3 millóns de euros para o cuidado de plantacións subvencionables pola Xunta, que teñen como finalidade a protección dos solos, a conservación da biodiversidade e o mantemento da paisaxe. A estas iniciativas poderíamos sumar outros instrumentos ou programas tales como son o Inventario Forestal Continuo de Galicia, a Estrategia de Coníferas para mellorar e consolidar os conxuntos forestais existentes ou, entre outros, o Plan de Xestión e Mellora dos Outos de Castilleiros. Como poden insinuar que os labores de prevención se resumen en rozas, que por riba, cando, segundo vostedes, están feitas fora de tempo? Miren, só por poñerles un exemplo, ampliación en 5,4 millóns de euros as axudas para previr os danos causados por incendios ou desastres naturais en bosques e agrupacións forestais de xestión conxunta centradas no control da biomasa. Fomento de pasteiros como barreira natural contra os lumes, para os que este ano destinamos 3,7 millóns de euros. Construción, mellora e inspección dos puntos de auga. Realización de áreas cortalumes novas cada campaña, deseñadas polos técnicos e non mal diseñadas, como dixo vostede. Rebatir aos técnicos da Consellería, se atreve. Evidentemente, os traballos de prevención realízanse todo o ano. E se deran unha volta polo monte de vez en cando, poderían constatar que en cada época se desenvolven as tarefas que corresponden, atendendo ás condicións climatolóxicas e a outras variables. Dixo vostede que a paisaxe de Galicia non era un mosaico. Ou non viaxa en avión ou non mira pola ventanilla, porque non fai falta ser ningún experto para ver o mosaico que é Galicia. Home, por favor. E quero lembrarlles que acabamos de renovar e dotar con 12 millóns de euros o convenio entre a Consellería do Medio Rural, a FEGAMP e SEAGA para a xestión da biomasa na rede de faixas secundarias próximas ás vivendas. Un programa ao que están adscritos o 90% dos concellos de Galicia, 288. E dos 25 que non están, 12 son do Partido Socialista. Pregunten aos seus compañeiros, a moitos deles, que seguro que lles dirán que existe unha boa sintonía e colaboración entre as diferentes administracións nesta materia. Miren, poden empeñarse en falar de que o rural está abandonado, en que iso provoca lumes, pero a realidade é outra. Quédense con estes datos que son o reflexo da Galicia real deste século. O 33% dos produtores de leite de Galicia teñen menos de 45 anos e producen o 53% do leite de Galicia. Temos as explotacións máis modernas e competitivas que tamén dinamizan e coidan o territorio. Acabamos de incrementar nun 11% as plazas nos nosos centros de formación. Galicia produce máis do 50% da madeira deste país. Temos un monte valorado en 43.000 millóns de euros. A estratexia na prevención e a loita contra os incendios forestais está a dar resultado. E así o recoñecen fora das nosas fronteiras, onde somos o referente. A pasada campaña acadamos os mellores resultados da última década. 105 incendios e 2.133 hectáreas queimadas. Pregúntelle a UME. Son os primeiros que aplauden a xestión da defensa do monte galego. Non é que o diga a Conselleira do Medio Rural. Incrementamos os medios humanos, as condicións laborais, incrementamos o orzamento ata os 90 millóns de euros, xa que na loita contra os incendios non se pode escatimar. E dixo vostede que gastábamos moito en extinción. Para a extinción non se escatima un solo euro, o que faga falta. Faltaría máis. E como xa lles dixen moitas veces, os lumes deben ser obxecto de consenso, non de debate. E dende esta Consellería seguiremos a traballar por un medio rural máis productivo, máis coidado e por un medio rural que ten un gran futuro. Moitas gracias. Gracias, conselleira.
Interpelación de doña Ariadna Fernández González do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a demanda de plazas en escolas infantís públicas de 0 a 3 anos e a regulación do acceso a elas. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Fernández González. Grazas, presidente. Señorías, bos días. Como muller sinto tristura pola actitude perversa que a pasada semana e que continúa con nesta tivo o goberno do noso país. E sinto tamén rabia pola película de terror que tivemos que ver todas e todos e presenciar como sociedade. Están tratando de barrer para debaixo da alfombra un problema que din que é de carácter persoal e que non o é, e que en realidade son as vergoñas dun goberno que merece o repudio do seu país, o repudio das mulleres vítimas da violencia machista e da súa hipocrisía, o repudio dos pais de todas aquelas cativas que teñen que ver como o noso goberno se sitúa detrás dun presunto agresor sexual e que teñen que pensar que as súas fillas vivirán esta realidade. O repudio de todas as nais que educan aos seus nenos e as súas nenas en igualdade e prenden a tele e ven falando ao seu goberno mentre lle dá palmadas no lombo e apertas a un presunto agresor. Merecen o repudio de todas as mulleres galegas e tamén o da nosa conselleira de Igualdade. Aínda que non sei se llo permitirá o seu código de valores, o código de valores que ven escrito nos estatutos do Partido Popular. Cada aplauso, cada eloxio, cada palmada no lombo ao que era o conselleiro do Mar fixo que apertaran tanto a dignidade que a afogaron, esmagárona. E a pregunta é, tratou a conselleira de Igualdade igual á vítima e ao presunto agresor? Non, non a tratou igual. Non a tratou igual. Porque é que quizáis era un gran amigo, o seu amigo. Quizáis era un gran traballador, o seu traballador. Quizáis era un gran compañeiro, o seu compañeiro. E quizáis era un gran home, quizáis era un bo home, quizáis é inocente. Pero a ninguén se lle ocorreu falar en presente, dicir o que é en presente, porque é un presunto agresor sexual. Iso é o que temos diante no noso goberno. As mulleres do país importanlles pouco. E a ningún momento se plantexaron situarse do lado da dignidade, da integridade, porque prefiren a vergoña e prefiren que os medios públicos lle fagan a xenuflexión aos traxes e ás gravatas, que se axeonllen diante dos traxes e as gravatas, esquecendo que do outro lado das pantallas hai nenas e hai mulleres que denunciaron ou que denunciarán, porque a vostedes as mulleres deste país importanlles ben pouco. As miserias non se dilúen con apertas, conselleira, nin con aplausos, nin con silencios. Mulleres, refuxiémonos no feminismo, a menos que queiramos que sigan arrastrando este xénero polo chan. Refuxiémonos no feminismo. E agora, despois disto, falarei do tema que me trae aquí, porque primeiro, antes de calquera tema, é a dignidade, o feminismo e os valores sempre. E falarei das escolas infantís e comezarei cunhas palabras, cunha conversa entre un alcalde e un deputado. O alcalde do Partido Popular dille ao segundo: o principal problema de Galiza non é o paro,
nin a economía, nin farrapos de gaitas. O principal problema, anos luz do seguinte, é a falla de nacementos de xente do país. Imos desaparecer como raza se non cambian as tornas, e substituir fillos por cans non é a solución. E responde o deputado: é que as familias deste país non son entes que xorden da nada. As familias deste país necesitan opcións de traballo. Estábamos nunha conversa de conciliación, falando de que necesitábamos conciliación, e el dixo que o que necesitábamos era altri. Está sentado por aí nas súas filas. Falaron os oráculos, ambos os dous, nos seus respectivos gobernos, votando en contra de solicitarlle á Xunta de Galiza máis prazas de escolas infantís públicas, votando en contra de mellorar as condicións das casas niño, votando en contra de mellorar o financiamento dos puntos de atención á infancia e das escolas infantís municipais e, ao fin, votando en contra da conciliación. Este é o nivel do Partido Popular, este é o nivel que vostede representa e diante desta conversa eu entendo que o Consello de Contas faría as maletas e arrancaría pola porta, porque claro, despois de dicirlles que o que precisa Galiza é conciliación, ter que escoitar do seu propio goberno esta conversa roza o ridículo. Pero, para sorpresa de ninguén, este ano volveu pasar o de todos os anos. Quedaron fora moitos nenos e nenas, moitas crianzas da escolarización infantil. A universalidade non é universal novamente. É como van ter a tentación de chamarme exagerada, traolle aquí unhas cantas listas de agarda. Esta. Hasta 25. E son de 10 escolas infantís da rede Galiña Azul. Só de 10. Non hai prazas abondas para cubrir a súa demanda, a demanda deste servizo, e mentres vostedes devolven 22 millóns de euros que estaban destinados a crealas que lle chegaran do Fondo de Recuperación e Resiliencia. E por que os devolven? Porque non os querían, preguntaránse vostedes, señores do Bloque Nacionalista Galego. Por que di o presidente que non estaban pensados para nós? Non estaban pensados para nós. Porque temos xa unha porcentaxe alta de escolarización infantil, entón, pois mira, todos estes que quedan fora, pois que se arreglen, e porque hai no Estado rexións que os precisan máis. Cando a esmola é moita no Partido Popular, ata o santo desconfía. Pero o caso é que ao final saeulle a patiña por debaixo da porta e lamentouse de que eses fondos non se podían utilizar para financiar prazas privadas en escolas privadas, Ese plan non lle conviña, pero porque claro, o que importa non é que teñamos ou non prazas para todas as nosas crianzas, pero despois de renegar deses 22 millóns de euros, de devolvelos incluso antes de que rematara o prazo para poder executalos, pois o que si se preocupou foi de pedir 6 meses despois de dicir que non a eses, pediu outros. Pediulle ao Estado fondos para financiar a escolarización infantil. Ese sí que se podían utilizar no sistema privado. Das prazas que financian vostedes pouco máis do 30%, dependentes da Xunta, resopla a conselleira, son públicas. E a contía que aumenta significativamente, a única que aumenta significativamente, é a destinada a financiar prazas privadas de escolarización infantil. Xa supera os 32 millóns de euros. Logo están o caso das escolas infantís municipais. Aí, que se financien como poidan, continuemos conxelando esa cuntía para seguir asfixiando os concellos, e que cando lle falen a un concello dunha escola infantil municipal, aparte como se fose do lume, normal. Xa sabe o que se lle ven en riba. E neste asunto, o que lles importa non é que todas as crianzas galegas teñan ou non prazas de escolarización, a pesar de que o propio señor Feixóo dixo que se
incluirían no sistema educativo, na Consellería de Educación. Agora o señor Feixóo está máis preocupado por outras cousas, está en Madrid e ten que preocuparse de quedar por dentro da porta cando a pechen en Xénova, entonces agora iso xa lle esqueceu. Agora que estamos a pagar máis ou menos de media 3 veces máis por cada praza privada que por cada praza pública nas escolas infantís, nin sequera as privadas están contentas. Elas mesmas cualifican de caos o proceso de matriculación deste pasado ano. Sen ter en conta que con esta privatización promoven non as pequenas escolas infantís de xente que está asentada no territorio, non, as grandes empresas que logo deixan tiradas a traballadoras e deixan tiradas a familias, e detrás desas pancartas, detrás desas faixas, non está o Partido Popular, detrás desas faixas está quen sí quere favorecer a conciliación e quen sí quere favorecer as crianzas do país, que é o Bloque Nacionalista Galego. Iso é o que vostedes promoven, iso é o que vostedes promoven. E, mentres, o resto delas fan o que poden para chegar a fin de mes. Agora vostede subirá aquí e falará de grandes porcentaxes, e remato, presidente, seguirá falando de Madrid para non mirar para si mesma e excusarase en calquera excusa, vaya a redundancia. Eu voulle deixar aquí, non lle van facer chegar todos estes papéis de listas de agarda, por se nos quere dar unha solución para todas estas crianzas hoxe aquí. Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Moitas gracias, señor presidente, deputadas e deputados, moi bos días. Señora Fernández, a educación infantil de 0 a 3 anos é unha etapa fundamental no desenvolvemento integral dos nenos e das nenas de Galicia. Pero mire, aínda que ás veces se subestima polo seu carácter non obrigatorio, esta etapa ten un impacto profundo e ten un impacto duradeiro, porque non solamente implica coidado, senón que se trata dun proceso educativo esencial para o desenvolvemento emocional, o social, o cognitivo e o físico de cada neno. Por iso, señora deputada, investir nesta etapa é apostar claramente por unha sociedade máis xusta, máis equitativa e máis preparada para o futuro. E precisamente por iso, Galicia fixo da gratuidade educativa no primeiro ciclo de infantil un compromiso real. Un compromiso que ten resultados claramente tanxibles, que ten un impacto positivo e que supuso marcar o camiño que agora están seguindo outras comunidades autónomas a nivel nacional. Mire, se me permite vostede, tomando de base a súa propia expresión nesta interpelación, 4 anos despois do comezo da gratuidade, a realidade é que Galicia conta con unha das mellores redes de escolas infantís de 0 a 3 anos de toda España. 4 anos despois do comezo da gratuidade, a realidade é que temos máis de 32.000 prazas no primeiro ciclo de educación infantil, que é unha etapa voluntaria, como vostede ben sabe, e na que as familias aforran máis de 3.000 euros ao ano por fillo. E 4 anos despois, señora diputada, a realidade é que ningunha outra comunidade a nivel nacional ten un programa de gratuidade como que ten Galicia, aínda que nos intentan imitar. Polo tanto, señora Fernández, 4 anos despois, o único que está claro, porque as cifras nunca minten, é que somos líderes en escolarización. E isto non é para nada froito do azar ou é froito da casualidade, sino que estes excelentes resultados
son a consecuencia directa do programa de gratuidade da Xunta de Galicia e do esforzo orzamentario da Xunta de Galicia, que nas escolas infantís, por certo, de titularidade municipal, é un compromiso compartido con todos os concellos aos que hoxe lle quero agradecer a súa implicación. Estes excelentes resultados son posibles gracias a que cada ano investimos nada máis e nada menos que 65 millóns de euros de fondos propios. Un orzamento, un esforzo que asumimos, por certo, en solitario, xa que a día de hoxe a contribución por parte do Goberno de España, por parte do Goberno central, pese a todas esas promesas electorais e a todos eses anuncios, ascende a un total de 0 euros. Un goberno central ao que vostedes, tan orgullosos, apoian en Madrid contra vento e marea pese aos incumprimentos con Galicia. Vaya nacionalistas que son, señora Fernández. Pero os datos oficiais do Goberno de España, aínda que a vostedes non lles gusten, din o impacto positivo de toda esta medida da gratuidade nas escolas infantís. Estes datos tamén desminten o que vostede tanto asegura, que as familias galegas non poden acceder a unha praza de 0 a 3 anos que sexa totalmente gratuita. Mire, é todo o contrario, señora diputada. As cifras deixan moi claro que Galicia é líder absoluta en escolarización no primeiro ciclo de educación infantil. Mire, somos a Comunidade de España coa maior tasa neta de escolaridade na etapa de 0 a 3 anos. Moi, pero que moi por riba da media española e de todas as ratios recomendadas. Estamos nestos momentos nun 60,6%, cerca de 13 puntos por riba da media española que se sitúa nun 48%. Estamos, ademais, cumprindo sobradamente os obxectivos que marca a Unión Europea para o ano 2030, que se sitúan nun 45%. Nos estamos situando nestes momentos dende Galicia a nivel de outros países con maior índice de benestar de toda Europa, como pode ser Suecia ou Dinamarca. Miren, respecto aos fondos europeos, Galicia sí os está a executar. Os pusemos a disposición de todos os concellos e gracias a eses fondos se van a crear 1000 novas prazas públicas en toda Galicia. 1000 novas prazas públicas, señora diputada. Pero mire, non obstante, xa avisamos hai anos ao Goberno central que eses criterios ían a fracasar en gran parte, ían a fracasar a execución de todos estes fondos a nivel nacional e tal e como está a suceder nestes momentos en outras comunidades autónomas. Porque non xa dixemos que eran unha oportunidade perdida. Eran unha oportunidade perdida porque non permiten financiar a gratuidade que están disfrutando nestes momentos todas as familias de Galicia. Son unha oportunidade perdida porque non permiten mellorar e adaptar as escolas infantís existentes nestes momentos en todos os concellos de Galicia. E agora o presidente Sánchez nos dá a razón e nos di que vai a poñer en marcha 175 millóns de euros para toda España, para financiar o acceso gratuito á educación 0 a 3 anos. Mire, non sabemos cando nin como chegarán esos fondos a Galicia, porque o anuncio foi, como sempre, pois feito á presa e correndo na conferencia de presidentes. Pero este anuncio que si demostra e o deixa moi claro é o que viñemos dicindo dende Galicia dende hai moito tempo, que os fondos europeos serven para financiar a gratuidade das escolas infantís. O viñemos defendendo dende o ano 2022. Pedíndolle ao Goberno que financiase, que cumprise o seu compromiso coa gratuidade na educación infantil. E que fixo o Goberno? Nos impediu
ás comunidades autónomas utilizar os fondos do mecanismo de recuperación para financiar a gratuidade nas escolas infantís. Miren, vostedes están moi preocupados por estes fondos europeos, pero non estiveron tan preocupados os alcaldes do Bloque Nacionalista Galego, que non solicitaron ningunha das 3 ocasións que pusemos estes fondos europeos a disposición dos distintos concellos. Non lle interesou nada ao alcalde de Ribeira pedir estes fondos para construir unha nova escola infantil na parroquia de Aguiño. Non lle interesaron tampouco estes fondos europeos á alcaldesa de Santiago. Tampouco lle interesaron ao alcalde de Pontevedra nin dos de outros concellos como Cangas ou Carballo. Mire, señores diputados, en canto ao proceso de acceso ás escolas infantís, nestos momentos estamos a piques de rematar o prazo de matriculación. Un período de matriculación que, como ben saben, remata o próximo venres, que é o 13 de xuño. O que non está transcorrendo nestes momentos é con total normalidade este proceso de matriculación. Pero tamén están dentro do normal, dentro da normalidade, todas as críticas que recibimos sempre por parte do Bloque Nacionalista Galego, que alertan continuamente de que hai nenos, de que hai nenas en listas da Garda, todos eses folios que deixou aquí a señora diputada, pero o curioso é que o proceso aínda non está rematado. Polo tanto, hai moitas familias que piden praza en máis dunha escola, como vostede ben sabe, señora diputada. Hai que esperar a que realicen e a que finalicen todos os plazos e todos os trámites para que se depuren todas esas duplicidades. Así que lle pido que vaya recollendo os folios e que espere ao final deste proceso de matriculación para saber con máis certeza como acaba ese proceso en toda Galicia. Miren, pero é que ademais nos últimos anos temos introducido moitísimas melloras, como é a modificación da baremación no acceso ás escolas infantís dependentes da Xunta de Galicia, para darlle precisamente máis puntos a aquelas familias en las que un ou os dous proxenitores traballan. É unha decisión que tomamos por entender que as familias na que traballan ambos proxenitores son as que teñen máis necesidade de dispoñer deste recurso de conciliación como son as escolas infantís. E por iso, seguindo esta liña, neste curso 2024-2025, por primeira vez, establecemos uns criterios preferentes de acceso a todas as escolas infantís de Galicia, de iniciativa social e tamén de titularidade privada. Un avance que impulsamos da man das diferentes asociacións de escolas infantís de Galicia, ás que lle quero agradecer hoxe a todas a súa permanente colaboración e implicación con esta medida posta en marcha pola Xunta de Galicia. En definitiva, señora Fernández, todas as familias escolarizadas en Galicia acceden a unha plaza pública, pero ademais a maioría son familias que están escolarizadas na nosa rede. Polo tanto, é totalmente falso que en Galicia haxa unha maior privatización, porque temos a ratio máis alta que a media española en escolas infantís públicas. O que hai detrás de todos estes datos, señores e señoras diputadas, é traballo, é compromiso e son medidas que redundan claramente no benestar de todas as familias galegas. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Fernández. Grazas, presidenta. Home, señora conselleira, muller, perdón. Está vostede para falar do alcalde de Ribeira que o deixa sin a escola infantil e deixa sin a residencia dos maiores. Está vostede para falar dese. Debenlle sentar mal ao Partido Popular na Xunta de Galicia aos alcaldes do BNG, polo visto. Mire, 4 anos, repetiu 4 anos. 4 anos despois non lle poden chamar ao servizo universal, porque 4 anos despois quedan nenos fora. Quedan nenos e nenas fora, todos os anos. Home, non sei como van correr as listas de agarda, pero extrañame que se poidan reubicar 400
200 nenos en Vigo, centos de nenos na Coruña, 150, máis de 150 en Ourense. Eu penso que está complicado. 4 anos despois, sacan vostedes, que di que valora moito a etapa educativa 0-3 anos, sacan as horas de programación. Porque a vostedes importalles pouco a programación. Vostedes o que queren é convertir este servizo nun servizo plenamente asistencial. Entón agora a programación para facela péchase a porta o que poida conciliar ben e o que non que aguante, e as traballadoras fan a programación de 11 meses en 6 horas. Esa é a valoración que fai vostede positiva do servizo educativo que se presta nas escolas infantís de 0 a 3 anos. Mire, en fin, votaron en contra vostedes de todas as nosas emendas aos orzamentos, onde se pedían prazas públicas de escola infantil, dúcias nas comarcas. Mire, dúcias. Votaron en contra. Volveron votar en contra as nosas propostas de resolución do debate do Estado da Nación, onde se solicitaba dende o BNG que se ampliara a rede pública de escolas infantís. Volveron vostedes votar en contra. E votaron en contra de todas as iniciativas que levamos presentando dende o BNG durante todo o ano no relativo á conciliación. Logo despois saen daqui, despois de votar en contra, e poñen vostedes a chaqueta o abrigo da conciliación e paseanse polo país adiante. Pero a realidade é que a conciliación neste país, nas escolas infantís da rede pública, é precaria, é deficitaria de prazas e non é universal, señora conselleira. Mire, nin coidan as familias, nin coidan as crianzas, nin, por suposto, coidan os concellos, nin, por suposto, coidan os concellos, que aos que lles aportan menos do 25% do necesario para garantir a gratuidade das escolas infantís municipais. Así é que os seus propios alcaldes, cando lles falan de pedir escolas infantís municipais, escapan como ao lume, que non o queren. Non queren escolas infantís municipais, nin nas alcaldías do BNG, nin nas alcaldías do PP, nin ninguén que saiba facer contas, porque lle están afogando os orzamentos dos concellos con esas escolas infantís, cando é da súa competencia. E non coidan tampouco as escolas, os puntos de atención á infancia, perdón, nin os seus profesionais, por suposto. E tampouco, e non me quero esquecer nesta intervención, coidan as traballadoras das casas niño, que son traballadoras en precario, que son falsas autónomas porque só perciben contías económicas da Xunta coas condicións da Xunta e que realizan un servizo de conciliación no rural. Tampouco as coidan a elas. E a última nova que temos é que lles van revisar as súas declaracións da renda para saber se realmente teñen diñeiro ou non o teñen. Hasta ese punto de ridículo se pode chegar. Miren, eu voulle pedir o que en xeral as familias solicitan. É unha listaxe única de admisión para que non se desencadene todos os anos o mesmo caos que se leva desencadenando estes 4, voulle pedir que o período de matriculación das escolas infantís públicas e privadas sexa simultáneo para que non haxa competencia voraz entre unhas e as outras, prexudicando sempre as mesmas, e que exerzan, señora conselleira, un control sobre as contías que se pagan ás escolas infantís privadas por cada praza, porque agora mesmo estamos pagando o triplo nas privadas que nas públicas. E o diñeiro non é do Goberno da Xunta, o diñeiro é dos galegos e das galegas. Así que, se ten a ben, explíquenos como vai solucionar este problema que temos na conciliación e explíquenos tamén, se é capaz, porque votan en contra sempre de todas as nosas propostas en favor desta. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Peche da interpelación, conselleira de Política Social e Igualdade.
Gracias, presidente, señorías. Miren, a conciliación é unha prioridade para a Xunta de Galicia, porque así o demostran os feitos concretos e as medidas pioneiras e proactivas que estamos poñendo en marcha dende Galicia. Miren, Galicia foi pionera na implantación da gratuidade en todas as escolas infantís. Unha medida que é histórica, na que investimos cada ano máis de 65 millóns de euros de fondos propios, pese, insisto, a que levamos moitísimo tempo reclamándolle ao Goberno de España a súa cofinanciación. Galicia concede axudas directas aos recén nacidos a través da tarxeta Benvida. Galicia axuda na conciliación en períodos de vacacións escolares a través do bono Concilia Familia, que recibe máis de 15.000 familias cada ano e na última convocatoria precisamente. E Galicia foi a comunidade de referencia e líder en equiparar fiscalmente a efectos de IRPF as familias numerosas ou con 2 fillos ás familias numerosas. Pero a realidade é, aínda que a vostedes non lles guste, é que Galicia é a comunidade onde máis familias teñen praza nunha escola infantil gratuita, como demostran, señora diputada, todos os datos oficiais. Uns datos oficiais, insisto, que nos sitúan como líderes absolutos a nivel nacional nesa tasa neta de escolarización, casi 13 puntos por riba da media nacional, superando unha ratio do 60% de escolaridade en 0,3 e situándonos, como lle decía, a nivel de outros países de maior benestar a nivel europeo. E isto é gracias á gratuidade que puso en marcha a Xunta de Galicia, gracias a esos 65 millóns de euros de fondos propios que investimos, pero non son gracias a esa achega de 0 euros por parte do Goberno central. Polo que, señora Fernández, a gratuidade paga a Xunta de Galicia e páganas os galegos, non o Goberno central nin os fondos europeos. Mire, señora diputada, vexo a hoxe moi preocupada pola natalidade de Galicia. Os deputados e as deputadas do Bloque Nacionalista Galego tan preocupados estiveron no seu día que votaron en contra da Lei de Impulso Demográfico posta en marcha nesta comunidade e imitada por outras comunidades autónomas a nivel nacional. Mire, vostede tamén, como é habitual, toca de oído e solta aquí, nesta tribuna, o que lle ven nese momento á cabeza. Mire, non hai nenos en Galicia por motivos laborais. Eu voulle dar as cifras que din as mulleres que non queren ter fillos. Son demasiado xoven para ser nai, o 17,8%. Non teño parella ou a parella que teño non é adecuada, o 12%. Non quero ser nai, o 36,6%. Quero seguir estudiando, o 5,8%. Por razóns de saúde, o 3%. Por razóns económicas, o 4,4%. E por motivos laborais, o 6%. Esos son os datos oficiais, señora diputada, así que non toque vostede tanto de oídas. Señorías, en definitiva, a gratuidade na educación infantil non solamente son os datos oficiais, señor diputado, pode consultalo vostede na página web. Señorías, a gratuidade da educación infantil non solamente lle aforra diñeiro ás familias, sino que esta medida tamén transforma vidas. O seu impacto se estende moitísimo máis alá das aulas, porque implica igualdade de oportunidades dende o principio, que todos os nenos, que todas as nenas teñan acceso a esa escola infantil de calidade, tamén implica un desenvolvemento cognitivo e un desenvolvemento emocional de forma temperá que mellora o rendemento no futuro e tamén implica claramente un maior apoio económico a todas as familias vulnerables que permite que as nais e os pais poidan traballar ambos. En definitiva, é un proxecto que axuda a fomentar a prevención do abandono escolar, polo tanto, iso implica máis estabilidade educativa, pero tamén implica reducir desigualdades estruturais e situar a educación como que é un dereito e nunca un privilexio. En Galicia temos un programa de gratuidade que é o máis potente a nivel nacional, cunha etapa, como decía, que é de carácter voluntario e o facemos a través da gratuidade de 8 horas ao día e 11 meses ao ano, porque, polo tanto, como comprenderán, non vamos a aceptar nunca leccións de ninguén e menos do Bloque Nacionalista Galego. Non imos a aceptar leccións porque somos a comunidade de referencia que irán vostedes ou non.
cifras non minten nunca, señores diputados. Sigan vostedes protestando, que nos vamos a seguir axudando ás familias. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Interpelación de doña Noa Presas Bergantiños, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a evolución da violencia machista e a valoración dos últimos datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral do Poder Judicial. Para formular a interpelación, ten a palabra a señora Presas. Señora García, a violencia machista non é un problema calquera, tampouco un problema privado ou persoal. É o problema máis importante que temos as mulleres nas nosas vidas, porque afecta precisamente a ese dereito humano esencial, o de estarmos vivas e libres no mundo. En nos últimos días, só pensando desde a última reunión deste pleno do Parlamento Galego, vivimos neste país feitos gravísimos. Asistimos a 3 intentos de feminicidio absolutamente salvaxes. O 20 de maio, unha muller de 35 anos tirábase desde un 4º andar no barco de Valdeorras escapando do seu maltratador que intentaba asasinala. Horas antes acudía a Garda Civil, antes o CIM, o sistema non a protexeu. Esa mesma noite, o 20 de maio, a Policía Nacional detivo un home de 45 anos en Tomiño por intentar asasinar a súa exparella e a súa filla prendendo lume á súa casa. Días despois, o 22 de maio, un home de 36 anos disparaba 7 veces a súa exparella en Verín como se tratara dunha presa de caza. Esta muller estaba no sistema Biogen, cun nivel baixo. Esta muller acudira tamén a outros recursos e o sistema non a protexeu. Por desgraza, despois disto, coñecemos outros feitos absolutamente terribles coa localización dun corpo calcinado en Moraña. Onte mesmo tivemos a confirmación da identidade do ADN do que parece ser o segundo feminicidio no noso país no que vai de 2025, o de Marisol Costa, unha muller de 49 anos que estaba tamén no sistema Biogen que foi asasinada por un maltratador reincidente que tiña que estar no cárcere. O sistema non a protexeu. Semanas, señora conselleira, de auténtico horror machista en Galiza, pero que non quedou aí porque tivemos que engadir con espanto nos últimos días feitos absolutamente lamentables. Señora García, supoño que no tempo que leva no cargo algo aprendería. Supoño que a estas alturas sabe que os asasinatos machistas son só a punta do iceberg dunha violencia que nos mata e que condiciona as nosas vidas. Unha violencia machista que deixou no 2024 no noso país nada máis e nada menos que máis de 7.600 denuncias. 21 denuncias aproximadamente o día, malia que miles de agresións quedan sen denunciar, porque denunciar é difícil. Porque é difícil ir a unha institución e poñer unha denuncia como a que puxo unha muller contra o seu presunto agresor, un home poderoso, un conselleiro do Goberno galego e amigo persoal do presidente da Xunta. Señora conselleira, non son números. Esa muller era unha muller real, como a vostede ou como a min. E que pasou nas últimas horas? Algo indecente. O presidente da Xunta e tamén o Consello da Xunta, insisto, o presidente da Xunta e o Consello da Xunta, do que vostede tamén fai parte, asistiu a un espectáculo do que vostede fixo parte tamén como comparsa, a un espectáculo no que quen se xulgou non foi o presunto agresor, senón a vítima, cuestionando a muller que denunciou violencia machista, convertendo o imputado en vítima e héroe ao mesmo tempo por facer o mínimo, que era dimitir, e despedindo entre aplausos e revitimizando a muller. É gravísimo, é absolutamente grave. E vostede, que podía ter algo de dignidade, que podía marcar a diferenza, que podía ter dito algunha palabra en apoio á vítima, sei que cree algo desa palabrería que nos ten acostumada nesta Cámara, pleno sí, pleno tamén, que podía, como máxima responsable de políticas de igualdade, dicir algo,
dicir algo en apoio á vítima e sobre esta lamentable situación, decidiu non facelo. Decidiu ser unha máis, unha cómplice máis neste espectáculo absolutamente bochornoso. Eu pregúntolle, señora García, tanto vale unha cadeira no Consello da Xunta? Tanto vale unha cadeira da Xunta como para non ter esa dignidade que todas as mulleres precisábamos da máxima responsable de políticas de igualdade? Hoxe sabemos que o presidente Rueda leva 4 meses coñecendo estes feitos e ocultándoos. 4 meses. Canto tempo leva vostede, señora García? Canto tempo había que sabía que sentaba no Consello da Xunta con un presunto agresor sexual? Tamén 4 meses? Mais? Menos? Estivo 4 meses sentando con el no Consello da Xunta sen pedir a súa cabeza, sen pedir a súa dimisión. Porque, ademais, nestes 4 meses, vostede en particular e o Partido Popular en xeral falounos moito de feminismo inclusivo. Deronnos moitas leccións de feminismo desde o Partido Popular, con vostede á cabeza. Eu pregúntome, este é o feminismo que promove o Partido Popular? Poñerse de lado anticipadamente xa do presunto agresor e culpabilizar a vítima coa súa estrategia de exoneración pública. Este é o feminismo do Partido Popular. Señora conselleira, o que leva pasando na última semana é un dos episodios máis vergonzosos da historia do seu goberno. Eu máis diría que da historia colectiva da democracia deste país. Amosa, ademais, o rearme do machismo contra as mulleres e amosa claramente de que lado está o Partido Popular e o Goberno galego. Esa xunta que ten a obriga de protexer as mulleres, estamos vendo como se puxo do outro lado para protexer a un dos seus. Usando medios da xunta, usando, por suposto, a CRTVG e os medios públicos, todo isto para facer un xuízo público no que o acusado é convertido en vítima. Como pode ser posible, pregúntanse hoxe moitos galegos e galegas, que a plana maior da xunta, tamén vostede, se dedicaran a enviar mensaxes de apoio ao denunciado e non teñan aínda hoxe, unha semana despois, ningunha soa palabra de apoio para a vítima. Tampouco vostede. Non lle dá vergonza. A palabra igualdade que leva no seu cargo de conselleira de Política Social e Igualdade non significa nada para vostede, absolutamente nada. Que mensaxe envía ás mulleres deste país e ás posibles vítimas de violencia machista que poidan estar pensando en denunciar unha agresión, que pase isto, que o goberno que a ten que protexer, que o goberno que as ten que protexer se proclame en xuíz proclamando a inocencia do acusado? Está acaso o Partido Popular? Hai a quen lle dá risa. A min risa ningunha. Sí. O deputado home que me está sinalando, que poden seguir sinalándome porque non me van calar, nin a mí, nin a ninguna das mulleres do BNG, recordaríalle un libro dunha xornalista americana que di I Will Find You, no que conta a historia da súa violación e comeza dicindo que toda muller imaxinou como sería o momento da súa violación, porque esa é a violencia machista estrutural que hai no mundo e que tanta risa lle fai a esta bancada e singularmente a algún home desta bancada. Esa é a violencia estrutural que hai. Están vostedes insinuando, como estaba dicindo, señora conselleira, que non creen a vítima. Xa se lles olvidou que vostedes teóricamente abrazaran o eu si te creo que o feminismo levou ás rúas nos últimos anos con intensidade. Está vostede facendo parte tamén desa insinuación velada ou non tan velada de que é unha denuncia falsa? Non vai dicir nada a conselleira de Igualdade de que se filtre o nome, a identidade dunha vítima de violencia machista. Tampouco van a aclarar se, como din algúns medios, isto saiu do entorno da Xunta de Galiza, do entorno do conselleiro. Non van a aclarar por que hai esa presunta casualidade de que simultaneamente a esa rolda de prensa de dimisión se coñezan o nome e apelido da denunciante.
Nós non cremos nas casualidades. Iso ten un nome: violencia institucional da Xunta contra as mulleres. É tan lamentable o que vivimos nas últimas horas, nos últimos días, que incluso vetaron vostedes que puidera haber un pronunciamento do Observatorio Galego contra a Violencia Machista. Pero en mans de quen estamos? En mans de quen estamos? Que hai algo así no noso país e nin sequera o Observatorio Galego de Violencia contra a Violencia Machista di algo. En mans de quen estamos? O señor Barba, o subdirector de Violencia Machista deste país, e vostede deberían estar no mesmo sitio que o señor Villares, dimitidos os dous. Remato xa cunha última reflexión. Hai uns meses, falámolo moito nesta Cámara grazas a un filme, todo o Estado estivo a falar do terrible caso de Nevenka Fernández e de como mudara o mundo. Hai 25 anos era Nevenka Fernández. É inevitable comparar os dous casos. Unha muller agredida, un home poderoso e un cuestionamento público que a xulga sen piedade. A propia Nevenka dixo hai poucos meses que debe haber moitas Nevencas, toneladas aínda de Nevencas. Nós tamén o pensamos. Pero con todo, hoxe hai máis voces que denuncian esta injustiza, hai máis voces de apoio porque o feminismo cambiou o mundo e aínda vai cambiar máis. Pero a pregunta é, onde está e onde quere estar o Partido Popular? Esa é a pregunta. Onde está e onde quere estar o Partido Popular? Retrocederon décadas ou caeron as caretas? Esa é a pregunta, señora conselleira. E hoxe vostede ten unha oportunidade de ouro de rectificar, de que a Xunta, o seu partido e o Goberno galego dean o apoio á vítima, que rectifiquen esta estrategia, que se solidaricen, pidan disculpas e se poñan de lado das mulleres deste país. Nada máis. Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Gracias, presidente, deputadas e deputados, moi bons días de novo. Señora Presas, a loita contra a violencia de xénero é unha prioridade para a Xunta de Galicia, que traballa dende hai moitos anos para tentar previr este tipo de violencia contra as mulleres, ofrecendo sempre a máxima dilixencia, que é a través desa abordaxe integral e personalizada en cada caso, pero tamén o levamos moito tempo facendo, informando e sensibilizando a toda a poboación, especialmente entre a xente máis nova da nosa comunidade. Mire, este firme compromiso coa erradicación da violencia machista é un compromiso integral que inclúe tanto o ámbito normativo, o ámbito económico ou o ámbito social. E deste xeito, dende o punto de vista normativo, Galicia conta cunha lei de prevención e cunha lei de tratamento integral da violencia de xénero, que fomos modificando, por certo, progresivamente para garantir cada vez máis protección a todas as vítimas de trata, para recoñecer a violencia vicaria, para recoñecer a violencia digital, pero é que ademais Galicia tamén conta nestes momentos cunha lei de igualdade que actualiza o marco normativo. E xa lle informo tamén, e lle avanzo, que estamos ultimando a futura lei de violencia digital, que será, por certo, a primeira de España. Mire, dende o punto de vista económico, este ano destinamos preto de 60 millóns de euros a políticas relacionadas coa promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero.
Uns orzamentos, señores diputados, que nos servirán non solamente para manter todos os recursos, os servicios e as prestacións que xa temos nestes momentos a disposición das vítimas, senón que nos van a servir para reforzalos e tamén, como non, para amplialos. Miren, a protección a todas as mulleres dende o punto de vista social o facemos a través dun amplio programa de recursos, de iniciativas para atallar sempre a violencia de xénero. Mire, entre eles destacan as axudas directas e periódicas ás vítimas de violencia de xénero que a Xunta de Galicia ofrece en exclusiva. Son achegas, como ben saben, señores diputados, que poden chegar aos 800 euros ao mes durante un ano. E este ano imos a destinar a este ámbito 4,3 millóns de euros e que en 2024 recibiron 653 mulleres galegas. Pero miren, tampouco nos podemos esquecer das axudas para dar solucións habitacionais a todas as vítimas para que poidan acceder de forma inmediata a unha vivenda. Eso facemos a través do bono alugueiro social do que se beneficiaron 556 mulleres no ano 2024. É unha axuda que pode chegar aos 3 anos e a que destinamos 2,9 millóns de euros. Pero mire, tamén ofrecemos axudas para a inserción laboral a todas as vítimas de violencia de xénero, porque queremos continuar apoiando sempre a todas as mulleres para darlle esa saída a través da formación profesional e brindándolles un plan de traballo. Un ámbito ao que destinamos cada ano 3,8 millóns de euros. Vamos a continuar apostando polo tratamento psicolóxico integral e contando cun servicios de tratamento a todas as vítimas que son os máis completos a nivel nacional. Vamos a seguir ofrecéndolle a todas as vítimas asistencia xurídica gratuita, garantizando sempre a presencia de traballadores sociais nas oficinas de atención ás vítimas. Este compromiso en materia de igualdade tamén se manifesta con medidas que teñen como obxectivo a prevención entre a xente máis nova, como decía, entre a mocidade. O estamos facendo nos distintos centros escolares a través dese proxecto educativo de o machismo e violencia, que leva testemunhas de vítimas aos propios institutos. Tamén o vamos a seguir facendo a través dese protocolo contra as agresións sexuais LGTBI-fóbicas nos espacios de lecer nocturno, instalando durante todos os festivales do verán esos puntos Lila e Arco da Vella nos principais lugares onde está a xente máis nova, poñendo en marcha, como xa aprobou o Consello da Xunta de Galicia, ese plan integral para o impulso dos centros de información da muller e tamén coa posta en marcha dos coñecidos CIMS móviles que levaremos ao rural e aos campos universitarios. Mire, pídeme vostede unha valoración dos últimos datos de violencia machista. Mire, como comprenderá, señora diputada, a nosa valoración nunca poderá ser positiva cando exista en Galicia un só caso de violencia. Nunca. Non poderá ser nunca positiva, xa que nesa loita toda cifra superior a cero é negativa e tennos que facer actuar e tamén reflexionar. A nosa valoración non pode ser positiva mentras haxa casos como o de Josefa, asasinada polo seu marido en Obolo. E dende a Xunta de Galicia vamos a estar moi pendientes tras os últimos feitos rexistrados nas últimas semanas, como vostede tamén decía, no Carballiño, en Verín ou en Campo Lameiro. Agardamos que as investigacións avancen sempre o máis rápido posible. Miren, o ano 2024 deixounos moitos datos para a reflexión. Aumentaron as denuncias por violencia de xénero con case 21 ao día, confirmando o que din os expertos, que as mulleres, por fortuna, están perdendo o medo a denunciar. Tamén baixa o número de mulleres vítimas, que se sitúa nestes momentos no 2,6%. Se contabilizaron 66 menores tutelados vítimas de violencia de xénero e actualmente case 5.900 mulleres galegas están no sistema Biogen, que é un sistema, como dixen nesta Cámara, que necesitaba dende hai moito tempo ser actualizado e ser mellorado. Con todo,
A taxa de violencia de xénero en Galicia segue sendo a segunda máis baixa de todo o Estado, o 51,6% fronte ao 74,2% a nivel nacional, e todos os casos, como dicíamos, dende a Xunta de Galicia, o que manifestamos sempre é o noso máximo respeto á xustiza, o noso apoio permanente a todas as vítimas e as axudas e as medidas que poñemos á súa disposición para tentar que ningunha conduta quede sen castigo. E para facer todo o posible para que aquela muller que se sinta amenazada e que poida reaccionar cos medios que ten ao seu alcance, vamos a seguir poñendo o foco na importancia de denunciar, de alzar a voz fronte á violencia. Señorías, unha vez máis eu quero expresar o noso máximo respeto a todo o procedemento xudicial. E sobre o caso de Alfonso Villares, polo que vostede tamén me pregunta e fai referencia, penso que agora a xustiza a que debe pronunciarse. Pola nosa banda, dende a Xunta de Galicia, o que está claro e o que está fora de toda dúbida, como ben dixo tamén o presidente da Xunta de Galicia, é o noso decidido apoio a calquera vítima de violencia de xénero en Galicia. Está fora de toda dúbida, señora diputada. Pero miren, o que nós non facemos, nin imos a facer, é valorar as decisións xudiciais en función se nos gustan ou non nos gustan, como fan precisamente vostedes. Miren, señorías, aínda que o certo é que Galicia é a comunidade con máis e mellores recursos en materia de violencia de xénero, tamén é certo que os últimos datos nos din ás claras que queda moito que traballar e que queda moitísimo camiño por percorrer. Por iso debemos de seguir actuando principalmente en torno a tres eixos, como vostedes ben saben: tolerancia cero frente á violencia, resposta conxunta de todas as administracións e de toda a sociedade, atención integral e atención especializada. Vamos a seguir apostando sempre, principalmente, pola sensibilización e poñendo o foco nas xeracións máis novas. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Presas. De verdade, señora García, que cando unha pensa que non ten nada por ver xa nesta historia, cando unha pensa que xa non ten nada que ver despois tamén da resposta bochornosa lamentable do presidente da Xunta esta mañá, o Partido Popular supérase a si mesmo. E vostede de verdade que acaba de ter aquí unha das reaccións máis bochornosas que recordo do seu papel neste Parlamento, porque é absolutamente indigno. É absolutamente indigno que a máxima responsable de igualdade veña aquí con un discursito en modo piloto automático de refrito de cuestións que xa sabemos e que xa anunciou e non teña a dignidade de rectificar. Pero xa non só iso, é que tivo unha subliminal e colateral referencia ao último caso evidentísimo de asesinato machista neste país e que só lle faltou facer como o seu goberno popular de Moraña, que homologou nun comunicado lamentable de minuto de silencio ao agresor e a agredida. Espero tamén que os desautoricen e que rectifiquen, porque non pode ser que un concello que é consciente de que un maltratador reiterado, reincidente, que tiña que estar no cárcere, mata a súa muller, e que se diga que minuto de silencio polo agresor e pola agredida. Espero tamén que rectifique desde a tribuna esa actuación do Partido Popular. E ven aquí, con toda a cara, a repetirnos esa retaíla de que o goberno da Xunta está comprometido coas mulleres e que anima a denunciar.
e que anima a denunciar, e ainda asinte, moi ben. E parece a vostede que un goberno saia en tromba despois de estar 4 meses, polo menos que saibamos, amparando, protexendo e apoiando a un denunciado por agresión sexual, que lle diga ás mulleres deste país que se animen a denunciar. Cando o goberno da Xunta, todos os indicios apuntan que é directamente responsable de filtrar a identidade desa vítima, de filtrar esa identidade, que aínda non deron explicación sobre iso. Non anunciaron unha apertura de investigación sobre isto, non lle pediron á Fiscalía que investigue quen narices filtrou a identidade da vítima. E ven aquí a dicirle ás mulleres que se animen a denunciar. Isto é como quen pide paz mundial e ao mesmo tempo financia o armamento, señora conselleira. É unha incoherencia, é unha vergonza, é un insulto. É un insulto. Por que a diferenza do que din algúns responsables do Partido Popular a outras mulleres adversarias en política, non penso que ninguén sexa tonto ou tonta neste país. Pero se non é ignorancia, é maldade. Se non é ignorancia, é consciencia absoluta de facer aquí un postureo cando en realidade se está traballando para outra cuestión, señora conselleira. Animar as mulleres a denunciar, despois de ver como unha vítima se convirte unha denunciante en obxecto de picota pública, de escarnio público, de exame público a súa vida. Iso é unha vergonza, e insisto, é unha vergonza que a Xunta aínda non fixera unha reprobación específica destes feitos e que a Xunta aínda non se solidarizase ninguén da Xunta de Galiza especificamente con esta denunciante. E que non hai a máis mínima dignidade deste lado. E que non hai a máis mínima solidaridade humana, e que xa casi non fai falta nin ser feminista, e que hai que ser humano para facer esa declaración de solidaridade. E o que non consentimos xa, é que se nos veña aquí coa retaíla de deixar actuar a xustiza. Non o consentimos, porque aquí quen non quixo deixar actuar a xustiza, con todos os problemas que hai tamén na xustiza, que darían para outro capítulo, é o goberno galego. Son vostedes que para salvarse a si mesmos fixeron unha operación de demolición controlada con un espectáculo público de conselleiros e conselleiras, e vostede tamén facendo parte desa comparsa, para facer un xuizo público de inocencia do acusado e de culpabilidade da vítima. Polo tanto, non nos veñan con esa hipocresía. Nós estamos falando de respectar as vítimas e de respectar as mulleres e de ter respeto tamén, señora conselleira, por este país. E todo isto nun contexto que non é calquera, porque o que está pasando envía unha mensaxe de atemorizar e de intimidar a calquera muller e a calquera vítima, por extensión. Por que todo? Por que neste contexto de rearme do machismo? Por que no contexto dun país que o ano pasado tivo 5 asasinadas por violencia machista, que acaba de vivir 3 intentos de asesinatos múltiples, algún deles absolutamente brutal, e que acaba de ver como se confirma que a muller que outro día foi calcinada era unha vítima de violencia machista, porque levaba maltratada anos e anos e porque o seu maltratador tiña que estar no cárcere. Non sei que ten que pasar para que digan que é unha vítima oficialmente desde o Ministerio, pero con independencia das cuestións xudiciais dese caso, esa mensaxe que se nos chega ás mulleres de que nos están matando e de que a mínima cunha denuncia o goberno se pon de lado do presunto agresor no lugar de lado das mulleres é demoledor. Aí é onde nos están levando, e isto demostra onde está situado neste momento histórico o Partido Popular de Galiza, e con vostede a cabeza, que lle deberá dar vergonza xa directamente como muller. Nada máis e moitas gracias.
Peche da interpelación, conselleira de Política Social e Igualdade. Gracias, presidente, señorías. Miren, o compromiso deste goberno coas vítimas vai moito máis alá que o de darlle respaldo económico, ese respaldo económico que necesitan para romper co círculo de violencia. Silencio, por favor. Silencio. Sí. Silencio, por favor. Silencio. Por favor. E que as intervencións de momento foron respetuosas. Non vamos ahora a estropear todo. Silencio. No, silencio. No. Por favor. Por favor. Señor, por favor. Silencio. Prosiga, conselleira. Gracias, presidente. O compromiso do Goberno non é só darlles o apoio económico que necesitan todas as vítimas para romper co círculo de violencia que sufren, senón que dende a Xunta de Galicia vamos a seguir traballando para aumentar as medidas e para aumentar, como lle decía, todos os recursos dirixidos a proporcionar un tratamento integral e personalizado a todas as vítimas. Vamos a estar sempre ao lado das vítimas, vamos a estar sempre poñendo á súa disposición esa axuda económica mensual. Vamos a seguir estando ao seu lado, reforzando e ampliando cada vez máis os centros de acollida. Seguiremos ofrecendo a todas as vítimas o apoio psicolóxico que necesiten para que se poida reparar ese dano feito e vamos a seguir actuando en todos os ámbitos da sociedade para frear e para erradicar calquera tipo de violencia contra as mulleres. Pero, señorías, para seguir avanzando, como lle decía, necesitamos do compromiso de todas as administracións públicas e tamén do compromiso de toda a sociedade galega. Porque gracias a este compromiso, que contribuirá sin dúbida a facer de Galicia un lugar máis libre de violencia e seguro para todas as persoas que vivimos aquí. Pero miren, señoras diputadas e señores diputados do Bloque Nacionalista Galego, non están vostedes para dar leccións nesta materia. A hipocresía é a que practica aquí o Bloque Nacionalista Galego, que lle tiña que a cara de vergoña. A cara de vergoña, señores e señoras diputadas. A cara de vergoña. Miren, a lei do solo sí é sí, que vostedes apoiaron a nivel nacional, se sinten orgullosos. Se sinten orgullosos, pois vostedes se sinten orgullosos de 1.450 escarcelacións e de 126 rebaixas de condena. Que orgullosos se sinten os diputados e as diputadas do Bloque Nacionalista Galego. Que pena. Se sinten tamén vostedes orgullosos das declaracións dun concelleiro do Bloque Nacionalista Galego do Concello de Cambados con expresións machistas cara a unha vicepresidenta do Goberno, cada a señora Soraya Sáenz de Santamaría, que lle chamou chochito de oro. Se sinten orgullosos. Se sinten orgullosos das actitudes machistas do aínda portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son, denunciadas por unha compañeira a que lle ameazou con tirarlle a cadeira á cara. Unha compañeira do Bloque Nacionalista Galego que non atopou o respaldo no seu partido. Se sinten vostedes orgullosos dese cartel machista e sexista da CIGA, do seu sindicato contra a miña persoa, que nunca vostedes denunciaron e que tanta risa lle provoca. Se sinten orgullosos, se sinten. Se sinten vostedes tamén orgullosos dese cartel que lle encargaron a un artista que lle desexou darle de hostias a la señora Díaz Ayuso. Ou se sinten vostedes orgullosos da inclusión
nas listas electorais do Bloque Nacionalista Galego a unha persoa condeada por abuso sexual a unha menor. Non aceptamos leccións, señora Presas, non vamos a aceptar nunca leccións do Bloque Nacionalista Galego. O que sempre vai a facer esta bancada e a Xunta de Galicia é crer, é confiar na xustiza e darlle un apoio incondicional a todas as vítimas. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Pasamos ao punto octavo da orde do día, preguntas ao Goberno. Neste caso, pregunta de doña Paula Prado, do Grupo Parlamentario Popular. Moitas gracias, señor presidente. O pasado venres, con motivo da celebración da Conferencia de Presidentes, asistimos a unha nova mostra de dúas formas de entender a política actualmente en España. Por unha banda, dos presidentes do Partido Popular, que pretenderon dar voz aos problemas reais da cidadanía en busca de solucións, e por outra, a do presidente Sánchez, que só aspiraba a protagonizar un monólogo estéril co que tapar os seus propios problemas. Nada novo, porque a realidade é que mentres uns traballamos día a día cos pés na rúa en contacto coa realidade, outros están atrincheirados no búnker no que ninguén se atreve a admitir que o emperador vai desnudo. Señorías, xa hai tempo que Pedro Sánchez se lle caeu o traxe novo e o único que queda del son os restos en descomposición dun goberno e dun partido socialista afogados nas cloacas da corrupción. E a proba está en que, mentres os presidentes do Partido Popular propoñían mellorar o financiamento autonómico, o presidente Sánchez só ofrece cupos a medida do independentismo. Mentres os presidentes do Partido Popular demandaban melloras no funcionamento dos trens, o presidente Sánchez só sabe de como mellorar o tren de vida dos seus, a costa de todos, eso sí. E mentres os presidentes do Partido Popular aspiraban a que lles permitisen contratar máis médicos, o presidente Sánchez só sabe de como contratar fontaneiras para tapar os malos cheiros das tuberías de Ferraz. Esta é a triste realidade tras a cortina de fume na que, polo que coñecemos, Sánchez converteu a Conferencia de Presidentes. Cortina de fume da que é cómplice o Bloque Nacionalista Galego, como tamén é cómplice de todas as vergonzas do goberno de Sánchez e do seu falso feminismo, sostendo ao goberno das Jésicas, sostendo ao goberno das juergas dos paradores, sostendo ao goberno de Leire, Aldama, Cerdán, Coldo, Ábalos e as súas sobriñas, e apoiando a día de hoxe aínda a primeira versión da lei do solo sí e sí e as súas nefastas consecuencias para os dereitos das mulleres. Decía hoxe aquí unha deputada do Bloque Nacionalista Galego que chamou fachas aos xuíces que aplicaban esa lei, que quería que estivéramos vivas e libres. E libres son como están os agresores sexuais despois de poñer en marcha unha lei que conseguiu poñer na rúa a centos de agresores sexuais e hoxe se veñen aquí a darse golpes no peito solidarizándose coas víctimas. Señorías, non poden decir que é unha incoherencia pedir a paz mundial e, por outra banda, financiar o armamento e vir aquí a poñerse do lado das víctimas cando vostedes son partícipes e foron os que lle deron o botón do sí a lei do solo sí e sí, a máis nefasta para a defensa dos dereitos das mulleres e que puxeron a máis de 1000 agresores sexuais nas rúas. Eso é co que teñen vostedes que convivir e coa súa incoherencia. Señor vicepresidente, señor conselleiro. Gracias. No, a pregunta está escrita. Gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Moitas grazas, presidente. Señorías, a verdade é que os peores presaxios que tiñamos na Xunta de Galicia en relación á Conferencia de Presidentes se confirmaron o pasado venres en Barcelona. É certo que cando fomos convocados a esa comisión preparatoria a semana anterior
En Madrid, todos os conselleiros de presidencia xa pedíamos como primeiro punto do orde do día que cambiase o formato da conferencia de presidentes. O máis importante xa non era debatir sobre os asuntos que podíamos poner en riba da mesa calquera das 17 comunidades ou as 2 cidades autónomas, senón que non podíamos tolerar e non podíamos aceptar que se reproduxera o que pasou en Santander, donde a cada comunidade autónoma, a cada presidente lle deron un turno de intervención de 10 minutos, donde o presidente do goberno nas 2 primeiras parecía que escoitaba, pero nas seguintes xa se despistou totalmente, non prestou ni siquiera atención, e cando acabou o último intervinte, rematou a conferencia de presidentes dicindo que moitas gracias a todos, nos vemos na seguinte que vai a ser en Barcelona. Por iso, o primeiro punto que puxemos en riba da mesa, as comunidades do PP e outras comunidades que non eran do PP, e tamén o dixeron ali, é que tiñamos que cambiar o formato. Que isto era un órgano para poder falar, para poder debatir e para poder chegar a acordos entre as comunidades autónomas e o goberno. E ao mellor, nalgún asunto non podíamos chegar a un acordo, pero cando menos tiñamos que debatir nese foro da conferencia de presidentes. Evidentemente, por parte do ministro de Administracións Públicas, o ministro señor Torres, non se comprometeu a nada e dixo que iso era unha potestade única e exclusiva de quen presidía a reunión, que era o presidente do goberno. Xa non entramos en que foi convocada fora de tempo e non respetando os prazos que veñen establecidos nunha orde que está publicada no Boletín Oficial do Estado. Deso xa non vamos a entrar, pero nin siquiera iso. E en segundo lugar, as comunidades autónomas, según o regulamento da conferencia de presidentes, poden propoñer asuntos que hai que tratar na conferencia de presidentes. É normal que o presidente do goberno incluya asuntos que, dende o punto de vista da presidencia do goberno, teñen que ser tratados. Ninguén se opón a iso. É de sentido común. Pero tamén é de sentido común, e ademais o reflexe o propio regulamento, que se as comunidades autónomas teñen algún asunto para tratar nesa conferencia de presidentes, tamén teñen que estar no orde do día, sobre todo cando hai unha maioría de comunidades autónomas que conflúen neses puntos. Pois ben, nos levantamos desa conferencia preparatoria sin que o ministro someteu a votación os puntos que queríamos introducirnos, votamos a favor, pero el dixo que non estaba de acordo e, polo tanto, nos levantamos desa conferencia sin haber orde do día. Inaudito. Inaudito, nunca ten pasado nada polo estilo. Isto facía presaxar o que ia ocurrir a semana seguinte en Barcelona, que na segunda parte da resposta lle darei tempo. Moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Prado. Gracias, señor presidente. En efecto, señor conselleiro, a conferencia de presidentes foi a constatación de que Pedro Sánchez ten medo a votar. Ten medo a que se voten as propostas dos presidentes autonómicos, porque o resultado deixaría en evidencia que non conta con apoios nin entre os seus. Do mesmo xeito que ten medo a que voten os españois, porque as urnas deixarían en evidencia que a cidadanía quere votalos con B, da Moncloa, a él e a súa mafia. Ao final, o que realmente ten medo o señor Sánchez é a democracia. Ten medo ao poder legislativo e por iso ten amordazado o Congreso dos Deputados, no que bloquea calquera iniciativa que propoña solucións que o Executivo non dá. Ten medo ao poder judicial, hoxe manifestándose na rúa, e por iso estende o seu control sobre a xustiza hasta o extremo de levar ao fiscal xeral do Estado ao banquillo por delinquir para cumplir coas súas ordes. E ten medo tamén ao cuarto poder, e por iso pretende poñer coto á liberdade de prensa que contradí a súa verdade revelada. E ten medo a saír á rúa e mirarlle os ollos á xente, porque non é capaz de escoitar as críticas e dar a cara. Sánchez non pode saír á rúa. Sánchez pasa o día fuxindo e Sánchez non para de falar de fango e de bulos. E o único fango que hai é o fango da corrupción que lle está chegando xa ao pescozo. E os bulos que saen da Moncloa para intentar tapar todo ese fango que xa é imposible de tapar. Pero os galegos e o resto de españois non lle temos medo a Sánchez nin a súa mafia. E por iso pedimoslle dunha vez por todas se renda a democracia e convoque eleccións. Máis nada e moitas gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Mire, señora Prado, señorías, o que pasou en Barcelona foi exactamente igual que o que pasou en Santander.
Chegan os presidentes das comunidades autónomas, os invitan a un café, fan unha foto co rei, unha rolda de prensa do señor Sánchez sin ninguén e empeza unha conferencia onde o señor Sánchez encabeza unha recua de ministros, ata 9 ministros que non abriron a boca en todo o tempo. Se lle dá palabra ás comunidades autónomas, remata e di que como non que lle parece que non vai a ter un resultado oportuno e, por tanto, non se somete a votación ningún dos puntos que foron incluídos na orde do día. Foi o presidente Rueda que lle dixo, pero ningún dos asuntos que trouxe as comunidades autónomas merece ser votado ou podemos chegar a un acordo. E dixo Sánchez, eso es, palabras textuais. Levantamos a sesión. Nos vemos na seguinte que vai a ser en Asturias. A verdade foi unha constatación de que o único que buscaba era unha foto. Que buscaba a foto dos presidentes das comunidades autónomas co rei en Barcelona, que lle daba moita ilusión a él, e sobre todo buscaba unha cortiña de fume. Porque mentras que falamos da conferencia de presidentes, non falan de todos eses casos que vostede poñía e que son os casos que lle preocupan a xente e que, dende logo, están indignados a maior parte dos españois. Pero fíxense, non chegou a acordo nin quixo someter a votación nada. As comunidades do PP entregamos un proxecto de Real Decreto. Só hai que poñer a data. Un Real Decreto co cal nos comprometíamos a aprobar as entregas a conta das comunidades autónomas e entidades locales. Nos comprometimos a aprobalo no Congreso. Oiga, que fácil, xa está redactado, cambio o que queira, tome, aquí está. Sabe que dixo? No, pero nin votación. E isto era importante para todos os concellos, os do Bloque tamén, e os do PSOE, e os do PP, e de outros partidos que hai por España. Pero el eso dá igual, porque ali non vai a solucionar ningún problema. Lle puxemos falar de financiación, efectivamente, das entregas a conta, con ese Real Decreto redactado, xa o levaban redactado. Pero nin eso tiñan que facer e non quixeron sometelo a votación porque o que realmente buscan non é solucionar problemas e moito menos chegar a acordo. Foi o propio presidente que falou despois tamén coa Conselleira de Vivenda coa propia ministra e vaya bronca que lle botou o presidente Sánchez por casi acercar posiciones co presidente Rueda. Ese é o obxectivo de Sánchez, señorías, e ese é o obxectivo que cada vez o ben e evidente para moitos españois. Non quiso falar de vivenda, como lles decía, non quiso falar da financiación, pero de nada da financiación. Non quiso falar dun novo plan enerxético, non quiso falar das infraestructuras críticas que temos. Oiga, pero non son ferrocarril, que hai problemas por toda España, de diferente naturaleza, pero por toda España, pero tamén das comunicacións. É que as compañías telefónicas deixaron o 112 da maior parte das comunidades autónomas non no apagón, sino varias semanas máis tarde sin funcionar. Creo que isto é un problema salientable e que temos que poñelo enriba da mesa e que hai que facer que non só unha compañía cubra a cobertura dun centro de atención ás emerxencias, sino en dúas, e que o goberno ten que actuar nesto, porque é competencia do goberno. Non quixo falar disto. Son asuntos que moitos deles nin siquiera son políticos, son de xestión do día a día dos cidadáns. Pero eso a él dalle igual, porque o que gustaba era outra cousa. Nada máis e moitas gracias. Pregunta de doña Paloma Castro, do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, presidente. Señora Prado, señorías do Partido Popular, que malo é Sánchez, malo, malísimo. Mágoa que a cidadanía española non pense o mesmo porque leva 7 anos gobernando. E miren, quero saludar dende aquí a toda a comunidade educativa do CEIP San Clemente de Caldas. Quero, señor conselleiro, hoxe traerlle, señor conselleiro Román Rodríguez, quero traerlle hoxe unha reivindicación xa non só desta comunidade educativa, destes pais e nais do CEIP San Clemente de Caldas, senón tamén de todo este concello e sobre todo desta parroquia onde se atopa este centro. Quero traerlle unha xusta reivindicación. Queremos falar hoxe deste centro plurilingüe de referencia neste concello e dunha decisión errática tomada pola súa consellería dende principios deste curso. O pasado mes de agosto, a Consellería de Educación da Xunta de Galicia decidiu suprimir unha das 3 aulas de educación infantil sen que esta decisión estivera justificada. E digo sen que estivera justificada e contravindo tamén ese acordo cos sindicatos de educación, con Comisión Obreira, SAMPE e UGT Ensino, no que vostedes publicitaron na
na prensa, nos medios, e que dicían que era o punto de partida para esa educación inclusiva en Galicia. Pois ben, este convenio onde vostedes asinaron que se ian a reducir as ratios de 25 a 20 alumnos por aula e que ademais para mellorar ese carácter inclusivo da educación en Galicia ian a computar de forma diferente aqueles nenos e nenas cunha discapacidade recoñecida de igual ou superior ao 33% que computarían como 2 prazas e superior ou igual ao 65% que computarían como 3 prazas a efecto das ratios. Pois ben, ese acordo que vostedes publicitaron e que xa tamén hai que comentar que matizaron inmediatamente días despois porque o presidente Rueda dixo que se ia a implantar de forma progresiva, xa non se ia a implantar na totalidade do ensino, pero ian a comezar vostedes por o cuarto curso de educación infantil a partir do curso 24-25 e ian a incrementalo nos anos posteriores. Pois ben, no tocante a este centro, no pasado curso estaban inscritos nos cursos de educación infantil 26 nenos e nenas, dos cales 2 tiñan unha discapacidade, un en grado 2 e outro en grado 3. Isto supón 29 prazas, polo que se temos en conta este acordo do que acabamos de falar, quere dicir que o máximo dun aula podería quedar fixado en 19 alumnos nun caso ou 18 se a discapacidade era superior ao 65. Incumpriron vostedes este criterio neste centro e a supresión que xerou un gran malestar nos pais e nais na comunidade educativa que se dirixiron ao Departamento de Educación intentando recuperar este dereito. Pois ben, o Goberno galego admitiu o erro, dixo que era un error administrativo pero no canto de rectificar, que sería o previsto, pois puxeron unha solución parche que foi ampliar nunha mestra máis con cargo plan mega no cadro de persoal desta educación infantil, pero co compromiso non só de palabra ante os pais e nais que acudiron á educación, senón tamén rematou o tempo. Pero ten despois outra intervención. Moitas gracias. Para darlle resposta ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, presidente. Señora Castro, mira, coincido con vostede en que o señor Sánchez é malo marísimo. E non coincido en que leve 7 anos gobernando España. Leva desgobernando España 7 anos. O sea que ten que axustarse, non? E ten que ver tamén o que afirma, en este caso concreto, porque é algo recurrente, sempre toman unha parte polo todo e diseñan un discurso que obviamente cunha visión xenérica, pois eu creo que non se soporta sinceramente. Hai que poñer encima da mesa toda a información, e eu vou facer nesta resposta. Ben, vostede me está falando dun concello concreto, que é Caldas de Rei, un concello fantástico, onde se fai unha oferta de prazas de cuarto de infantil, que é onde estamos radicando, digamos, o problema, non? A oferta de prazas en Caldas de Reis, pois é ampla e suficiente para todos os nenos dese concello, e se atende perfectamente a toda a demanda dese concello. Hai 5 centros públicos e se ofertaron en este curso en concreto 101 plaza de cuarto de infantil. Sin embargo, houve só 64 solicitudes, un problema debido fundamentalmente á baixa natalidade. É dicir, que no concello de Caldas hai 37 plazas de cuarto de infantil disponible. Todos os nenos do concello, todos tiveron praza neste concello, ou nos centros, en algún dos centros deste concello, incluído, por suposto, o Colegio de San Clemente. Insisto, hai un 37% das prazas ofertadas libres. Quedaron, eso sí, 2 nenos, unha vez que se fixo o baremo para cuarto de infantil, quedaron 2 solicitudes fora dos alumnos que pode acoller pois este centro. Son 2 nenos de 2 concellos que non son Caldas, de 2 concellos veciños, un máis próximo, un máis lonxano, de Varga e de Porriño, que en ningún caso alegaron proximidade ao lugar de traballo ou ao centro escolar. Obviamente, se calquera destes alumnos ten interés en estudiar en Caldas, hai máis de 30 plazas libres nun radio mínimo en torno a 8 minutos en relación con este centro. Insisto en isto,
porque é un dato moi importante. Hai unha porcentaxe de prazas moi altas e hai posibilidades de educados en calquer outro centro deste concello. Non ten moito sentido, señoría, como vostede está plantexando aquí, que se habiliten ou se desdobren novas unidades cando non hai unha demanda ou cando hai unha oferta de prazas no entorno que dá acollido a esta demanda de 2 alumnos que nin tan siquiera son do concello. Hai que compatibilizar os dous direitos, o de escoller centro e tamén o direito que teñen os cidadáns a que gestionemos ben os seus impostos, os seus recursos, que son os de todos os galegos. Moitas gracias. Réplica, señora Castro. Señor Rodríguez, vostede de verdade que debería apelidarse Houdini, porque é un maestro do escapismo. Sabe perfectamente a problemática deste centro de reivindicación. Sabe perfectamente que vostedes xa non só os pais e nais, senón tamén a valedora do pobo, dixéronlle que a recuperación desta unidade dependería do número de matrículas en admisión ao vindeiro curso e que existiron 11 novas solicitudes, tendo que baremar este centro e deixando a eses nenos fora. E sabe tamén que se queremos asentar poboación no rural, tenemos que dotar o rural de servicios, e estes pasan por servizos de proximidade, por un centro na súa parroquia, non nun centro no seu concello que teñan que desplazarse polo menos en coche, porque non hai tampouco transporte público entre esas parroquias. Polo tanto, isto imposibilita a conciliación. E vostede fala de 37 prazas libres nese concello. Que me está a falar? Das prazas dos colexios concertados? Ou me está a falar de prazas que non teñen plans de conciliación como o Plan Madruga ou o Plan de Comedor que sí que ten este centro? Vostede comprometeuse, recoñeceron nun primeiro momento que foi un erro administrativo e, sobre todo, teñen que cumprir ese decreto. Este centro cumpre as características para que se teña que incrementar un aula máis. E estes pais e nais e este centro non están a pedir privilexios respecto a outros centros, simplemente están a pedir que se cumpra a normativa e que se dea os mesmos dereitos que se dan noutros centros ao longo de territorio. Fala vostede de educación inclusiva, fala vostede moitas veces das demandas do rural, de intentar asentar poboación no rural, pero por outro lado o goberno galego está de forma reiterada limitando e restringindo servizos nestes concellos máis rurais, e isto é un exemplo. Creo que a demanda da comunidade educativa é unha xusta demanda, creo que todos estes pais e nais e este equipo directivo deste centro deron xustas reivindicacións para poder seguir reclamando esa supresión e non están ampliando unha ampliación, non están pedindo unha ampliación, senón que están pedindo algo que foi suprimido de forma injusta. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor Rodríguez. Moitas gracias, presidenta. Señoría, a verdade é que dudar do apoio que fai este Goberno ao ensino rural como servizo de proximidade cos datos na man é moi difícil. Sabe vostede, ou debería saber, que prácticamente o 93% dos concellos galegos teñen un centro educativo e que máis do 98% dos nenos se escolarizan en centro do seu propio concello. Sabe que é a media de España ou sabe que é o dato medio de comunidades autónomas históricamente gobernadas polo Partido Socialista? Eu podo dicir eu. E tamén lle vou dicir outra cousa. Vostede fala de que non nos preocupamos por este centro. Mira, casualmente, hoxe mesmo se licita un proxecto de eficiencia enerxética para este centro. Máis de 400.000 euros. Illamento térmico, carpinterías exteriores e outras actuacións que van a posibilitar que os alumnos que están aquí poidan educarse e formarse nas mellores condicións posibles. Agora, señoría, vostede pertence a un partido político que aspira a gobernar. Bueno, aspira pouco, non a gobernar. Pero vostede, digo en Galicia, vostede cos datos na man como xestora dos impostos, dos recursos públicos dos galegos, diría o que está dicindo. No concello de Caldas de Reis, que todos sabemos a topografía, o tamaño, a dimensión, a escala xeográfica, existindo 37 prazas libres de 100, é dicir, aproximadamente un tercio de prazas libres de cuarto de infantil disponibles para calquer alumno do concello, que todos os alumnos do concello toparon praza onde pediron en primeira opción, e que haya 2 alumnos que voluntariamente, obviamente, queren e deciden escolarizarse en este centro educativo, vostede está dicindo que é necesario habilitar unha nova unidade.
Porque o está dicindo, dende logo, está moi ben que vostede este na oposición, porque se estuvera no goberno a capacidade de xestión plantexando asuntos deste tipo sería absolutamente, non vou a poñer un adxetivo que estou seguro que vostede o está pensando, sería desastroso para os intereses dos galegos. E, obviamente, estes dous alumnos que proceden de dous concellos diferentes ao Concello de Cargas teñen unha oferta neste concello fantástica para poder ubicarse, pero non diga vostede de que non hai un apoio, neste caso, a este centro en concreto, que acabo de dicir o investimento que se vai a facer hoxe, nin ao ensino rural, porque creo que os datos a deixan en evidencia, porque, como suele ser habitual, collen sempre un exemplo concreto, o que lle beneficia a ustedes, teñan ou non teñan razón e intentan facer causa xeneral. Mire, falaba vostede tamén do cumprimento de acordos, se está cumprindo, estamos poñendo en marcha medidas que, por certo, o Ministerio non fixo. Según o Partido Socialista, en cada clase de infantil debería haber 25 nenos. Según nós, según o Partido Popular, según a Xunta, 20. Co cual as palabras están moi ben, pero están moito mellor os feitos. Moitas gracias. Moitas gracias. Antes de dar paso á seguinte pregunta, saudamos e damos a benvida á casa de todos os alumnos e alumnas de quinto e sexto de primaria do CEIP plurilingüe Antonio Failde, de Cambeo, Coles, Ourense. Benvidos e benvidas ao Parlamento. Agora continuamos coa pregunta referenciada na orde do día no apartado 4 de dona Silvia Longueira Castro e don Julio Ernesto Abalde Alonso, do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, sobre as previsións que ten a Xunta de Galicia en relación coas peticións de reformas nas infraestruturas dos centros de ensino público de Betanzos. Para formular a pregunta, e por tempo de 3 minutos, ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidenta. Desde o respeto, señor conselleiro, as preguntas aquí fainas a oposición. Eu supoño que a xente que está no goberno está para dar as solucións. Eu, se querillas, damos tamén, pero temos que cambiar de asiento, e non creo que usted quixera. Dado que estamos hoxe aquí xa case no remate, aproveito para saludar aos compañeiros do Concello de Betanzos, que estará por arriba, Andrés Hermida, e tamén o que nos siguen por streaming, seguramente desde Betanzos, aos profesores e as AMPAs dos 3 colexios do Vales Villamarín, do Francisco Aguiar e das Mariñas, sobre o cual vamos a facer as preguntas, porque esta triloxía de grupo escolar xa moitas veces denunciada, preguntada pola súa alcaldesa, pola alcaldesa de Betanzos, María Barral, sobre que vai a pasar ou que criterios hai para afrontar as obras nestas 3 entidades educativas, tendo en conta que recollen máis de cerca de 1.500 alumnos, 1.500 alumnos, 13.000 habitantes en Betanzos, 38.000 habitantes na comarca, e, polo tanto, dá un servicio extenso a todo o territorio, inclusive a algúns colexios de Coruña dos que chegan a esta escola, sobre todo ao Francisco Aguiar, chegan alumnos de Coruña, porque é un colexio, como decía xa na nosa iniciativa, con unha implantación no territorio, con un compromiso coa comunidade, con unha resolución da problemática do máis alto que hai en Galicia. O que nos parece un pouco grave é que levantaron a epidermis política ali no ano 23 frente ás municipais, dicindo que se iban a afrontar de forma inminente reformas, ao menos en algún dos grupos escolares. Isto non foi así, isto foi unha promesa do 23. A día de hoxe, tanto o Vales Villamarín como Francisco Aguiar, me van a perdonar a expresión, pero parece el tren de la bruja. Eu lle convido a vostede que faga unha visita, sobre todo ao Francisco Aguiar. Pingueiras que caen directamente por as instalacións eléctricas indo ás aulas de informática. Cachotes que caen indiscriminadamente nas zonas de paso de todo o colexio. Hai aulas onde se imparten clases onde o olor, a humedade, o cheiro a humedade e, sobre todo, a contaminación que hai dentro das propias aulas é insalubre a todas horas para calquera do que este ali, tanto para profesores como para alumnos. Non é unha petición en vano.
A parte de que hai espacios que teñen que ser regenerados e outros que teñen que ser de alguna maneira afrontados desde unha reforma estructural, non é unha cuestión de mantemento por parte do colexio. Entón, a pregunta é, cal é o criterio para que estas reformas poidan levarse a cabo? Porque o colexio ten máis de 50 anos. No seu día recibiu unhas ventanas de segunda man que viñan dunha reforma dun colexio de Arzúa que semelo, por iso puderon adotarse as mesmas ventanas. Cal é o criterio da Consellería? Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, presidenta. A verdade, cando lín a iniciativa, levei unha sorpresa grande, pero ainda levo máis grande agora mesmo que acabo de escoitar a vostede, señora deputada. E vou dicir por qué. Falaba vostede de preguntas. É moi bo facer preguntas. Porque se vostede, cando redactou esta iniciativa, fixera preguntas, permítame a expresión, non faría o ridículo político como acaba de facer. Porque non escribiría na iniciativa, na exposición de motivos, o que escribeu, nin diría aquí o que acaba de dicir e que, obviamente, escoitamos todos. Vostede escribe, literalmente, di, en véspera das eleccións municipales do ano 23, a candidata do Partido Popular de Betanzos anunciou unha inminente licitación da que nunca máis se soubo. Literalmente di, da que nunca máis se soubo. Se preguntara, incluso se dera a prensa, nesta comarca, se daría conta de que meteu, como suele dicirse, o pé na sachareira, como se dice na miña zona, ou meteu a pata dun xeito radical. Mire, ese proxecto non só está licitado e adxudicado a unha empresa, xa deu nos medios de comunicación, senón que ten licencia de obra concedida. Licencia de obra concedida, por certo, concedida por unha administración gobernada por unha alcaldesa socialista. Por que non lle preguntou? É inaudito que eu podía entender que metera a pata, como así foi, na parte escrita. Pero que se ratifique na exposición oral é que realmente, con todo o meu respeto, por suposto, descoñece absolutamente a realidade dese centro educativo igual que do Instituto Aguiar. Como pode dicir do que nunca máis se soubo? E como pode volvelo a ratificar aquí cando é unha obra que, fíxese, foi adxudicada o 1 de abril e o 15 de maio ten licencia de obra? E como é posible que se diga que nunca máis se soubo? Mire, este centro, que é un dos grandes centros de Galicia, aí compartimos a visión, lévase investindo en el dende o ano 9 máis de 4,5 millóns de euros. Máis de 4,5 millóns de euros. Agora vamos a ter unha nova intervención. Durará aproximadamente 5 meses. Comenzarase tamén unha vez que rematen as clases. Pero realmente escoitar, como acabamos de escoitar, que non se mira por este centro, tamén se reorganiza o comedor, se mellora a biblioteca, que tamén cita vostede, que non se mira por este centro, igual que non se mira por outro centro que vostede cita aquí, por o Instituto, é realmente, pois non sei, é primeiro disparar, despois preguntar que mellor lle houbera sido e terceiro darse cuenta que dispara con varas de fogo. Moitas gracias. Réplica, señora Longueira. Delle voz ao escaño da señora Longueira, por favor. Gracias. Volto a insistir. Vai a facer unha visita ao Francisco Aguiar. Non hai máis que dicir. Evidentemente, as obras das Mariñas, evidentemente, vostedes a comenzaron e a licitaron en maio, xa estaba metida esta iniciativa. Pero vaya vostede ao Francisco Aguiar. Volto a repetir, máis de 700 alumnos. Non fixeron absolutamente nada. O que fixeron foi importar unhas ventanas de segunda man que viñan dun colexio de Arzúa, Semelo, é dicir, exactamente igual, e que, polo tanto, tiñan cabida neste colexio, e non hai máis. Non fixeron nada máis no Francisco Aguiar.
Nada máis. Un colexio que ten unha das mellores ratios en Galicia. Un colexio que, volto a repetir, fai comunidade e que moitos alumnos de Coruña e de outros centros acaban indo ao Francisco Aguiar precisamente pola lealtade do profesorado cara ao alumnado e pola implicación que teñen en que aqueles nenos e nenas teñan un bo resultado. Un colexio exemplar, con proxectos, ademais, que van máis alá da propia comunidade autónoma. E vostede sabe que non fixeron nada no Francisco Aguiar. Nada. E se vostede cree que o fixeron, porque igual o equivocado é vostede, eu lle digo que vai a facer unha visita ali, que mire como están as instalacións. Un gimnasio onde fan actividades a 1 grado cando son os meses de inverno e outono. Un comedor onde non caben os rapaces, un salón de actos, evidentemente, que aí xa nin nos vamos a meter, porque é un pouco de darlle máis a unha mellor infraestructura, pero o que pedimos é que simplemente vaya a un espacio do Francisco Aguiar que se chaman as porquerizas. Pois así está denominado e así están ali impartíndose as aulas. Vaya usted a velo, porque igual o equivocado é vostede neste sentido. E aproveito para decir unha cousa. Por favor, a toda aquela comunidade educativa que nos este escoitando, despois do que temos visto sobre este tema de violencia de xénero nos últimos días, agarden vostedes e eduquen ben os nenos e nenas para que isto non volte a repetirse. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Moitas gracias, presidenta. Efectivamente, eduquemos ben os nenos para todo. Por suposto, porque vostede acaba de decir, pero tamén para que sexamos capaces de discernir a verdade da mentira e para que non usemos a mentira. E para cando falamos con datos obxectivos e reales e non traslademos por escrito e oralmente cuestións como a que acaba de decir vostede. Mira, tiña aquí un traspaperado, un recorte da Voz de Galicia onde di literalmente vetanzo da licencia para as obras no CIP Bares Villamarín, cunha declaración da alcaldesa que di que vai ser un salto cualitativo no centro educativo de referencia que estamos a falar. Vostede fala do Francisco Aguiar e tamén di que non se fai nada, que temos todo sin facer. Mire vostede, neste centro teñense invertido nos últimos anos máis de €500.000. Máis de €500.000. Non é unhas ventanas, que di vostede unhas ventanas, máis de €500.000 nos últimos anos, con obras como cuestión do pabellón deportivo, escaleta do edificio anexo, carpintería exterior, €500.000 a millón lle parece pouco. En todo caso, eu creo que está ben a palabrería, está moi ben, están ben os discursos altisonantes, pero depois hai que ver a realidade. É obvio que esta estrategia de disparar, preguntar ou non preguntar, e despois darse conta de que estamos con varas de fogueo, sinceramente, é pouco útil ao país. Eu quero que o Partido Socialista sea útil ao país, que sea útil a Galicia, dentro da súa responsabilidade. E por iso lle vou dicir unha cousa. Se vostede ten, cando digo vostede, digo como membro dun partido político, non é unha cuestión para nada personal directa, non? Se vostede ten intención de ser útil ao país e de mellorar as infraestructuras educativas de Galicia, por que no seu momento se posicionou, votou en contra da posta en marcha dun plan nacional de millora das infraestructuras educativas por parte do Goberno do Estado, tendo en conta que a inmensa maioría, unha porcentaxe altísima dos centros educativos de España, se construíron a partir de aí vía para sí, nos anos 80, 90, teñen aproximadamente unha media de 50 anos, e había recursos, había unha ministra que dicía nos va a salir el dinero por das orejas. E había planes para todos, menos para facer un plan de millora dos equipamentos e das infraestructuras educativas de Galicia. E vostede, como xa digo, posicionouse en contra, porque obviamente, se o Ministerio, o Goberno, o Partido Socialista lle di que non se debe facer, pois non o fan. E creo que iso é realmente un problema para vostedes, que non son útiles, en este caso, ao país, nin son útiles a Galicia, moi cómodo para o Goberno do Estado, pero realmente con moi pouca utilidade para todos nós. Eu espero, se vamos a debatir aquí outras cuestións, sexan máis positivos para o sistema educativo de Galicia. Por exemplo, temos registrada unha iniciativa que pide que as obras que se fan nos centros educativos deixen de cotizar o 21% do IVA e pasan a cotizar un 10%. Agardo contar co seu voto favorable, porque iso sería liberar
unha gran cantidad de recursos económicos para a Administración Autonómica que se podían reinvertir en meter nos centros educativos. Obviamente, o Goberno de España, o señor Sánchez, ten que permitirlo. Espero que lle pregunten e que poida ter unha resposta positiva. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Continuamos coas preguntas ao Goberno e aquí produces unha acumulación en aplicación do artigo 159.1 do regulamento por referirse ao mesmo tema e acumúlanse as preguntas referenciadas na orden do día no apartado 5 e no apartado 6. Refírome á pregunta do señor Abalde e dos deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Socialistas de Galicia e do señor Castro García do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre os anuncios da Xunta de Galicia relativos á eliminación do mestrado en Matemáticas da Universidade de Santiago de Compostela e as previsións respecto da súa oferta para o vindeiro curso. Para formular a pregunta por parte do Grupo Socialista, ten a palabra o señor Abalde. Bos días, señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Remarco porque é importante, porque esta pregunta, inda que é sobre un tema concreto dun mestrado, ten que ver con ciencia e ten que ver con universidades. Porque supoño que vostede, dentro do Goberno de Galicia, está encargado de velar pola calidade da docencia, pola calidade do sistema universitario de Galicia, fundamentalmente público, e tamén pola calidade da investigación e da xeneración de talento que se xenera na nosa comunidade autónoma. Ben, pois aí é onde temos que marcar esta situación. É dicir, en este momento no sistema universitario de Galicia temos unha titulación que é o grado en matemáticas, que é unha titulación única no sistema de referencia a nivel estatal, tanto nacional como internacional. E temos un mestrado que dá salida a, digamos, a formación e futuros doctoramento, que tamén temos ese doctorado, de aqueles alumnos e alumnas que queren facer a súa desenvolvemento de investigación nas áreas estructurales e fundamentales de matemáticas, non en áreas de especialización de outros mestrados que tamén hai. Pois, bueno, en aplicación do decreto do ano 2010, o 222, pois resulta que a Xunta de Galicia acaba de retirar a singularidade dese mestrado e, polo tanto, ese mestrado non se vai a poder impartir o ano que ven. A situación en que un mestrado que leva moitos anos, porque este debate xa o tuvemos no ano 2012-2013, en donde tamén por parte da Xunta de Galicia se intentou eliminar este mestrado, e aí apareceron a consideración de titulaciones singulares precisamente para aqueles casos de titulacións que non cumplían os mínimos marcados en ese decreto. E, por lo tanto, o que a Xunta de Galicia retirou esa singularidade basándose en que non cumplía un dos tres criterios que se establecían para decretar esta singularidade. Os criterios son estar vinculado directamente a unha línea de investigación acreditada de excelencia a nivel internacional. Non existen investigadores en este mestrado que estén vinculados a líneas internacionales, ten un vostede como presidente da Axuga. Estar vinculado a sectores considerados estratégicos polo Goberno da Comunidade Autónoma. Me quere decir que a Comunidade Autónoma non considera que as áreas de matemáticas e as matemáticas non son estratégicas para Galicia, para o futuro de Galicia e, sobre todo, para sectores fundamentales no noso desenvolvemento en sectores incluso económicos e sociales. E o último, estar vinculado a centros CIGUS recoñecidos na Xunta de Galicia. Por certo, centros CIGUS que hasta o ano 22 non existían, porque en ese momento foi cando se puso en marcha esta red CIGUS. Pero sí que existía un centro de transferencia en matemáticas, que era o IMATI, que levaba xa moitos anos funcionando, e agora existe tamén outro centro interuniversitario. Por lo tanto, como justifica a Xunta de Galicia o incumprimento destes criterios de declaración de singularidade e, sobre todo, como é posible que esta declaración de singularidade non se aportaran os datos en que se basan a propia facultade? E, por certo, quero Moitas gracias, señora Valde. Ten despois unha segunda intervención. Quen dado o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Castro. Grazas, presidenta. Bo día, conselleiro. Non sei se a vostede lle gustan máis as patacas fritidas ou as cocidas, pero o que sei que a pública me parece que non lle gusta moito. Leva demostrando
bastantes anos, pero que os últimos meses foron a apoteose, a verdade. Porque mentre lle están dando para diante a todo canto, grao, mestrado, doutoramento, universidade privada pasa por Galicia, como diría Mariano Rajoy, a universidade pública ya tal. Pois iso, falemos claro. Vostede sabe como a min que a decisión que están tomando e que van tomar non ten ningún tipo de sentido. Sabe que o seu secretario xeral de Universidades, Díaz de Castro, está cometendo un erro. E sabe vostede como a min, porque non hai ningún tipo de razón, nin académica, nin de investigación, nin, sobre todo, ningún tipo de razón de país que xustifique esta decisión. Vostedes agora van gastar moito en captar investigadores. Moi ben, pero os que están aquí, que pasa cos que están xa aquí e que queren desenvolver a súa carreira de investigación aquí? E ademais, están facendo nun contexto histórico moi concreto, porque sabemos perfectamente que somos a cuarta comunidade autónoma do Estado con maior fuga de talento universitario. A cuarta, e quitan este mestrado. Saben recentemente, por estudos feitos, que toda a fuga de talento universitario nos costa 210 millóns de euros ao ano e 1.300 nacementos menos, pero siguen para adiante con quitar este mestrado. Entón xa aproveito, ten en todo o recinto do Parlamento moitos membros, tanto estudantado como docentes e familias deste mestrado, que saia a falar con eles e elas e lles explique as razóns, intente convencelos por que lle van quitar este mestrado. Iso sí, al César lo que es del César. Vostede conseguiu algo que é moi meritorio, que é conseguir unir a todo o sector. Uniu a todo o sector. E así se ve que en poucos días aí van 5.000 sinaturas en contra da súa decisión, pero moitas moi significantes. Por exemplo, todos e todas as decanas da USC, todos e todas as decanas, todos e todas as decanas das universidades, perdón, das facultades de matemáticas do Estado, todos e todas. E logo, como nos vanagloriamos tanto dos nosos investigadores, pois, por exemplo, Alberto Enciso, Eduardo Sáenz de Cabezón ou José Luis Mascareñas, ainda lle estaba poñendo un tuit hai 5 días parabenizándolo polos seus éxitos, pois asinan contra esta decisión que non ten ningún tipo de sentido. Eu sinceramente creo que sabe que está só neste camiño, que van seguir sós e que non teñen razón. No BNG temos claro unha cousa, a pública moito non lle suman, pero polo menos non lle resten. E así por resumilo, Román, non mates as mates. Moitas grazas. Para darlle resposta, e como é acumulada, ten vostede 6 minutos, ten a palabra o señor conselleiro. 6 minutos. Bueno, moitas gracias, presidenta. Bueno, creo que ten que quedar moi claro que a Xunta de Galicia ten un compromiso firme, moi firme, co sistema universitario público galego. Creo que poñendo en dúbida, pois é faltar a verdade. Temos unhas universidades abertas, cada vez máis accesibles da perspectiva económica e que, sen dúbida algunha, están mellor que fai 15 anos. Temos unha responsabilidade tamén, que é que estas universidades, con todo o que implican, sexan eficaces, sexan eficientes e, por suposto, que teñan calidade na formación e calidade na investigación. Dito isto, é moi difícil compartir as cuestións que se acaban de escoitar aquí en este Parlamento. É certo que existe unha problemática, é certo que existe unha diverxencia entre, neste caso, os responsables dun máster específico co responsable da Consellería, pero eu creo que están, sinceramente, señores do Partido Socialista e señores do BNG sobreactuando. Vostedes o que pensan é que isto é malo para a Xunta e por iso están facendo esta posición. Miren, aquí se están cumprindo os acordos, en primeiro lugar, se están cumprindo os acordos. Vostedes din que se tomou sin ningún tipo de diálogo, se tomou isto a la ligera, casi de xerto arbitrario, como se algún día na Consellería alguén se levantara e dice vamos a fastidiar as másteres de matemáticas e lo hacemos e ya está. O están dicindo así, con esa simpreza. Bueno, pois mire, eso, como se di agora, é un auténtico burdo, mire. Nós temos un diálogo permanente coas universidades, permanente, non hai máis que ver o seu periódico, poden ver os seus xornais e se darán conta, e tamén o que temos é unha serie de acordos
a inmensa maioría de xeito unánime, asinados coas 3 universidades, para organizar a vida dentro das propias universidades e dentro das súas titulacións. Un destes acordos fixa os requisitos mínimos en materia de alumnado, é dicir, o número de alumnos mínimos que ten que ter unha titulación para poder ser ofertada. Tamén falan do oscurantismo, de falta de comunicación, o escriben así, Tamén me parece que é unha sobreactuación. Mire, o procedimento de solicitud de prazas de grado e de máster está absolutamente regrado, é transparente e é coñecido e se repite todos os anos. E o número de alumnos que fixa o decreto do ano 11, naquel ano eran 20 por cada máster. Se foi baixando de xeito consensuado coas universidades, e non me deixará mentir o ex-rector da Universidade da Coruña, fomos baixando consensuadamente para ter un número mínimo de 18 no ano 19 e últimamente de 16. Así está asinado por as 3 universidades e por a Xunta. Pois ben, aquí a Xunta non pecha nada. A Xunta o que fai é que cumpre un acordo existente. E iso leva a que neste caso, como outros máis que teñen feito noutros anos e se farán no futuro, pois se non hai un cumprimento dun criterio asinado e dun requisito asinado por as 3 universidades e por a Consellería, pois o que se plantexa é que non se oferte pois a titulación específica en base a eso. Son as regras comuns que nos demos todos e que debemos respetar, a non ser que tanto o Partido Socialista como o Bloque nos digan que non respetemos os acordos, ou que incumpramos os acordos, ou que os rachemos, sin máis en función dunha casuística concreta. Estou seguro que non piden eso, e que non din eso, porque se din, mal asunto, por dicirlo dun xeito moi resumido. E fala vostede tamén das declaracións singulares, se parou tamén aquí, moi interesante isto, non? Efectivamente, hai un número mínimo de alumnos, pero hai criterio de flexibilización. Cando o mestrado é o único que se oferta nun centro, aí se rebaixa. Cando habilitan para unha profesión, cando forman parte do programa Erasmus Mundi ou cando teñen declaracións singulares. E aquí tamén, fundamentalmente o Partido Socialista, pon en dúbida, ao que vamos de escoitar, os criterios que se utilizan para a declaración de singularidade. Esos criterios están no Diario Oficial de Galicia e falan, por suposto, de investigación acreditada, pero para xustificar esa investigación acreditada é necesario contar, está así fixado, con 2 grupos de referencia competitiva e un de potencial crecemento. Está así na norma. Non é o caso. Ou que estén vinculados cun centro cigos, que non é o caso, ou que non estén vinculados directamente, estamos falando dun máster, como se di no argot, de matemáticas puras, cos sectores considerados estratégicos para Galicia. Non reúne ningún dos 3 requisitos. E non o di este conselleiro, o di a Axencia de Calidade do Sistema Universitario de Galicia, o di a ACSUC, o di quen evalúa e quen di que unha titulación pode manterse ou non. E isto non sei a verdad porque lle sorprende tampouco a vostede, lle sorprende ao deputado do Partido do Bloque. Fai 2 anos tamén se presentou unha declaración de singularidade, se presentou 2 anos seguidos exactamente a mesma, sin facer cambios que poidesen modificar a argumentación que se presenta. Tampouco é certo, como se di, que, neste caso é o Bloque, que di que vai acabar co mestrado de matemáticas, como se non houbera máis mestrados de matemáticas. Hai 3 mestrados de matemáticas na facultade. 3. Un de matemáticas industriales, un de técnicas estadísticas e este. Pois mire, dato cuantitativo, é un puro dato cuantitativo. En matemática industrial hai 86 matriculados, 46 das universidades galegas. 46 das universidades galegas. En estadística hai 60. Neste temos nos últimos 3 anos unha media de 12. E ese é o dato frío e que realmente tamén deixa en evidencia outro argumento que vostedes din que afecta a investigación. Home, a investigación comeza cando alguén comeza a súa tese de doutoramento, non cando está no máster. E pode haber carreira investigadora facendo outro máster, sin dúda alguna, ou acceder aos cursos de doutoramento. E siga habendo, como se acaba de dicir, mestrados dispoñibles na facultade. Moitas gracias, señor conselleiro. Ten despois sigo na seguinte. Moitas gracias. Réplica, señora Balde. Señor conselleiro, a sobreactuación dígaselo aos alumnos que están aí arriba e os que estuveron diante do Parlamento e ao decano da Facultade de Matemáticas. Esos son os que vostede acusan de sobreactuación. Non faga trampas
ao solitario, non ao solitario, sino aquí que estamos. Está comparando vostede con outros mestrados que están organizados por 3 universidades e por 5 universidades, como é de Matemáticas Industriales. E, por tanto, non son comparables. E, sobre todo, que dan acceso de outras titulacións distintas ás de matemáticas, porque o mestrado de matemáticas son fundamentalmente para as áreas de matemáticas. Por lo tanto, non compare. Non compare. E hai determinadas áreas que a investigación que van a realizar despois no doutoramento está vinculado a áreas específicas de matemáticas que son as que se imparten en este mestrado de matemáticas. Nós aquí non estamos defendendo cuestións porque son malas para a Xunta, non. Estamos defendendo cuestións que son boas para o sistema universitario de Galicia. Vostede pode entender o empobrecemento que supón para o sistema universitario de Galicia perder un mestrado como é o mestrado de matemáticas. Eu sendo, como vostede recorda, sendo vicerrector da Universidade de Santiago, da Universidade da Coruña, defendín que este mestrado no ano 2013 tiña que permanecer. Por que? Polo sistema universitario, pola calidade da formación do sistema universitario. Vostede non é o conselleiro de Facenda, non está velando pola eficiencia económica, non, está velando pola calidade do sistema universitario. E, por lo tanto, lle pido que reconsidere esta decisión, porque non vai a supoñer maior eficiencia, porque o profesorado xa está na universidade, non vai haber unha reducción de costes para a universidade, pero sí vai haber un empobrecemento que vai a ser moi difícil o retorno, porque vostede plantexa que este un ano sin funcionar. Un máster deste tipo, que leva anos e anos funcionando, que deixe de funcionar un ano, supoñe matar o máster. Por lo tanto, non tomen decisións desde o punto de vista de eficiencia económica e tomen decisións respecto á calidade educativa. Por favor, reconsideren esta decisión, fagan caso ás alegacións da facultade e poñan en marcha para o curso que ven este mestrado de matemáticas. Moitas gracias. Réplica do Bloque Nacionalista Galego, señor Castro. Grazas, presidenta. A verdade é que vostede me veña a falar hoxe aquí da Axuga cando onte mesmo sacou un informe dicindo que se merecía totalmente excelencia en contra da decisión que van tomar, que o nomeou vostede mesmo presidente da Axuga, por favor. E logo fala de sobreactuar. Miren, colleron uns papéis e encheron a recta do hórreo da xente que asinou contra esta dirección. Valle dicir á xente, a rapaza ou o rapaz que se ten que ir a Madrid ou a Barcelona a estudar o día seguinte porque non ten este mestrado que está sobreactuando. Por favor, polo menos respeten un pouco a xente que os escoita. E aquí hai dous xitos de actuar clarísimos. Un é o da privada e outro é o da pública. A privada, cando hai unha lei galega de universidades que che di que non podes reduplicar a oferta pública que hai na universidade pública, vai a redundancia, vostedes que fan? 3 grados de dereito que hai xa no noso país, chama a banca, pois hai que meter unha na privada. 8 grados de enfermería que hai no noso país, chama a banca, pois hai que meter unha na privada. En cambio, este é o único máster que hai en todo o país e este hai que quitalo, porque é da pública. E por iso xa lle falo directamente á xente que vive hoxe. Mirade, se viñesedes na maleta con un logo dun banco, teríades moitas máis opcións de manter este mestrado, pero como vides cunha universidade pública, pois cambia xa cousa. E sobre todo por todo o que levamos escoitando estes días de neutralidade ideolóxica nos centros de estudo. Vostede pensa que pechar un máster na pública con todo o necesario que é, mentre se dá para adiante a todo na privada, non hai ideoloxía. Hai unha ideoloxía moi clara e moi civilina, que é que quen máis cartos ten, máis oportunidades ten. Así de claro. E no BNG recoñezo yo. Xa para rematar, tería moitísimas cousas que dicir, pero xa para rematar. Temos ideoloxía tamén na educación, de defender a pública. Por que? A que tanto a min como a calquera persoa que está aquí ou fora no noso país nos fai iguais. Vostedes parece que quedan máis na desigualdade. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro.
Bueno, moitas gracias, señores deputados, especialmente do Bloque, por recordarme que eu fui un estudante sempre da pública e son profesor da pública. E agradezo moito que mo recorde. E, bueno, volvendo ao que estaba dicindo anteriormente e volvendo á cuestión da excepcionalidade, creo que tamén é importante saber, nós temos unha aposta, creo que todo o mundo sabe, porque a nosa universidade teña calidade, sexa accesible, sexa comprometida, e, de algún xeito, tamén sexa sostible e teña, digamos, unha racionalidade e se cumpran, importantísimo, se cumpran os acordos asinados por as 3 universidades e por a Xunta de Galicia, que é o que permite racionalizar o noso traballo. Home, non se toman decisións á lixeira, non se toman. Mire, este máster leva dende o ano 18 e 19 tendo, de algún xeito, unha serie de... tendo unha baixa demanda, o que vamos a ver comparativamente cos outros, e sempre houve unha excepcionalidade respecto ao número mínimo de alumnos, dentro do curso 18-19. Se buscaba con isto dar tempo a que se pudese encauzar ou reconducir a situación. A verdade, hai informes de seguimento, vostede citou a ACSUC, pois mire, hai unha frase moi concreta da ACSUC, que tamén ten que ver moito nestas decisións, porque é quen fai os informes, insisto, que di que non consta no plan de mellora acción concreta algunha destinada ao incremento do alumnado de novo ingreso. Eso di literalmente, neste caso, a ACSUC, e o digo porque non se toman decisións a lixeira, senón despois dunha evaluación feita por profesionais independentes que vostedes o acaba de citar aquí para a súa causa, co cual non negará a independencia da ACSUC. E respecto ao máis importante, creo que é o máis importante deste debate, onde se ve moita demagoxia, se ve moita búsqueda de aplauso fácil, pero o máis importante é, e eu creo, e tamén habendo aquí persoas involucradas en este máster, a nosa total disponibilidade a partir de mañá, sentarse para ver como se pode reorganizar a organización deste máster para que non sexa un máster que perde alumnos de xeito progresivo, que ten unha demanda, como acabamos de dicir, nos 3 últimos anos de media 12 alumnos, e sexamos capaces de millorado. Se unha administración, se un servicio público non millora, se un servicio público non ten capacidade de reorganizarse, pois malamente se moven e se sustentan as políticas públicas. E para que unha formación poida ter o recoñecemento social, ten que ter un número mínimo de alumnos. Senón, que estamos facendo? Que estamos facendo? E xa digo desde aquí, a partir de mañá, estamos a disposición dos responsables deste máster, dos responsables da facultad, para sentarnos a falar en serio, e ver que se pode reformular en este máster para que teña e poida acadar o número mínimo de alumnos necesario para o seu mantemento, número mínimo que non é arbitrario, que xurde dun acordo asinado entre as 3 universidades e a Xunta de Galicia, e se queremos un máster de calidade, teremos que ter o máis importante, que é o alumnado que despois podrá aplicar o coñecemento adquirido en este máster. O cual, máxima disponibilidade para poñer a disposición os servizos administrativos da Secretaría Xeral para diseñar, para evaluar, para mellorar, para analizar, para diseñar unha nova oferta de máster para o curso que ven, que poida e dé resposta aos requirimentos da sociedade. Porque nós traballamos para a sociedade. Calquer goberno, calquer administración pública ten que traballar para a xente, para a sociedade. E temos que cumprir os criterios. Os criterios están clarísimos. Os asinamos coas 3 universidades, os publicamos coas 3 universidades, e vostedes nos están dicindo aquí que os incumpramos. Literalmente están dicindo que se incumpra un acordo acordado coas 3 universidades e coa Xunta de Galicia. Creo que iso non ten sentido e non se pode tampouco negar en ningún momento a búsqueda e a capacidade de chegar a acordos entre o sistema universitario público e a Xunta de Galicia. E insisto, collan hoxe o xornal que se darán cuenta perfectamente. Pero bueno, a min xa me tardaba, tamén teño que dicido, que xa dixen as palabras tótem, pois dunha forma de facer política onde todo é falar de recortes, falar de privatización, ora falan tamén do conflito,
o conflito, non hai formación política tan potente como a UPG, que sin presentarse ni unha sola vez a unha elección é capaz de mandar nun sindicato e é capaz de mandar nunha forza política, e onde hai un chamamento clarísimo ao conflito. E creo que vostedes están en ese conflito, xenerando unha dualidade público-privada, ricos, pobres. Bueno, ese discurso que efectivamente é o discurso das venas abiertas de Latinoamérica, que afortunadamente se ha pasado moitas décadas, moitísimas décadas por encima e non se sostenta. E creo que ao final, miren, ao final o que queremos todos é que este máster, igual que calqueira outro máster da Universidade Pública Galega, teña calidade, cumpra os requisitos e poida formar aos alumnos e as alumnas de hoxe que van ser o día de mañá fantásticos profesionales. E por eso digo que nos sentemos para diseñar, para rediseñar, para reformular a oferta deste máster, para que dé cumprimento aos requisitos que se piden e podamos seguir formando nesta universidade, nesta facultade, a profesionais na matemática. Hai 2 másters que teñen un número de alumnos moi importante, hai un que, por desgracia, non o ten. Vamos ver por que non e vamos a traballar para que o teñan. Moitas gracias. Moitas gracias, señor conselleiro. Pregunta de dona Cristina Sanz Arias e 8 deputadas e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre o balance do primeiro ano de funcionamento da Oficina Económica de Galicia. Para formular a pregunta e por tempo de 3 minutos ten a palabra a señora Sanz. Gracias, presidenta. Bo día, señora Lorenzana. No contexto económico actual, a simplificación de trámites administrativos e o áxil acceso á información constitúen factores clave para a competitividade e o desenvolvemento de proxectos empresariais. A dispersión normativa, a complexidade dos procesos administrativos e a falta dun acompañamento firme son barreiras de entrada que exixen respostas claras, coordinadas e útiles por parte da Administración. Non é novo dicir que a burocracia excesiva frea ou mesmo paraliza moitos proxectos empresariais que poderían contribuir activamente ao desenvolvemento do noso tecido productivo. De feito, as PEMES, así como as persoas traballadoras autónomas, enfróntanse a miúdo a unha maraña de procedementos burocráticos complexos que retardan a posta en marcha e o crecemento das súas iniciativas. Ademais, a transformación digital e a implementación de mecanismos de tramitación simplificada debe ir da man dun modelo de atención próximo e personalizado. Non basta con digitalizar procesos se estes seguen sendo complexos e se os usuarios non atopan un acompañamento axeitado. Neste contexto, os emprendedores, os empresarios e os traballadores autónomos precisan dunha administración colaboradora que implante ferramentas innovadoras que lles permitan centrarse no que verdadeiramente importa, que é a actividade económica, emprego e riqueza para Galicia. Por iso, contar cun mecanismo eficaz que coordine o acceso á información ás empresas resulta esencial para a promoción do emprendemento, para a consolidación do tecido empresarial e tamén para a atracción de novos investimentos. Neste sentido, concibiuse a Oficina Económica de Galicia, dependente do Instituto Galego de Promoción Económica que vostede preside e que acaba de cumprir un ano de funcionamento, como instrumento para acompañar, simplificar, coordinar e, sobre todo, achegar solucións reais ás persoas que invistan e que crean e manteñan emprego nesta terra. Esta oficina funciona como a canle única de atención especializada para acompañar as nosas empresas e as nosas industrias, para reducir a burocracia e para ir da man do tecido productivo. Queremos posicionar a Galicia como destino atractivo e diferenciado para o investimento, atraer e facilitar a implantación de novos negocios, seleccionar e captar os investimentos que complementen as cadeas de valor e favorecer o mantemento e ampliación dos investimentos que xa existen en Galicia. Queremos, en definitiva, que os empresarios e emprendedores teñan unha porta a que chamar e que saiban que dentro dela atoparán un equipo que os vai acompañar na súa aposta por Galicia. Señora conselleira, cal é o balance do primeiro ano de funcionamento da Oficina Económica de Galicia? Moitas grazas. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Economía e Industria, dona María Jesús Lorenzana. Grazas, presidenta. Bo día, señorías.
Ben, pois, no escenario económico actual que define vostede na exposición da pregunta, cada vez máis complexo, cada vez máis globalizado e cada vez máis exixente, pois, sen dúbida, a cooperación público-privada convértese nunha prioridade, ou así o pensa o Goberno de Galicia, para calquera administración que realmente queira acompañar o tecido productivo. Non abonda solamente con programas ou con convocatoria de liñas, de axudas, de préstamos, de apoios, senón que temos que estar a carón das empresas e comprender as súas necesidades reais e actuar con axilidade. Esta é a convicción da que nace a creación desa Oficina Económico de Galicia, unha estrutura nova, pero integrada dentro do IGAPE, e que o que pretende é establecer un novo modelo de relación entre a administración e as empresas. É un modelo de proximidade, é un modelo de acompañamento continuo e personalizado, e creemos tamén que é un instrumento estratégico como punto de entrada á administración galega de calquera empresa ou de calquera iniciativa económica que se queira implantar en Galicia. Pregunta vostede polo balance, pois neste primeiro ano levamos máis de 22.600 consultas atendidas, máis de 1.000 reunións presenciais con empresas e, sobre todo, o modelo de funcionamento é un modelo que pon o foco na eficacia e na axilidade. O 85% das consultas se están resolvendo no acto grazas a un equipo humano especializado e super comprometido co traballo desta oficina. Son máis de 100 profesionais entre o equipo propio e o personal propio do IGAPE, que son recursos humanos moi coñecedores da realidade empresarial, dos marcos de apoio existentes e dos procedementos administrativos, pero que están reforzados cunha rede de colaboradores externos. Temos expertos en áreas clave como financiamento, enerxía, innovación, estrategia empresarial. Estamos tamén actuando en novas temáticas. O exemplo claro foi a creación desa oficina ad hoc dentro da Oficina Económica na área de seguridade e defensa aeroespacial, que acabamos de anunciar dentro da nova estrategia, pero traballamos noutras temáticas, por exemplo, na área de climate proofing, para garantir que os proxectos de infraestructuras estean deseñados tendo en conta os impactos actuais e futuros do cambio climático. A misión da oficina é clara: desburocratizar, simplificar e achegar a administración ao ritmo real de actividade económica e, sobre todo, un instrumento dinámico que se vai adaptando. Acabamos de anunciar un punto de atención permanente en Madrid e que colabora, ademais, con axentes externos como pode ser Investing Spain, ICEX, actores institucionais cos que cremos que temos que ter tamén unha colaboración. Está sendo xa copiada por outras administracións porque funciona e porque resolve e conecta coas empresas. Creemos que é unha nova forma de facer política económica e que demostra tamén unha forma de facer país e de visualizar Galicia como un territorio confiable para a inversión e para os empresarios. De momento nada máis. Grazas. Muchas gracias. Réplica, señora Sanz. Moitas grazas, presidenta. Señora conselleira, noraboa polo balance que ven de presentarnos. O que desde o Partido Popular non facemos, a diferencia de algunhas formacións políticas da esquerda, é demonizar aos empresarios e aos emprendedores. Non son os nosos inimigos. Non creemos nesa falacia de que só traballan para recortar dereitos e só pensan no seu propio beneficio. Para que un país avance, necesitamos do concurso de todos, tamén dos que arriscan o seu patrimonio e dedican a súa vida persoal e profesional a poñer en marcha unha iniciativa que xere riqueza e emprego en Galicia. Por iso, parécenos especialmente positivas iniciativas como a Oficina Económica da Xunta e queremos aproveitar para convidar o uso a ese servicio. A quen? Pois a persoas emprendedoras ou autónomas que precisen de información e apoio para comenzar o seu negocio. As empresas galegas que queran investir, medrar, mellorar a súa competitividade, innovar ou buscar novos mercados. E tamén as empresas de fora de Galicia que estean estudando como establecerse na comunidade ou investir neste territorio. Finalmente, poñer en valor que esta oficina, como explicou, se concibe como un espazo vivo que se adapta ás necesidades dos sectores productivos ante os desafíos que vayan surdindo nun entorno tan cambiante. Por exemplo, hoxe en día, no reto que supón a política arancelaria de Estados Unidos. Inmediatamente a Xunta puxo en marcha dentro desta oficina económica un espazo de asesoramento técnico especializado en colaboración coa antena do IGAPE en Miami para prestar atención directa ás empresas e facer un control actualizado da evolución do impacto arancelario. Medidas nas que nos gustaría que afonde na segunda quenda. E digo isto porque onte aquí nesta Cámara os grupos da oposición non deron ningún valor ás iniciativas da Xunta.
Remato xa, unha oficina económica útil que sirva o obxectivo marcado polo presidente Rueda de captar investimentos e continuar simplificando o camiño ás empresas que queran implantarse en Galicia. Galicia conta coas persoas, talento e recursos. Galicia conta cunha administración proactiva e profesional que actúa e que se anticipa. Moitas grazas. Réplica do Goberno, señora Lorenzana. Grazas, presidenta. Agradezo o interese en formular esta pregunta porque, ademais de, efectivamente, facer un balance cuantitativo e cualitativo do que supón o primeiro ano de funcionamento da oficina, permite tamén poñer en valor o carácter estratégico que ten este instrumento para a política económica e tamén, efectivamente, a política comercial do Goberno galego, nun momento, ademais, pois especialmente intenso, digamos, no eido internacional. Falaba antes da versatilidade que ten a oficina. A oficina nace precisamente configurada como unha estrutura absolutamente viva que ten que adaptarse aos desafíos económicos que vayan surxindo. O exemplo clarísimo pois, é o que está sucedendo coa política arancelaria dos Estados Unidos e como, a través da oficina e dese contacto directo, desa capacidade de adaptación, pois temos conseguido, creo, implementar un primeiro grupo de medidas moi axustado ao que as empresas actualmente están necesitando. En primeiro lugar, precisan dun acompañamento da Administración ante a incerteza que xa expliquei nesta Cámara en anteriores comparecencias da situación comercial actual. Isto permitiu traballar cunha oficina técnica específica dentro da oficina económica, coordinada coa antena do IGAP en Miami, para dar información actualizada importantísimo ás empresas, pero tamén para ofrecer asesoramento técnico e para ofrecer solucións e reformular estrategias de exportación. O que pretendemos é non somente informar, como digo, senón tamén actuar e facilitar esas adaptacións ou mesmo permitir abrir novas portas comerciais. De feito, a oficina, en relación ao que vostede preguntaba, mantivo xa reunións con representantes dos principales sectores como o clúster agroalimentario, naval, o biotecnolóxico, materiais de construción ou as TIC, para avaliar o impacto real das novas tarifas e tamén para establecer estrategias de mitigación e, como digo, importantísimo, esa coordinación, ese apoio directo coa antena do IGAP en Miami. En este contexto é o que nos permitiu estar xa a piques de publicar a nova liña de préstamos anunciada despois de escoitar os sectores a través desta oficina e de coñecer realmente que se adaptan ás súas necesidades. Préstamos que van ter unha carencia de 4 anos, o doble do habitual, para reforzar esa capacidade de adaptación das empresas exportadoras e un novo servicio de consultoría internacional dentro do programa Reacciona, creemos que tamén é clave. Isto é o que significa ter unha oficina económica útil, poder pasar da diagnose dunha determinada situación de xeito absolutamente inmediato á acción e poder acompañar os sectores nun contexto internacional económico absolutamente cambiante. Pretendemos ser unha administración económica amigable, pretendemos continuar facendo crecer as nosas empresas que exportaron máis de 31.000 millóns de euros o ano pasado e pensamos que a Oficina Económica de Galicia, co plan de internacionalización, está sendo peza clave en toda esta estrategia. Seguiremos reforzándoa, seguiremos conectándoa co mundo e seguiremos converténdoa nun verdadeiro centro da estrategia económica ao servicio de Galicia. Nada máis, gracias. Continuamos coas preguntas, neste caso de don Iago Suárez Fernández e dona Mercedes Queixas Zas, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre o grado de información que ofrece o Goberno galego ao Parlamento verbo da candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade e dos seus plans de futuro para esta comarca. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Suárez. Moi ben, moitas grazas, presidenta. Señorías, señor conselleiro, voulle ser moi directo. Teñen vostedes algo que ocultar? Seguen sen enviarnos a candidatura da Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade, a pesar de que temos dereito a ela polo artigo 9 que regula esta Cámara. Igual teñen algo que ocultar, tal e como ocultaron unha denuncia por agresión sexual de todo un conselleiro da Xunta de Galiza, o conselleiro do Mar, que ocultaron durante meses, mentres o despediron con loubanzas, aplausos e homenaxes a un presunto agresor sexual, e nin vostede, nin ningún membro do Goberno galego, nin ningún deputado do Partido Popular tivo a máis mínima palabra coa vítima. Este é o feminismo do Partido Popular. Nin vostede, nin ningún membro do Goberno galego tiveron unha palabra coa vítima. En fin, o que si nos ocultan, ou igual
que esta denuncia de agresión sexual é a candidatura, como digo, da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Por que non nos la envían? Pregunto. Hai algo que ocultar? Hai algo que non poidamos saber? Desta vez parece ser que sí que se presentou en firme a candidatura, non como hai uns anos, no 2021, cando o alcalde de Madrid, o señor Almeida, lle la mandou retirar e vostedes, obviamente, sin rechistar, obedeceron. Igual non o cree, señor conselleiro, pero esta ocultación, esta opacidade, cunha cuestión tan importante como é a candidatura a Patrimonio da Humanidade, crea moita reticencia por parte da poboación local, dentre a cal eu me inclúo. Normal. A xente pregúntase, e digo yo con coñecemento de causa, que vai pasar o día seguinte da presentación da candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade? Que vai ser do sector vitivinícola, os verdadeiros garantes de que se mantén a paisaxe da Ribeira Sacra, viticultoras e viticultores que, grazas á produción de viño en bancais aos pés dos ríos que conforman a Ribeira Sacra, o Miño, o Cabe ou o Asma, son eles os verdadeiros garantes de que se mantén unha paisaxe e de que actualmente hai candidatura de Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. A Ribeira Sacra gracias á produción de viño en bancais. De non ser pola viticultura, non se estaría falando de patrimonio da humanidade. Hoxe por hoxe, o sector vitivinícola está en perigo, non está garantido daqui a 15-20 anos. Sabe vostede cal é a media de idade das viticultoras e viticultores da Ribeira Sacra? 60 anos de media de viticultoras e viticultores. Quen vai producir o viño? Vostede? Eu? Quen o vai facer? Que vai ser da candidatura da Ribeira Sacra? Retiraránola daqui a uns anos, o cal pode pasar e xa ten acontecido en outras ocasións. Se algo aprendemos da anterior candidatura é que vostedes non coñecen o territorio ou non o queren coñecer. Aquí teño o mapa que vostedes presentaron da anterior candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Como pode ver, aquí na zona que está en vermello é a zona que vostedes catalogan como posible patrimonio da humanidade. Están aquí as diferentes comarcas de Lugo e Ourense, de Chantada, Terra de Lemos e Quiroga, e na zona de Ourense, a propia comarca de Ourense tamén a de Terra de Caldelas. Aquí hai un erro clamoroso neste mapa que vostedes presentaron a patrimonio da humanidade, que está aquí, na comarca de Chantada, concello de Taboada. Hai aquí unha parroquia na zona sur do concello de Taboada que se chama Sobrecedo. Senlleira, acabo rápido, Senlleira en produción de viño que vostedes non incluíron na candidatura da Ribeira Sacra. Rolda de réplica, señor conselleiro. Moitas gracias, señora presidenta. Señorías, señor Suárez, sinto darlle unha vez máis a espalda, pero as costas, pero non a distribución deste hemiciclo non permite facelo de outra maneira. Dicirlle que, evidentemente, este goberno non ten absolutamente nada que ocultar. Non ten nada que ocultar nin na candidatura da Ribeira Sacra, nin en outro tipo de cuestións, por suposto. Lle digo que, lle recordo, non sei se vostede é coñecedor ou non, pero o pasado 12 de novembro, en resposta a traslado de petición de documentación da proposta da candidatura a Ribeira Sacra, recibiron vostedes esta documentación. Esta documentación é a proposta por artigo 9 que se lle remiteu ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista en relación á documentación presentada en torno ao proxecto de Ribeira Sacra. O mellor non teñen vostedes coordinación, interlocución, o mellor non falan dentro do seu grupo político, o mellor teñen que pasar toda esta información previa filtro por outros organismos que manexan o partido e que ao mellor non lle chegan a vostedes, pero lles podo garantizar que o Goberno cumple cas súas obrigas e xa lle digo que esta documentación que vostedes pediron foi remitida o 12 de novembro. Non só eso, senón que ademais este conselleiro compareceu en varias ocasións neste Parlamento para dar conta da estrategia de Ribeira Sacra. Maio de 2024, agosto de 2024, respóndese a dúas preguntas escritas do Bloque Nacionalista Galego. Outubro de 2024 se resposta tamén en este Parlamento a unha pregunta oral no Parlamento de Galicia en relación a Ribeira Sacra. 30 de outubro, na comparecencia de orzamentos, falase expresamente da estrategia que temos en torno a Ribeira Sacra. 12 de novembro, respóndense a dúas solicitudes de acceso a información do BNG e do PSOE. 12 de novembro, esta documentación que lle foi remitida aos grupos políticos. 6 de maio de 2025, comparezco a petición propia para dar conta do estado actual da candidatura. Congresos no territorio, pasado 28 de outubro fixemos o Congreso Fontes en Nogueira de Ramuín, onde participaron todas as entidades que levan colaborando neste proxecto. Cal é o problema?
Que información, que parte da información lle falta ao Bloque Nacionalista Galego? Pois a verdade é que o descoñecemos. Eu creo que neste caso, unha vez máis, o BNG non busca información. O BNG busca confrontación. E esta é a realidade da súa estrategia, defendendo ou indefendible, en este caso, cando falamos de un proxecto fundamental, estratégico para as provincias de Lugo e Ourense. Un proxecto que ten unha implementación, que ten un compromiso social importante no que participaron moitas entidades, moitos organismos, e me sorprende moito que veña vostede aquí a poñer en cuestión esta iniciativa que será trascendental, fundamental para o territorio. Deberían de estar aliñados co Goberno en un tema tan importante como este e non estar confrontando como fan habitualmente. Ten outro segundo turno. Réplica, señor Suárez. Grazas, presidenta. Señor conselleiro, non me importa que me dé a espalda. Con tal de que non lle dé a espalda á poboación da Ribeira Sacra, xa estaríamos contentos e que non gobernen de espaldas á poboación. Cando falamos de ocultación, señor conselleiro, referímonos ao seguinte: onde está un plan de emprego para a Ribeira Sacra? Onde está un plan de vivenda? Onde está o plan de remuda do sector vitivinícola da Ribeira Sacra? Non hai nada. Deixen de utilizar a Ribeira Sacra como un simple parque temático onde parece que non vive xente, onde parece que non traballa xente. Vivimos e habitamos o territorio, claro que sí, necesitamos que se goberne tamén para nós e non de espaldas a nós. Onde está a súa defensa do románico? Un sector un dos factores verdadeiramente diferenciais da Ribeira Sacra, o románico, a maior concentración do románico de toda Europa. Nós temos registrados desde o BNG decenas de casos de románico e de edificacións singulares caendo. A Casa de Torno do Sabiñao, cun escudo de armas do século XVI no suelo, a antiga igrexa de San Pedro de Cela de Louredo en Ribas de Sil caendo, a Casa de Mirelfe enchantada, caída, o Pazo de Súa Torre enchantada tamén caendo, a Torre de Arcos de Chantada, singular edificación da revolta en Mandiña, tamén prácticamente no chao, o Pazo Vilar de Taboada xa derruído a súa metade, Mosteiro de San Salvador do Asma, sobre o cal xa lle teño preguntado, tamén foron roubados del diferentes pezas de valor incalculable, non se sabe actualmente onde están, a Casa da Abadía de San Vitorio de Ribas de Miño, en fin. Esta é a súa defensa do territorio e a súa defensa da candidatura da Ribeira Sacra. Xa lle teño dito que a UNESCO pode retirar declaracións de Patrimonio da Humanidade. Pode retirar. E esta é unha candidatura que é carne de cañón para que sexa retirada nun futuro. Porque vostedes non cuidan o territorio absolutamente nada. Cal é o plan de turismo do Xunta de Galicia para a Ribeira Sacra? No pasado mes vimos exemplos como estes, ata 4 exemplos como estes, de autobuses que se quedan atrancados na Ribeira Sacra. Que vai pasar despois de que a Ribeira Sacra sexa declarada Patrimonio da Humanidade, se que ao final o é? Se non teñen plan, por favor, comuníquense cos comunidades locais e non gobernen de costas á poboación local. Moitas gracias. Replicado o Goberno, señor López Campo. Moitas gracias, señora presidenta. Bueno, lamento moitísimo, de verdad, señor Suárez, lamento moitísimo a súa actitude. Por lo que desprende das súas palabras, parece que o mellor que lle pode pasar a Ribeira Sacra é que esta candidatura ao final fracase e non sexa declarada Patrimonio da Humanidade. Parece mentira, me parece increíble que vostede, sendo diputado desa zona, ademais, do Concello de Chantada, parece increíble que veña a utilizar e a poñer en cuestión e a xogar con un tema, con unha estrategia tan importante para o futuro dese territorio. Me parece de verdade unha deslealdade absoluta que espero que chegue aos seus veciños de Ribeira Sacra e escoite. Non me extraña moito a súa estrategia porque lle vou a decir máis. Mire que preocupados están, señorías, os alcaldes e o Bloque Nacionalista Galego que precisamente tanta espalda, tanta costa llevamos a dar a Ribeira Sacra que mañán personalmente eu estarei nos Peares facendo unha xornada de traballo en relación ca candidatura de Ribeira Sacra e saben vostedes cales son os 3 únicos alcaldes que non van a acudir? Os dos gobernos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego. Ese é o compromiso, non sei se serán, non sei se obedecerán, non sei se obedecerán a ordes da UPG ou do Bloque Nacionalista Galego ou de calquera outra forza política que manexe ese conglomerado de partidos. Pero sí é certo que os únicos que non van a estar en esa xuntanza onde se lle vai a dar información e traslado de toda a documentación son os alcaldes do Bloque Nacionalista Galego. Esa é a realidade que os define a vostedes. E despois poden facer a demagoxia
que consideren oportunos. Dígolle máis, a documentación téñena, non sei se vostedes a leron, pero hai unha páxina que lle recomendo que a consulten, unha páxina web, ademais saiu en todos os medios, en todos os diarios, na Voz de Galicia, no Faro de Vigo, teñen vostedes, se quere, despois lle dou copia, na región de Ourense, en calquer outro dos medios se publicou unha páxina web destinada exclusivamente para colgar toda a información da estrategia que temos desarrollada en torno á Ribeira Sacra. E lle digo máis, fala vostede daquelas cuestións que hai que acometer. Evidentemente, hai retos de futuro, a Declaración de Patrimonio Mundial vai a permitir que exista, que teñamos unha estrategia definida, unha estrategia planificada, unha estrategia coordinada no territorio. Evidentemente, hai un compromiso orzamentario vinculado á Declaración de Ribeira Sacra, é unha das cuestións fundamentais tamén para a Declaración de Patrimonio Mundial, e o que sí, unha vez máis, eu vou decir, creo que lle quedou claro, que lle quedara claro, pensei, na miña anterior intervención, cando comparecín aquí, lle contestei a señora Queixas, e yo digo a vostede, porque parece que non lle quedou claro, quen presenta as candidaturas a Ribeira Sacra e as candidaturas a Patrimonio Mundial é o Goberno de España. É falso e é mentira, tajantemente mentira, que o Goberno galego retirase a candidatura no ano 2021. O único que pode presentar e retirar candidaturas é o Goberno de España. Por lo tanto, deixen de mentir, deixen de faltar a verdade e deixen de engañar a veciñanza de Ribeira Sacra e apoyen este proxecto fundamental para Galicia. Rematou o tempo, señor conselleiro. Continuamos coa orden do día, coa última pregunta de feito da sesión plenaria de dona Carmela González Iglesias e dona Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o impacto da ampliación do Porto Deportivo de Baiona e da presión turística nesta vila. Para formular a pregunta, como sabe, 3 minutos, señora González. Moitas grazas, presidenta. Señora Villaverde, as mulleres galegas non nos representa a posta en escena indecente do seu nomeamento a consecuencia da imputación do seu predecesor por agresión sexual. Unha posta en escena da que vostede tamén foi partícipe, da que vostede tamén ten a súa propia foto da vergoña, conselleira, abrazando e bicando o presunto agresor para mostrarlle en público a súa solidaridade e recoñecemento sen decir ningunha soa palabra de apoio á víctima. Desde o BNG queremos trasladar todo o noso apoio e solidaridade a esta e a todas as mulleres valentes que denuncian e decímoslle que non están soas. Somos moitas as que estivemos, estamos e estaremos loitando para que a vergoña estea do lado do agresor e dos e das que os amparan e agochan. Os 4.200 metros cuadrados de recheos para ampliación do Porto Deportivo de Baiona están a provocar o rexeitamento da veciñanza que quere vivir no seu concello e protexer a Baía de Baiona. O modelo de turistificación masiva do Partido Popular é insostible, con consecuencias que dificultan a vida cotiá das baionesas e dos baioneses. Baiona é un dos concellos co prezo da vivenda máis alta, o que fai imposible mercar ou alugar unha vivenda, e os mozos e mozas baionesas vense na obriga de marchar do seu concello para empezar un proxecto de vida. O pequeno comercio ten serias dificultades para manter a persiana subida e son moitos os que pecharon e pechan, xa que é imposible manter un negocio con ingresos só durante 2 meses do ano. E prácticamente a diario, durante o verán, padecen insufribles atascos de tráfico nas estradas de acceso á vila que colapsan e dificultan a comunicación para o seu día a día, para ir ao traballo, para ir a un centro hospitalario ou cualquier outro servizo na cidade de Vigo. A ampliación do Porto Deportivo é un paso máis para ese avance do turismo de masas que non ten en conta as consecuencias sobre a veciñanza, alén de que un novo recheo vai ter consecuencias nefastas para a Baía de Baiona, tal e como indica o informe de avaliación ambiental estratégica do Plan Especial do Porto de Baiona. Vai ter graves afeccións na paisaxe, ao modificar a fachada marítima de Baiona, no patrimonio natural, xa que o recheo vai ocupar hábitats no que existen
elementos naturais e preservar e provocará contaminación que afectará as especies mariñas e a calidade da agua, na atmósfera e no cambio climático polo aumento de tráfico marítimo terrestre, nos ciclos hídricos, como xa está facendo na praia de Santa Marta, coa modificación nas correntes mariñas. Conselleira, a pregunta é clara e vai vostede paralizar de inmediato o recheo para ampliación do porto de Porto? Moitas gracias. Para darlle a resposta, ten a palabra a señora conselleira do Mar, dona Marta Villaverde. 3 minutos. Bo día, señora presidenta. Bo día, señorías, señora González. Asisto a este pleno para respostar a unha pregunta presentada polo seu grupo, e iso vou a facer. Respostar por unha actuación que non só vai a mellorar os servizos náuticos da localidade de Baiona, senón que tamén vai abrir este espazo á cidadanía. Unha actuación que desenvolve o proxecto de finalización dunha obra positiva no Porto Deportivo, modelo de desenvolvemento respetuoso coa contorna. Proxecto que está baseado no seguimento e cumprimento riguroso de todas as determinacións de proxección ambiental, en liña cos principios de desenvolvemento sostible e de crecemento azul. Un proxecto levado a cabo por un equipo de goberno no Concello de Baiona que foi totalmente transparente, mantendo reunións con distintos representantes. As representantes da Asociación Náutica Baía de Baiona, a Asociación de Usuarios do Porto Deportivo, a Asociación de Empresarios e, como non, coa Confradía de Pescadores. Unhas reunións que permitiron expoñer o alcance do proxecto e intercambiar información co fin de garantir que todas as partes implicadas estivesen debidamente informadas. Señorías, o proxecto responde a unha necesidade real identificada xa no ano 2015, cando se aprobou o Plan Especial de Ordenación no Porto, un proxecto que foi esencial entón e que é esencial hoxe. Gracias a este documento foi posible ampliar o Porto Pesqueiro, conservar o paseo sobre a Dársena e crear unha zona de protección subacuática na bahía. Gracias a este documento melloraremos a situación do Porto Deportivo, que nin presenta servizos de calidade nin ofrece un aspecto digno de entrada no municipio de Baiona. É por isto que o seu Concello tratou a operativa desta actuación seguindo escrupulosamente as directrices do informe de compatibilidade coa Estrategia Mariña da Demarcación Noratlántica, informe emitido polo Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, e facendo fincapé na necesidade de evitar afeccións a especies protexidas polo Real Decreto 139/2011 e da Lei 42/2007, facendo fincapé na aplicación de medidas para evitar a turbidez e a sedimentación de zonas sensibles, a implantación do Plan de Vixilancia Ambiental e do cumplimento das condicións establecidas pola Dirección Xeral da Biodiversidade en relación co corredor migratorio galaico-cantábrico occidental, integrado na Red Natura 2000. É dicir, estamos ante unha actuación legal, unha actuación ordenada e unha actuación debidamente autorizada. Polo tanto, señorías, desde a Xunta de Galicia imos a seguir defendendo que se fagan as cousas ben como están planificadas. Moitas gracias. Ten un segundo turno despois. Réplica, señora González. A estampa que nos deixa a salvaxe explotación do litoral baiorés é desoladora. Cada vez hai máis iates e embarcacións de recreo e menos barcos de pesca. O porto pesqueiro é diminuto se o comparamos cos portos deportivos que teñen na Vidla. Queren vendernos, conselleira, esta ampliación
como unha oportunidade, máis praza de aparcamento, máis espazo comercial e máis amarres. Pero a realidade é que o Partido Popular aposta polo fomento da turistificación de Baiona na contra de traballar pola veciñanza. Este é un exemplo clarísimo de cales son as prioridades políticas do goberno do Partido Popular. O Partido Popular é máis de garantir prazas de amarres para os yates dos ricos que para garantir prazas en residencias públicas para as persoas maiores do Val Miñor ou prazas nas escolas infantís públicas para as crianzas de Baiona. O Partido Popular do presidente Rueda e do alcalde Muiña é máis de aterrar a Baía de Baiona para os ricos, para que os ricos poidan aparcar os seus yates, que de liberar a peaxe da AG57 para mellorar a comunicación de toda a veciñanza do Valmiñor. O Partido Popular é máis de abrezarse a un amigote por agresión sexual, imputado por agresión sexual, que de apoiar e acompañar a víctima. E a Consellería do Mar é máis de portos deportivas e campañas millonarias de postureo que de medidas de saneamento da Foz do Miñor para recuperar o marisqueo. Rectifiquen, señora conselleira, están a tempo, paralicen o recheo para ampliación do porto deportivo de Baiona, tal e como demanda a veciñanza. Hoxe mismo a plataforma denuncia que está vendo aterramentos ilegais traídos dos desterros do Barro de Cura. É unha obra que non é beneficiosa para Baiona e por eso a veciñanza está en contra. Non vendan como que é algo para os veciños e veciñas, é algo para que os ricos teñan máis amarres para os seus yates. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira, ten novamente 3 minutos. Silencio, por favor. Gracias, señora presidenta. Silencio. Esta actuación enmárcase no obxectivo do Goberno galego de impulsar a economía azul, na que a náutica de recreo constitúe un motor xerador de riqueza e emprego para a nosa comunidade. Constitúen alrededor de 350 empresas que traballan neste sector náutico galego, dando lugar a 2.200 empregos directos e 10.000 indirectos. Galicia ten un altísimo potencial para escalar no ámbito da náutica recreativa a nivel internacional e, por ende, no noso cometido é optimizar ese potencial. Este é un eido de traballo estratéxico. É por isto que, por unha banda, neste ano dedicamos por primeira vez unha partida económica de 1,2 millóns de euros a través dun plan de mellora de infraestructuras náuticas co que incrementar a calidade das instalacións e a calidade dos servizos e, por outra banda, modificamos a normativa para ampliar os espacios concesionais para aportar maior seguridade xurídica aos operadores privados que ven en Galicia un nicho de negocio. Este é o caso da concesionaria Nauplia Capital SL, que investirá a cantidade de 4 millóns de euros na mellora desta infraestructura. Un investimento beneficioso para todos os baioneses e o que beneficia a Baiona, o que beneficia a calquer municipio de Galicia, beneficia a nosa comunidade autónoma. Polo tanto, señorías do BNG, ábranse ao futuro e descubran o ben que senta a decir que sí, e non tanto non. Dicir que sí, decir que sí a unha contorna respetuosa co medio ambiente, decir que sí a contar con máis e mellores servicios públicos, decir que sí a unha imaxe renovada do conxunto urbano e mariñeiro e decir que sí a dispor dun novo punto de encontro para veciños e visitantes. Señorías, ábranse ao futuro e digan sí a Baiona e a que siga a ser un referente do turismo náutico recreativo. Bos días. Muchas gracias. Rematada a resposta a esta pregunta ao Goberno, que, como saben, era o último punto da orde do día, rematamos a sesión desexándolles bo proveito a todos e todas.
Gracias.